Sí. Buenas tardes a todos e a todas. Damos comenzo ao pleno extraordinario de data 23 de decembro, sendo as 20:09 horas, hai quórum suficiente, polo tanto, damos comenzo á sesión plenaria. Co seguinte punto da orden do día, primeiro punto, aprobación da acta do pleno de fecha 19/9/2019. Algúnha objeción á acta? Señor Fernández, ten a palabra. Unha cuestión de... Boas tardes a todos. Unha cuestión de orde, como xa veño reclamando nos plenos anteriores, según o artigo 85 da ROF, é obligatorio que nun lugar preferente do salón de sesións este colocada a fixe do seu majestade o rei. Vale, grazas. Vamos nota. Algúnha objeción máis á acta? Ninguna. Dámola por aprobada entonces por unanimidade. Queda aprobada a acta. Unha excepción, está presente Ana que non vota porque non estaba aínda. Ana, de momento non é concelleira, ainda que ben é certo que dá igual que este sentada entre o público ou aquí, mentras non tome posesión non será concelleira, seguindo as indicacións do secretario municipal. Por lo tanto, de momento, nada, queda aprobada a acta. Pasamos ao segundo punto, que é o expediente 2074 do 2019, toma de posesión como concelleira Ana Miniño González. Belén tamén, non? Aquí da orden do día aparece solo Ana Miniño, sin embargo, da proposta da alcaldía, que non paso a leer, só facendo mención á proposta, que aceptar a toma de posesión de dona Ana Belén Miniño González do cargo de concelleira do Concello de Gondomar en sustitución de don Simón Domínguez González tras a renuncia voluntaria de este, e ten que xurar ou prometer, de acordo á normativa vixente, que seguro que ten vostedes aí. Vou a darlle a palabra ao secretario, que isto é un tema máis de formalismo que outra cousa, non? E eu creo que o secretario é quen debe, en todo caso, dirixir esta parte. Señor secretario, ten a palabra. Se envió el acta por parte de la Junta Electoral, se cumplieron las formalidades relativas a presentación de declaración de bienes e intereses, y para la toma de posesión definitiva simplemente lo que faltaría es la prestación del juramento por parte de la concejala. Grazas. Pode entonces proceder á lectura do xuramento. Ten a palabra. Hola, boas tardes a todos. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleira desta corporación con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Grazas. Salvo que o secretario puntualice algo ao respecto, temos que decir que é vostede xa concelleira desta corporación e benvida ao grupo, á corporación e á política, e que nada, que benvida e un placer. Pasamos entonces ao punto número 3 da orden do día, que é o expediente 1544 do 2019, que é a aprobación do expediente do Servizo de Axuda do Fogar. Ben, a proposta da alcaldía, que aí a teñen, ademais de facer unha longa relación de antecedentes tanto programáticos como normativos, e unhas consideracións legais e técnicas que versan sobre o informe de intervención e o informe do secretario que obran do expediente como favorables. Tamén a renglón seguido se di e a proposta desta alcaldía é
proceder a aprobar o expediente para a contratación do servicio da axuda do fogar a adxudicar por o procedimento aberto con pluralidade de criterios de adxudicación mediante a aprobación dos pregos de cláusulas administrativas e de prescripcións técnicas que rexerán a contratación e a aprobación do gasto que ascende a cantidade de 3 millóns e algo de pesetas, como pon aí. Hoxe, o que se pretende aquí non é só aprobar o expediente de contratación, sino que tamén implícito o mesmo, dentro do mesmo expediente, pois vai a aprobación dos pliegos técnicos e dos particulares, así como o gasto, por a cantidade anteriormente indicada. Intervencións ao respecto. Ten a palabra a señora Rodríguez. Boa tarde. Non ten problemas con este barallo. Digo, boa tarde. Nada, voto de menos que por parte do presidente desta sesión non faga referencia porque estamos hoxe aquí volvendo a aprobar uns pregos do Servicio de Axuda no Fogar que xa supostamente quedarán aprobados en setembro. Entón, bueno, pois a ese respecto, pois dicir que parece, nos chama atención, sobre todo, pois que non diga que naquel pleno de setembro se trouxo uns pregos con outras condicións en canto ao prezo por horas a pagar a empresa adxudicataria, co que eso significaba de o que pudera ser tamén os salarios das traballadoras do servizo. Nese pleno fixen unha intervención nese sentido, o alcalde non permitiu o debate, aprobounos en máis, pois dando lugar a esta situación, porque claro, logo a CIGA, eu puse en coñecemento da CIGA esa situación que non se cumplía ni siquiera o que establecía o convenio dese servizo. E a súa vez a CIGA pois unha denuncia, un recurso a eses pregos diante do tribunal correspondente galego e obviamente pois atenderon ao recurso porque incumpría moitas normas, entre elas esta do prezo de saída desa hora. Sorprendentemente, despois desto, e saber xa que estaba ese recurso estimado e que fora comunicado ao Concello e que o Concello pois acatara porque non quedaba outro remedio, pois saia o señor alcalde na prensa, o sea, saca unha nota de prensa dicindo que algo así. Unha decisión, que Paco Ferreira resulta responsable da área, trasladaron as traballadoras de servicio, lembrándoles que este esforzo facémolo pensando en vos e non na empresa, buscando sempre que se cumpran as condicións laborais que por convenio correspondemos. Neste sentido, sinalou que desde o goberno farase un seguimento para que eses 10.000 euros que subían, era un anuncio dunha subida de 10.000 euros a partir de decembro para o servicio da axuda no fogar e que esperaban que ese incremento en 4,30 euros a hora repercutira nos seus salarios. E leo textualmente: porque desde o goberno local non imos permitir que ningún traballador da administración ou das empresas que nos prestan servicio cobren por baixo do establecido no convenio regulador do sector, dicía Paco Ferreira. E tamén lembrou que creemos firmemente na negociación colectiva e na forza dos sindicatos como representantes dos traballadores e os seus dereitos. Ben, quen o diría, non? Quen o diría cando Susto, no pleno de setembro, intentou aprobar uns pregos sin permitir o debate, sin permitir contrastar esos pregos que traía aquí, donde iba a estar pagando, supostamente, se iso iba adiante e algunha empresa se arriscaba a aceptar eses prezos, pois, cando menos, as traballadoras estarían cobrando por debaixo correspondente, por tanto, estarían precarizando o seu traballo e, ademais, o servizo necesariamente non podería prestarse coa mesma calidade porque, evidentemente, desa prezo hora non podían sacarse todas as cousas que, supostamente, o prego contempla e require, non? Entón, eu creo que
ese intento que hubo en setembro e logo que en novembro veña a decir que, bueno, que velan polos seus salarios e demais. Bueno, pareceunos que conviña que rectificara, polo menos que pedira disculpas por estar dicindo esas cousas cando previamente intentara outras, non? Ademais, sabendo ademais nese momento que esa decisión de pagar esos 10.000 euros a maiores tiñan que ver con que a empresa que prestaba o servicio decidiu que, como xa levaba a prórroga desde agosto, pagándolle ademais ou cobrando por debaixo do prezo seguro para a empresa, pois que plantaba o servicio, e ante tamén que o tribunal lle dixera ao Concello que tiña que correxir esas irregularidades. Quero dicir que, sabendo isto, ben podía ter o alcalde ter sido máis franco, máis sincero coas traballadoras e dicir, bueno, mirade, cometimos a pata e agora correximos. Eso era o que teria que facer un bo alcalde, recoñecer o erro e simplemente pois correxilo. Entendo que esos 10.000 euros eran para o que queda do que teña que prorrogar esta empresa, pero claro, tendo feito o que se fixo, pois perdimos desde setembro hasta agora para ter que volver a probar uns pregos, e agora aínda o tempo de sacar o concurso, que a empresa se presenten e que se empece o servicio ca nova empresa. Eu creo que eso non hai excusa posible para que eso non se poida facer o sea, que teña que facerse así. Só hai que ser máis rigurosos no traballo que facemos e non facer toda a última hora, porque claro, o problema é que a presa de que xa tiña terminado esa prórroga, xa non había máis plazo, pois se fixo a correr sin facer as cousas como se deben, con rigor e con profesionalidade tamén. En todo caso, dicir que agora, pero un segundo, a respecto do que é, como queda o servizo, pois, espera un momento porque este ordenador aquí non vai. Entonces, decir que, bueno, obviamente o prezo correxiuse, está dentro dos prezos, bueno, incluso podo decir que está ben, non? Non significa que sexa o mellor salario do mundo que van a cobrar as traballadoras. Hai moita xente que por traballos menos sacrificados cobran bastante máis. Quero dicir que tampouco vayamos a pensar que ahora están cobrando por riba das súas posibilidades ou que cobran por encima do que traballan. En todo caso, correxido eso, e tamén correxido que, atendendo unha sentenza do Tribunal Superior de Xusticia de Galiza que establecía a obrigatoriedade de manter a xornada mínima de 25 horas para todas as traballadoras, seguimos botando de menos algunhas cousas das que dixen tamén en aquel pleno, e era pois o que se refería a algún protocolo que estableza a obrigatoriedade, ou cando menos que se puntúe nas empresas que se presenten a necesidade de establecer protocolos de actuación en casos de urxencia, de acoso, e que se faga seguimento a estes casos. Tamén que se faga formación específica para este sector que necesita de máis profesionalización e de ferramentas importantes tamén en risco psicosocial para as traballadoras. Tamén que se puntuara a realización de algunha actividade de lecer durante o ano para a socialización dos maiores SOS, que tamén sería unha cousa interesante, beneficiosa para todas esas persoas maiores, sobre todo que son maiores, as que atenden. Ben, todo eso eu teño aquí recollido nun pequeno documento coas propostas concretas que serían non obrigatoriedade, pero sí unhas propostas para que as empresas que se presenten puideran puntuárselle si algunha delas ofrece algo desto, pois que pudera ter máis puntuación aquela que ofrecera. E tamén unha cousa que non dixen que tamén sería o que non se está contemplado agora, que o faga a propia empresa, e son as limpiezas de choque, é dicir, cando se vai a ir por primeira vez a unha vivenda, que ás veces as situacións que se atopan son, bueno, pois un pouco, bueno, non dentro dos cánones que se debería, pois, que se ofreza por parte tamén da empresa, que se pudera puntuar, que fixeran esa limpieza de choque unha vez que chegan ás casas, para que as traballadoras non teñan que atoparse pois cunha situación que mellor excede as horas incluso que poden estar nese domicilio. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Bueno, vostede en algunhas cousas está acertada, en outras non.
A min non me caen os anillos, ni moito menos por reconocer os erros, e non pasa nada. Tampouco ten por que saber de todo. Eu, a diferencia con vostede, que eu non sei de todo. Eu non sei de todo. Hai un corpo funcionarial dentro do Concello que son os que elaboran, entre outras cousas, os pliegos e fan os estudios económicos e demais do servizo, como se fixo anteriormente do anterior goberno, que estes pregos, para ben ou para mal, son os mesmos, que a diferencia que a actualización do precio ao convenio regulador pois non estaba do todo ben, atendendo ás últimas modificacións. E ante unha situación desas, eu que digo, cando se presenta un recurso ou cando alguén dice que isto non é así, nos estudámolo e se ten razón se lle dá automáticamente, como foi o caso, porque aquí non é que lle deramos a razón porque o tribunal o dixera, xa lle demos a razón antes de que o tribunal resolvera, porque desde o primeiro, eso está aí para mirar, está aí para mirar. E antes de que o tribunal se decantara por ese tema, xa se fixo a corrección e xa se fixo un novo prego. Porque de negociación colectiva vostede tamén sabrá, pero eu sei de que falo. Porque sei do que falo. E, entre outras cousas, fíxese, se nós somos propulsores e defensores da negociación colectiva, que volvemos a recuperar o convenio laboral que o goberno de Rajoy habían suprimido a negociación colectiva das administracións, habían coartado totalmente, e cos orzamentos novos daba outra vez a opción a que as administracións retomaran o que di a lei ou a negociación colectiva. Nós inmediatamente retomamos a negociación colectiva, o que implicaba, entre outras cousas, unha reducción de xornada para os funcionarios. Por lo tanto, de negociación colectiva sei do que falo. E sei do que estou falando cando digo que antes de que o tribunal dixera, nós nos pronunciamos porque entendemos que non pode haber ningún traballador que cobre por debaixo do convenio. Non hai ningún traballador deste Concello que cobre por debaixo do convenio. E máis, somos un exemplo a seguir, porque mentras os de cooperación da Diputación a outros concellos iban cun sueldo inferior ao que lle correspondía, nós sempre tuvemos igual que calquer outro funcionario. Pero bueno, vostede pode decir o que queira, pero tamén pode pronunciarse respecto a este pliego de licitación e pode, se quer, facer achegas ou incluso recurreilo. Por tanto, negociación colectiva toda. Traballadoras por debaixo do convenio, ningunha. O que decía vostede de que podía ser bo alcalde explicando yo a elas, expliquei yo en tempo e forma. Salvo que vostede teña unha boliña de cristal e que sepa o que ali se falou, dudo moito que desto sei o máis que vostede, porque eu estaba ali. E ali había moitas traballadoras. E se falou con elas. O que pasa é que cando se fala, porque se fala, e cando non se fala, porque non se fala. Hoxe vimos con isto, aquí, que é unha axuda do fogar de máis de 3 millóns de euros en 2 anos. Eso poucos concellos da comarca poden decir que teñen axuda ao fogar tan ampla como temos nós. Porque cando nós chegamos ao Concello, hai 4 anos, xunto da concelleira que está aí, a miña esquerda, e ela pode dicirlle, nós subimos a axuda do fogar, creo recordar, un 40% máis. E temos unha axuda do fogar máis grande incluso que Bayona e Nigrán, por encima de calquer concello. Por lo tanto, en ese sentido, nadie nos pode quitar os colores. Nadie. Nadie nos pode quitar os colores. E hoxe aquí o que traemos é a contratación de un servicio con uns pliegos, uns informes técnicos favorables, un informe de valoración do gasto por parte da traballadora social, etc. E espero que sea o mellor contrato e a mellor concesión a que collamos, pero tamén atendendo sempre, obviamente, a lei de contratos do sector público, etc. Por lo tanto, eu en este senso, si teño que decir que en aquel momento nos equivocamos do sentido de que as horas non estaban de acordo ao convenio, é certo, e é certo, pero eu tamén teño que asumir moitas veces e delegar sobre persoas que están traballando en eso, e se por calquer motivo dese, non vou decir corte e pega ou calquer erro se fixo mal, non pasa nada, se corrixe e se lle dá razón a quien teña que dárselle. E o feito de subir esos 10.000 euros que vostede di non é porque a empresa deixara o servicio, tampouco.
A min non me consta. A mí non me consta que amenazaran. Sí, vale. Sí, porque o di vostede. Eso miraría se o iban a deixar ou non. O que si digo é que para un mellor servicio das traballadoras se fai este esforzo, porque justamente o que se fai é igualarlle da hora que tiñan, igualarlle co que marca o convenio regulador. E esas son as cifras que dan. Esa é unha prueba máis de que cando somos conscientes de un problema, afrontámolo e resolvémolo. Moitas grazas. Mais, señor Araúxo, ten a palabra. Boas tardes, gracias, alcalde. Ben, sobre este punto, está claro que vostede acaba de decir que non pasa nada por recoñecer os erros, pareceme ben, e correxilos en consecuencia, non. Agora, o que non é certo é que estas cousas sí que teñen consecuencias, non? E de entrada teñen unha consecuencia que se os meus datos non me fallan, este novo prego que trae vostede hoxe aquí, que foi encargado ou traballado ou feito por unha empresa externa, costou unos 3.000 euros ao Concello. De acordo, 3.000 euros ao Concello. Bueno, pues, se eso non son consecuencias, xa mo dirá. En todo caso, e a miña intervención, eu rogaría que estas cousas que non volvan a pasar, porque vostede agora ten un goberno con maioría absoluta, e un goberno con maioría absoluta do cual 7 dedicacións exclusivas, entre elas a concelleira do ramo. Isto non pode volver a ocurrir, porque as consecuencias son que ao final pagámolas os contribuintes cos nosos cartos. Respecto do que aquí se trae, bueno, pois moi ben, está correxido, nos vemos lo correcto e polo tanto non é o que ten que ser, non hai máis. Gracias. Grazas, voulle contestar eu primeiro. Bueno, primeiro non son 7 dedicacións exclusivas. A ver se empezan a facer ben as contas, non son 7. Que o de 7 queda moi ben. Son 7 para vostedes, para nós non. Mire, cando alguén fai os pregos e non nos fai de todo correctos, pois habrá que buscar que nos faga ben, inda que haya que pagarlle. A min escolleronme para ser alcalde, non para facer pregos de licitación. Claro, hai funcionarios. De acordo, eu xa sei que están esperando vostedes a que eu entre da crítica aos funcionarios, pero non vou caer en iso. O que sí teño é unha obriga, que se os pregos hai que facelos e hai que facelos ben, se hai que recurrir a quen hai que recurrir, se recurre como se fixo co do lixo e como se fan moitas veces con proxectos externos, con auditorías, etc. E entonces evitamos o problema, facemos un estudo en condicións e xa está, porque os funcionarios, entre outras cousas, son os que hai. Moitas veces non hai funcionarios como para poder facer os traballos todos que verdadeiramente tiñan que facer. Entonces, evidentemente, se non hai funcionarios para facelo, pois se contrata este traballo e se fan os pregos, non pasa nada. Moitas grazas. Bueno, me está dicindo a secretaria Maiores que os pregos, ademais que os fixo el, o que pediu foi un informe a Maiores, un estudio económico financiero para apoyarse en eles. O que hai. Grazas. ¿Alguna intervención? Sí, señora Bouzós. Sí, buenas noches. Efectivamente, nosotros somos totalmente partidarios de esto, porque también cuando estábamos gobernando nosotros siempre hemos apostado por este servicio que hay que dar y se invirtió en lo que esos momentos teníamos. Está bien que se mejore, pero efectivamente que a veces reconocer las cosas, los errores, también sienta muy bien, porque efectivamente esto volvió otra vez a pleno por un requerimiento, por algo que hizo aquí una compañera del Pleno, ante todo la señora Rodríguez. Como no, ahora claro, bueno, pero fue por petición de la señora Rodríguez. Sí. Sobre lo de los 3.000 euros, ahora lo aclaró el secretario, pero efectivamente, porque no se hizo antes.
y qué consecuencias, sí, vale, los 3.000 euros que se hubiesen pagado antes, y segundo, ha retrasado lo que es el convenio para poder tenerlo a funcionar. Nuestro voto en este sentido va a ir a favor, porque creo que hay que sacarlo y ahora se ha mejorado y cumple las condiciones, pero bueno, que son cositas para tener en cuenta porque es un servicio bastante delicado que hay que tener en cuenta. Gracias. Moitas grazas. Totalmente de acordo con vostede, que as cousas, eu non teño ningún interés en gastar 3.000 euros para despois desto, e unha vez que o secretario me pide que debería facerse un estudio económico máis profundo da situación, pois se fai. Eu sei que vostedes o facían, ademais, e non pasa nada, pero tamén o facía Araúxo, porque eu lembro, só por un exemplo, o estudio sobre a municipalización ou non do lixo que costou 5.000 euros, e, sin embargo, foi a petición súa, e si non pasa nada, é dicir, cando a uns lle interesa os piden e cando non interesa se critican, pero bueno, aquí o que este libre de pecado que tire a primeira pedra. Señora Rodríguez, ten a palabra. Señor Gómez, sí, perdón, ten a palabra. Boas tardes, noites a todos e a todas. En primeiro lugar, quero darlle a benvida a esta corporación a compañeira Ana Miniño González. Benvida, teña moita sorte nesta trayectoria que queda casi en toda a súa totalidade, non? Nestos casi 4 anos. Moita sorte e benvida. Segundo, falando do punto, me parece, algo que de verdad me sorprende, me parece moi ben, non, alcalde, que reconozco os erros, que se cometeron erros, e, estaba visto. E, se se modifican, e se rectifican eses erros, pois, cando hai erros, hai que rectificalos e hai que arreglalos. Se gastaron 3.000 euros, se é para facer as cousas ben, foi unha pena que non se hubieran gastado antes, pero para facer as cousas ben. E, en vista dos informes dos técnicos, de todo, e a necesidade que ten este servicio para que continúe e se poña en funcionamento, porque hai en algunha parroquia persoas con necesidade de axuda no fogar, ante este impasse, esta falta de, con este problema, estes erros que hubo e o que pasou, pois están sin ter un servicio algunhas persoas. Entonces, pois, eso, non? Simplemente dicir que o voto meu vai ser a prol, que se poña en funcionamento, que isto arranque, que funcione como toca e como ten que ser, pois, de inmediato, se é posible. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Gómez. Sí, ten a palabra. Ben, eu antes dixen que as cousas había que ser rigurosos no traballo e facer as cousas, non deixalo todo para a última hora, porque claro, este problema mellor non teria sido se en vez de traer estes pregos ao pleno de setembro se tivera feito antes sabendo que o contrato, a segunda prórroga rematara o 8 de agosto, quero dicir que xa era alcalde antes, incluso das eleccións, podía ter previsto todo este tipo de cousas con a suficiente antelación para logo non verse así a correr, porque creo que esa foi unha das razóns polas que se fixo precipitadamente. En todo caso, dicir que eu sei do que sei, pero non de todo, como presume o alcalde, e dende logo tampouco sei nin de negociación colectiva, nin de pregos de concursos, ni nada. O único que fixen foi preguntar na CIGA, antes de vir ao pleno, que é un sindicato, para preguntar como estaba, si ese prego estaba dentro das condicións normais para sacar un contrato público á rúa. E claro, me dixeron todos aqueles datos que eu trasladei a este pleno e que vostede, e iso pode volver velo quien queira, está grabado pleno, está ao alcance de calquera das persoas que teñan interés, está colgado na página web do Concello, no vídeo do pleno de setembro, no minuto 5.20 eu iniciei a intervención e ás 9.54 o señor alcalde miroume así con cara de, poucos amigos e dixo, vamos a votar. E aí foi, cortou toda a posibilidade de debate, porque si se dera caso de que se dera debate naquele momento, o mellor chegábamos á conclusión de que había deixalo sobre a mesa e non teríamos agora que volver a estar aquí con tanto tempo de demora e con todo este gasto. Quero dicir, os sindicatos tamén están para consultalos desde as institucións, non pasa nada, non ten por que ser exactamente pode ser todos, pode ser contrastar, pero en todo caso, quero dicir que as cousas estaban ao alcance de calquera, non facía falta ni siquiera pedir un estudo externo
a non ser que xa sei que técnicamente pode ser necesario para apoiar non sei que decisión económica, pero en todo caso para saber que agora non estaba en prezo e que eso había que modificarlo, non facía falta ninguna consulta externa. En todo caso, quero dicir que tamén o concurso non se paralizou, porque se fora sin necesidade nin da empresa que dixera que plantaba o servicio, nin do recurso que chega a través da CIGA, pois entón por que sacaron o concurso porque sacaron a concurso a contratación do servizo? Se xa sabían que estaba mal, porque se saca para que quede deserto, porque non se presentou ninguna empresa, porque con esas condicións era normal que non se presentara. Entón, por favor, non me diga que xa o sabían de antes, porque eso últimamente oímos moitas veces que parece que a ciencia, ese coñecemento ven despois de que alguén diga algo no pleno. E en todo caso, as palabras que lin antes están nunha nota de prensa na páxina do Concello de Gondomar, non mo invento, non é unha terxiversación, nin é a noticia que sale nun xornal calquera, é na páxina web, está colgada e se pode ler, e en ningún momento se recoñece que hubo un erro no que se quería facer, e mesmo parece que están vendendo favor de que van a incrementar en 10.000 euros o mes, cando realmente o único que estaba facendo era adecuar os seus salarios á legalidade, simplemente iso. Entón, e nada, e logo que sí que me parece bastante penoso que ás veces se apele aos erros dos funcionarios e demais, porque, bueno, hai persoas que son os cargos políticos que teñen que estar detrás das cousas para que se fagan correctamente e tamén poñer da súa parte. E só quero lembrar que naquel pleno de setembro o único voto en contra que hubo dese prego que estaba tan mal foi o voto do BNG, o voto meu. Grazas. E en todo caso, eu si podo pedir que podo entregar estas cousas que comentei antes de poder incluílas, o mellor como algo a valorar dentro dos pregos para que puntúe máis a empresa que oferte, que sempre serían servicios a maiores ou condicións a maiores para as traballadoras ou para os usuarios do servicio, pois os podría pasar e que o meu voto inicialmente, o sea, vai a ser a favor, porque, bueno, evidentemente, unha vez corrixido o contrato vai a estar moito mellor do que estaba antes e simplemente decir eso, nada máis, moitas grazas. Moi ben, logo contesto de sí, señor Araúxo. E moi breve, señor alcalde. Sí. Vamos a ver, se a memoria non me falla, cando vostede di que eu encarguei un informe que costou 5.000 euros, eu non encarguei nada porque non tiña potestad para facelo, pero foi a petición de toda a mesa de seguimento, de eso si me lembro, da contratación do lixo. E, por certo, esos 5.000 euros foi o que costou todos os informes, todos, se a memoria non me falla, todos, o sea que non diga cousas que non son. Gracias. Grazas, señor Araúxo. Bueno, para rematar, para pechar este punto, eu quería decir que hai unha cousa que son as comisións informativas tamén, para decir as cousas das comisións informativas e as anotacións que procedan antes de dictaminar o punto. Vostede estuvo en esa comisión ese día, tampouco dixo nada. Primeiro tema. Segundo, eu non me vou a facer responsable do que diga o Faro de Vigo, nin o Atlántico, nin moito menos. Eu fago como responsable do que eu poño. Da igual se hai un... Perdone, non ten a palabra, despois deixo ya. Mire, se o Concello colga a prensa que sale, non quere decir que este de acordo con ela, Eu dos titulares de prensa non me quedo, vale? Cada periodista pon o que queira. Como fai a ele, os titulares poñenos ele, nos poño eu, por lo tanto, eso primeiro. E despois voulle decir, para rematar, mire, eu non teño ningún inconveniente, porque non teño ningún inconveniente en recoñecer, a ver si queda claro, de que un pliego que de principio ven supervisado por todos os funcionarios co informe favorable dos técnicos de benestar social, secretario, interventor, e que ven todo favorable, non teño por que desconfiar, estar revisando os pliegos todos e se os cálculos están ben feitos e se a hora da traballadora coincide ca convenio laboral. Asumo a parte política que me toca e o levo a pleno, e cando alguén me dice, como foi a CIGA dun escrito, de que estou errado, automáticamente o comprobo e paralizo todo e non fai falta que veña o tal cal a decirme nada.
automáticamente paralizo e digo non, en este Concello nadie vai a cobrar menos do que recollen os convenios reguladores. Iso o digo, o manteño, si quere repítollo, si quere volvo a pedirlle disculpas, porque vostede non quere, ademais, que eu aquí recoñeza o que estou recoñecendo. Non, iso non lle gusta, quere facer dano. Entonces, que máis quere que lle diga? Parece que o que lle fastidia é que ante un problema deses o alcalde o solucione, recoñeza que estaba mal, fale cas traballadoras e se arreglo o problema, que é o que temos que facer. Agora, se quere quedarse en ese bucle de maldad do que está metida, pois moi ben, pero nada máis. E acabo, e salvo que sexa unha alusión expresa á súa persoa, digo eu que ahora non intervendrá, porque remato eu este punto. Non, pois se quere pode, e depois volvo a falar eu. Vostede, pois veña, delle, porque está claro que sigue. Mire, primeiro, decirlle que a nota de prensa teño aquí na página web do Concello, Vale, na página web do Concello. Vale, logo, as comisións informativas. Mire, vostedes teñen bastante xente, non sei canta, me da igual, bastantes concelleiros e concelleras, aparte do funcionario que pode estar ao seu servicio, para preparar cousas e para documentarse e para preparar as intervencións e todo. Eu, cando vou ás comisións informativas, coa pouca antelación con que a teño a documentación, a máis das veces non me dá tempo a ter nada preparado para a comisión informativa. Sinto que me dedico a outras cousas, non me dedico plenamente a traballar para o Concello de Gondomar. Entón, non me diga que eu non avisei na comisión informativa porque non podo informar de algo que non sei, pero sí que o fixen no pleno. No pleno vin aquí, dixen o que me parecía e vostede arrogantemente impediu que se debatira e pasou a votar e seguiu todo o proceso. E iso é o que pasa, que as maiorías absolutas non deberían servir para pasar o rodillo simplemente, sino para facer as cousas ben, señor alcalde. Grazas. Bueno, eso de arrogantemento é unha susceptividade súa, vamos a deixalo aí. O das maiorías absolutas, xa lle gostaría a vostedes ter maioría absoluta en todas partes, que había de mirar o seu como gobernan, porque onde vostedes gobernan sin ter a maioría absoluta son bastantes máis sobrados que moitos outros partidos políticos. Non me veña vostede ahora tampouco aquí dar peniña que non, mire. Eu estou neste Concello. Da igual, vostede está deste Concello e se non lle dá tempo a preparar as comisións e os plenos é un problema seu. Se non lle dá tempo de dedicarse á política tamén, non pasa nada. Você ten un número 2 e seguro que ten máis tempo. Renuncie e sube el. Isos son problemas seus. Pero a mí non me veña con excusas exigíndome a min todo o que me exige e despois cando vostede ven sin facer o traballo as comisións, entonces vostede que non ten tempo, non? Pois mire, se non ten tempo é un tema seu. Vostede, as comisións están convocadas en tempo e forma e ten a documentación ao seu dispor. Por lo tanto, non me diga que non as mirou, que non sei iso, eu non vou entrar en esos temas. Xa yo digo, por favor, non ten a palabra. Tranquila. Non, eu dou a palabra a vostede, mire se lle dou a palabra que levamos unha hora debatindo e ainda estamos do primeiro punto escabroso, non lle quero decir nada o que nos queda. Bueno, se lle parece ben, dentro de que eu non sea tan arrogante como vostede cree, eu creo que este punto está máis que debatido. Por lo tanto, vamos a sometelo a votación. Votos a prol deste punto. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é o expediente número 2166 de 2019, que é a modificación do regulamento do punto limpo. Lee a proposta da alcaldía o concelleiro de Medio Ambiente e Transición Ecolóxica, Brais Misa. Ten a palabra, concelleiro. Gracias, alcalde. Boas noites a todos. Dou lectura ao expediente. Exposición de motivos. Unha das consideracións da recente directiva 2018-851 do Parlamento Europeo e do Consello, aprobada o 30 de maio de 2018 pola que se modifica a directiva 2008-98 sobre os residuos, di que a xestión dos residuos na Unión debe mellorarse e transformarse nunha xestión sostible con miras a protexer, preservar e mellorar a calidade do medio ambiente, así como a protexer a saúde humana, garantir a utilización prudente, eficiente e racional dos recursos naturais, promover os principios de economía circular,
mellorar o uso da enerxía renovable, aumentar a eficiencia enerxética ou reducir a dependencia dos recursos importados, entre outros obxectivos. No mesmo senso, a norma estatal 22/2011 do 28 de xullo de residuos e solos contaminados, entre outras consideracións, destaca a definición das xerarquías e preferencias a adoptar a hora de establecer medidas de cara á xestión dos residuos que, xunto coa aprobación o 6 de novembro de 2015 do Pleno Estatal Marco de Residuos 2016-2022, aínda vixente, e a actualización do Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia en decembro de 2016, ven a potenciar en grande medida a definición de obxectivos en materia de reciclado e preparación para a reutilización. Cabe destacar que xa no obxectivo da Lei 10/2008 do 3 de novembro de Residuos de Galicia e dentro do marco da directiva anterior 2008-98, recoñecía previr a produción de residuos, establecer o réxime xurídico xeral da produción e xestión dos residuos, fomentando, por este orde, a súa reducción, reutilización, reciclaxe e outras formas de valoración, en orde a protexer o medio ambiente e a saúde humana. Por todo isto, e tendo en conta que o antigo regulamento de funcionamento do punto limpo de Gondomar data de novembro de 2008, era necesario abordar a súa modificación para adaptalo ás novas exixencias en materia ambiental, dotando dun réxime xurídico e técnico actualizado acorde ás novas normativas. O presente regulamento pretende regularizar tanto as condicións de uso das instalacións como da tipoloxía e cantidade dos residuos que van a ser admitidos neste punto limpo, buscando sempre prestar un servizo cada vez máis próximo, beneficioso para os cidadáns, facilitando o seu uso ao mesmo tempo que se trata de poñer en valor o espírito das citadas normas. Visto o procedimento de aprobación de regulamento regulado no artigo 49 da Lei 7 de 1985 do 2 de abril de bases de réxime local, no que se establece o seguinte: la aprobación de las ordenanzas locales se ajustará al siguiente procedimiento. Aprobación inicial por el Pleno. Información pública y audiencia a los interesados por el plazo mínimo de 30 días para la presentación de reclamaciones y sugerencias. Resolución de todas las reclamaciones y sugerencias presentadas dentro del plazo. Aprobación definitiva por el Pleno. En que conste a previsión do artigo 56 do Real Decreto 781/1986 de 18 de abril, o procedimento da modificación dos regulamentos é o mesmo que da súa aprobación. Vista a competencia do Pleno en virtude do artigo 22.2d e 49 da Lei de Bases de Réxime Local, proponse o Pleno da Corporación. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación do regulamento de funcionamento do punto limpo de Gondomar incorporado a esta proposta como anexo. Segundo, someter a esta modificación a información pública e audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas polo Pleno da Corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado plazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno, quedando facultado expresamente o alcalde presidente para a súa publicación e execución. Grazas, conselleiro. Intervencións. Ten a palabra o señor Fernández. Ahora. Está en semáforo. Ok, nos topamos algunhas anomalías aquí neste novo convenio, neste novo regulamento, perdón. Eu ia pedir ao Pleno que o deixe sobre a mesa para poder, entre todos os grupos, poder chegar a un consenso e ter un regulamento consensuado aquí. Non sei se agora cando podo pedilo ou se hai que debatelo ou se xa expoño os motivos polos que non estou de acordo ou se hai que votar primeiro a solicitude de que quede sobre a mesa. No, a capacidade para votalo, se queda encima da mesa a petición de un concelleiro, sometes a votación ou a decisión do presidente. Entiendo que es una posibilidad pedir que el asunto quede sobre la mesa, que viene recogida en el 92.2 del ROF, pero entiendo que el grupo que presenta el punto del orden del día es el que tiene capacidad para ratificar que quiere seguir votándolo o para decidir que se vote la retirada.
Ben, polo que di o secretario, que é unha decisión nosa, en este caso, non vamos a retirar o regulamento do punto limpo. Hai un mes para presentar achegas e suxestións, calquer tipo de consideración, as presentas se valorarán, pero a iniciativa é deste goberno de traer un regulamento do punto limpo dado a situación anacrónica do 2018 que padecía outro, e presente vostede as consideracións oportunas e nos, dende logo, se mellora o regulamento, vamos a aceptarlas. Ok, vou primeiro a justificar o noso voto, non? Que xa lle diante que vai ser en contra, e que vamos tamén a presentar alegacións cando estea en exposición pública este regulamento. Unha das cousas que notamos en falta é que xa no anterior regulamento, e ante unha alegación que fixera o Partido Popular, a primeira alegación, que era engadir no artigo número 1 que o punto limpio se atopa no regato de Padróns de Pasaxe ubicado dentro do monte, propiedade da Comunidade de Montes, que aquí obvian decilo, que recoñecer que realmente o punto limpo está dentro duns terreos que pertencen á Comunidade de Montes, aínda que estean alugados o Concello, non? Outras cousas que tamén non estamos moi de acordo é que este regulamento debería servir para que a xente recicle, para que a xente leve ali os refugallos que non de grande dimensión, sobre todo, que non lle interesa, non? Deberemos facilitarlles a laboura, non? E facilitarlles a laboura é non pedir moitos documentos, non? Nos entendemos que co DNI, para justificar que realmente esa persoa que vai a depositar ali os refugallos está empadronado ou vive en Gondomar ou ten unha pertenza en Gondomar, co DNI sería suficiente, non? Porque pedir tamén que leve o recibo do pago do lixo, pois é por un atranco máis que a persoa, ao mellor, nese momento non lo leve, veña de volta e o bote no primeiro recunche que tope valer, non? E iso o que fomentaríamos sería outra vez estar esparcidos por aí todos o lixo por todas as partes. E ademais, tendo en conta que agora hai xente que non paga o recibo do lixo, por lo tanto non tería ese recibo e non podería depositar aí no punto limpio as cousas. Se non ten o recibo do lixo, pois non tería, non? Outras cousas tamén que debemos, en algunhas, que así o faremos constar nas alegacións que presentemos, será que hai algúns tipos determinados de enseres ou de residuos que non lle poríamos tanto límite como pon aquí, non? O mellor, pois, como exemplo, pois pode ser o aceite vegetal, non? Poder recoller todo o aceite vegetal que se tire, non limitalo a 10 litros, por exemplo, porque senón o que faría a xente, pois a partir dos 10 litros sería tiralo polo vertedor abaixo, non? Entón, iso que hai que evitar, non? Evitar que a xente tire as cousas e que recoller todo o máximo posible. Tamén é certo que non podemos recoller todo, sería imposible, non? E outra das cousas tamén que está aquí agora posto a máis, non? Que non estaba recollido no anterior couso, é a posibilidade que se reserva o Concello de poder cobrar por depositar ali as cousas, non? É dicir, eso o que vai facer é que a xente, se vamos a cobrar por tirar o lixo normal, o lixo nos contenedores que temos pola rúa, e despois tamén lle vamos a facer pagar a maiores por leválo ao punto limpio, pois non estamos para nada fomentando o reciclaxe, non estamos para nada fomentando que a xente use o punto limpio que o que tal. Nós aquí o único que miramos que o Concello si fixo co punto limpio hasta toda agora foi, bueno, por unha parte adjudicarlle unha empresa que xa foi nun contrato feito na corporación anterior, e o único que serviu ese contrato con esa empresa do punto limpio foi para despedir a persoa que estaba ali traballando, non? Non recuperando a empresa concesionaria para a súa empresa, despedilo sin máis. É o único que para nós foi un pouco que serviu este novo contrato de limpeza, non? Porque a verdade é que é mellorable bastante. Grazas, voulle contestar senón despois. E voulle empezar por o último. Ademais está presente o traballador, polo tanto non digo as cousas por atrás. Debería correxir, non foi despedido ese traballador. Non foi despedido ese traballador.
Ese traballador se lle ofreceu ir para o servizo de Bayona e non quixo. E ese traballador se lle ofreceu seguir, pero non do punto limpo, sino rotando, porque esta empresa non ten personas fixas. E tamén, de todas formas, isto está pendiente de juicio e é un problema entre a empresa e o traballador. Como sabe, nós, inda que podemos interferir e facer de mediadores, non é competencia nosa. Hai un estatuto de traballadores, hai unhas leis que ese traballador e esa empresa teñen un cauce, ademais, para dirimir os seus problemas a través do xulgado. Por lo tanto, se a empresa colle, despide e o demais, o que sí temos claro é que hubo unha subrogación total dos traballadores. Para máis conocimento, pois, eso está pendiente de xuízo, non sei se hai sentencia ou non, pero aclarar ese tema, porque ese tema, eu desde logo non vou a pechugar con el, cando non temos nada que vernos con eso. Eu apechugo do que temos, non de nós, da empresa, os traballadores e tal, non sei, iso é cousa entre eles. Mire, eu me parece ben que as aportacións que faga vostede, ademais, eu digo con todo o sentido da palabra, Eu sei que isto do punto limpio, reciclaxe, todo isto é un tema novedoso. Hai moita legislación actual salindo constantemente. A casuística é sempre moi complexa e moitas veces as cousas se miran de distinta maneira según onde un este e hai que aclaralas. Tamén é certo que é fácil facer oposición deste tema, pero unha vez que se explican as cousas verá como non é tan complicado. Seguindo, xa que empecé por último, seguindo por ese orden, dice, se reserva a posibilidade que o Concello cobre por ir ao punto limpio a tirar. Sí, é verdad, se reserva esa posibilidad. Esa posibilidad sempre a teñen os gobernos. Do punto limpo, do regulamento que se fai, se dice que se podrá cobrar unha tasa por o servicio do punto limpo, se podrá. Esa tasa, para poder cobrala, inda que vai do regulamento, que hai que facer unha ordenanza fiscal e hai que aplicar esa ordenanza e entraría en funcionamiento do exercicio siguiente, é dicir, como mínimo xa non podíamos nunca facelo antes do 2021, pero non o facemos con esa pretensión. Pero sí é certo que cando se fai un regulamento, para despois non andar a ter que modificar os regulamentos, se deixa e se dice, podrá o Concello cobrar unha tasa previa ordenanza, se a sacan que ten que vir aquí, o debate, o prezo, cantidades e tal, podrá facelo, é certo. Por que decimos isto de se podrá facer? Porque é certo que o concelleiro e quen lle fala, moitas veces, escoitamos a moita xente, e que hai xente que nos dice, mira, como aquí temos uns límites determinados para ir ao punto limpo a tirar, nós casi preferíamos pagar algo e que nos deixara desbotar máis. Poño un exemplo. Nós temos que mirar que temos un punto limpio que son 800 metros cadrados útiles. 555 metros que son de accesos, de rampas. Vale? E o resto é monte. Pagamos por ese aluguer son 2.000 metros que pagamos por eso, por eses 2.000 metros. Se puxeron 2.000 metros porque do seu momento era o mínimo para poder montar un punto limpio, pero sin embargo pagamos por 2.000 metros e de punto limpo temos 800. Ademais, tamén lle digo, hai un informe, unha medición topográfica do expediente que pode acceder a él, e o resto son accesos. Por lo tanto, non podemos ampliar o punto limpio. De feito, agora unha subvención da Diputación para facer un aloxamento aos RAEs, que vamos a facer a maiores, unha Diputación, unha subvención de 50.000 euros máis ou menos, tuvemos moitos problemas para encaixar eso, e temos que reestructurar o punto limpo. Porque, por un lado, temos a autopista, con unha línea de afección de 30 metros. E por outro lado temos a PO 340 con a línea de afección, creo que son 15. Entonces non habría maneira de ter posibilidade de construir. Tuvemos que encaixalo dun sitio donde verdadeiramente quedaba libre de unha afección e outra, o cual nos vai a ter que
vai a ter que modificar algunha das cousas. O que vou, se temos un punto limpo de 800 metros cadrados e non temos posibilidade de ampliar, temos un problema. O problema que temos é que hai que facer un punto limpo novo, evidentemente. A lei agora nos pide para facer un punto limpo 10.000 metros, co cual xa non podemos ir a calquer sitio. Pero dentro do que é a reestruturación da pasaxe miraremos a posibilidade de ter un punto limpo de 10.000 metros, que é o que faría falta pois para un concello con 20.000 habitantes como o noso, ainda que nos ten empadronados todos. Voulle por un exemplo, mire, solo do tema de malezas, de tullas, restos de xardín e demais. As persoas poden ir aí e depositar pois 50 kilos ao mes. Entonces, claro, todas as vivendas de Gondomar que depositan 50 kilos, ahora poñas usted dun punto limpo de 800 metros, aí xo lle quita a caseta, os accesos por onde van os camións e tal, e todo o material que entra non hai sitio, por iso está limitado do seu momento se fixo así. Si hai posibilidades, hai xente que a mellor prefire levar 100 en vez de 50, e non só estamos pedindo e deixando levar isto, que prefiren a mellor pagar algo. Entonces, en ese caso, podría abrirse a posibilidad de que cando a maiores algunha destas persoas queira votar, que se lle cobre algo simbólico ou que sexa, que será debate deste pleno. Pero o problema é iso, o problema non é que lle vayamos a cobrar, o problema é que temos un punto limpo que se fai pequeno, o problema é que non temos para onde ampliar, e o problema non é que se lle vaya a cobrar, o problema é máis complicado, hai moita picaresca tamén ca utilización do punto limpo, moita picaresca. As empresas, por exemplo, que agora levan unha fotocopia dunha persoa onde estuveron traballando, e con eso non veño o nombre de, sabendo que as empresas teñen que tratar eso a través de xestores autorizados. Entonces, temos que porlle de alguna maneira control ao punto limpo. E que facemos con este regulamento? Adaptalo á normativa e deixar, en este caso, pois sí, unha porta aberta, dende logo non para min, para o que veña detrás, e a mellor para ser falado máis adiante. Co da tasa, o tema do aceite. O tema do aceite, nos vamos a por contenedores por todo o termo municipal de aceite, de pilas, de plástico, de cartón. Isto é outra cousa, o punto limpo é outro tema, é un punto máis, pero ao marxen deso vai haber sitio onde tirar, ademais vai haber contenedores, e en eso están. Por lo tanto, o que tamén non podemos facer é, de alguna maneira, saturar eso, porque vai haber en cada parroquias, etc., para distribuir. Entón, hai que porlle, de alguna maneira, tamén cota ao punto limpio. O recibo do lixo, hombre, isto será discutible, non? De que alguén pode usar o punto limpio libremente se non paga a tasa. A mellor non está de máis decirlle ao contribuinte que este ao corrente de pago para a autorización del. Non digo, podrá facerse unha serie de documentación. Tamén é certo que o punto limpo axuda, pero tamén se recollen en seres e demais a domicilio, non? E debe servir para reciclar, é verdad, e en iso estamos. E despois sobre a propiedade de Comunidade de Montes. Miren, para porlle só un exemplo, que moitas veces as cousas se fan e teñen unha explicación. Isto da Comunidade de Montes a mí non me gusta. O que pasa é que se dice a verdad, parece que lle estar botando a culpa por demais. E se non se dice, parece que non o queres decir e tal. O da propiedade de Montes levabo, pero o servicio xurídico dixeron que era mellor quitarlo, e quitaronlo porque entendían que non tiña que por que porse, que non viña a conto e tal. Nós temos un contrato de aluguer e o que facemos é un regulamento do punto limpo, que non temos por que decir o punto limpo está da Comunidade de Montes de Vincios, que non ten por qué, simplemente o punto limpo é o punto limpo municipal, independientemente de que ten todas as autorizacións sectoriales e da Xunta de Galicia e demais para un punto limpo, e que dá casualidade que está en un terreno que é da Comunidade de Montes, que nos ten a nos alugado, que lle pagamos todos os meses 1.200 e algo euros, aproximadamente máis de 18.000 euros ao ano por ese buraquiño que hai ali, e que temos un contrato, un convenio feito
do goberno do 2007, pois a 30 anos vista, prorrogable por outros 30. Por lo tanto, temos punto limpo para rato. E despois, como isto seguro que vai a salir, profundizarei máis en este tema, se queredes, do contrato e das condicións contractuales. Por lo tanto, estas cousas é mellor que es presente. E despois os servicios xurídicos do Concello, pois en algúns casos van a decir isto sí, isto no, e en outros apartados que é potestad política do goberno, pois a mellor lle damos a razón ou non, ou falámolo. Pero en outras cousas, por exemplo, esta da propiedade, a mí esa literatura me dá igual, polo ou non polo, pero se decidiu quitalo. Bueno, de momento eu espero que ya haya contestado un pouco a todo isto, non teño ningún inconveniente, ademais, en quedar e miralo, non ten por que presentar en alegacións. Se quere quedar un día, nos juntamos e o facemos, pero é unha maneira de avanzar. Algúnha intervención, señor Araúxo? Ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, eu antes de nada quería comentar unha cuestión, porque mellor igual, supoño que non, pero por si acaso. Vostedes na proposta da alcaldía falan efectivamente que están modificando o regulamento de 2008. Sin embargo, nos sabemos que no 2010 foi aprobado inicialmente un regulamento distinto dese, foi publicado no Boletín Oficial da Provincia o 27 de abril de 2010, e sabemos tamén que houve unha alegación a ese regulamento. Entón, eu non sei, nos non sabemos se ese expediente tivo continuidade ou non. Eu digo isto por unha razón, non vai a ser o conto que estamos modificando un regulamento que xa non existe no mundo xurídico, como dicen vostedes os abogados. Entón, e que pode haber logo un problema, que pode haber despois un problema. Entón, sería ben que aclararan eso. Eu non o sei, eu perdo a pista, porque foi ata onde me deu tempo a conseguir a información, a esa publicación no Boletín Oficial da provincia, e que hai unha alegación feita, e aí xa non sei se foi respondida ou non, porque efectivamente a publicación ven a decir que no caso de non haber alegacións, pois quedaría aprobada automáticamente. Non sei se poden responder a isto ou continúo coa miña intervención. A ver, eu entendo que se eu sigo as súas palabras, nós o que temos constancia que este é o regulamento que está en vixencia. Se vostede dice que hai un regulamento aprobado inicialmente do 2010 e ten unha alegación e esa alegación non foi contestada, non se aprobou definitivamente o regulamento, xa me contesta, se non está aprobado definitivamente non está aprobado. Entonces este é o que regula o punto limpo. Mira, mellor mo pon, porque entonces ante esta situación de cambios de goberno, como todos sabemos, legislación e tal, o mellor, desde logo, para salir de dúbidas e aprobar un regulamento novo, que é do 2019, bueno, vai a ser do 2020, e entonces salimos de toda a dúbida se é ou non é, pero a mí non me consta que haya un regulamento do 2010. Tamén, se é así, non pasaría nada, que se recoñece o erro, pero isto tampouco digo eu, o dicen os que controlan verdadeiramente esta situación, e este é o regulamento que temos. Bueno, en todo caso, nós facemos constar en acta esta situación, que hai un regulamento aprobado inicialmente e publicado no Boletín da Provincia o martes 27 de abril de 2010, e que houve unha alegación. Non sabemos se ese documento foi aprobado despois ou resolto ou inadmitida esa alegación. En todo caso, que conste en acta. Ben, eu, volvendo ao fondo do debate, bueno, aquí máis ou menos xa se dixo, nós non entendemos tamén por que non pode ir, por que non pode figurar no preámbulo desto a propiedade deses terreos. Vostede dixo que non podía, a min eso ainda me preocupa un pouco máis, digo, por que non pode? Estaría ben sabelo, non? E despois o regulamento mirámolo, pois, pouco ambicioso, non? Pouco ambicioso
nas propostas que se fan, que en todo caso eu xa lle anuncio que faremos as alegacións correspondentes, e tamén non vemos ben o tema de deixar a porta aberta a ese cobro desa taxa, porque todo aquilo que se fala de que poderá cobrarse unha taxa, ao final vais a acabar cobrando. Ben, non sabemos que efectivamente o punto limpo ten os custes de alugueiros, etc., pero tamén sabemos cos números que nos manexamos, que non son seguramente os certos de todo, pero unha media, imagínense vostedes, de 700 toneladas de lixo ano que saen fora do circuito Sogama, é dicir, que non se paga por queimar, ainda por riba, tendo en conta que o canon de Sogama, ou polo menos ao que eu tuve en acceso, o último, é de 69 euros por tonelada, estaríamos falando dun aforro para o Concello anual de casi 50.000 euros, non? É dicir, que, bueno, que aínda así compensa. E, en todo caso, os puntos limpos compensan socialmente e medioambientalmente. Só por eso habería que telos, non? Nós tamén dixemos, cando a aprobación do prego e da adxudicación da recollida de residuos, dixémolo, e agora isto venolo a confirmar, que o punto limpo e a recollida ordinaria deberían estar en mans, xa por concepto, por definición, en mans de empresas diferentes, non? Porque, queirámolo ou non, son traballos que se contradicen, incluso eu diría que son competidores, porque na medida en que os puntos limpos funcionen ben, na medida en que a compostaxe urbana individual funcione ben tamén, e eu xa lle digo, eu creo que hai que ir a un novo punto limpo, e eu xa lle anuncio, ou xa lle lanzo a proposta, un punto limpo que o mellor ten que ser mancomunado para toda a comarca do Valmiñor, un punto limpo potente, onde, pois aí, en vez de ser para 20.000 habitantes, pois xa para 50.000, non? Mantendo os que xa hai, obviamente. Entón, o asunto é que, na medida en que os puntos limpos e esa compostaxe funcionen, a tendencia lóxica e normal nun mundo civilizado e últimamente tan preocupado polo cambio climático sería que a recollida ordinaria de lixo quedarse reducida a mínima expresión, co aforro correspondiente para as arcas públicas e, por suposto, insisto, no beneficio medioambiental, non? Polo tanto, e remato, eu creo que sí que hai que apostar polos puntos limpos, eu creo que na medida do posible, do que ali temos como espacio, hai que ser un pouco máis ambicioso no que se pode recoller e non. Tamén é certo que, ao mellor, hai que facer campañas de información ao vecindario, aos veciños, ás veciñas en xeral, para saber que eso existe e o que se pode facer. E tamén poñer, porque isto tamén é moi importante, poñer ao fronte do punto limpo, é dicir, atendendo o punto limpo a xente que saiba como funciona eso, non? Evidentemente, nos coincidimos que non foi o máis acertado despedir o traballador que ali estaba, e tamén teño que decir que eu creo que o mellor o Concello non fixo todo a presión posible para evitalo. Ben, eu creo que, na nosa opinión, dende logo, como xa dixen, son asuntos contradictorios e que incluso compiten coa empresa que recolle actualmente os residuos, e ao final pois ven sendo un pouco como, bueno, pois ter un pouco a raposa a agardar o galiñeiro. Hai unha última cousa que tamén nos alegaremos, e é que no anterior regulamento a función pedagóxica, digámoslo así, do punto limpo era un imperativo e agora pasa a ser un obxectivo. Os obxectivos, bueno, pois unha vez se cumplen, outros non. E eu creo que ese tamén é un dos valores dos puntos limpos, é dicir, a función pedagóxica de explicarlle ás persoas, aos nenos, aos rapaces dos institutos, de como funciona todo eso, non? En principio, nada máis, eu xa digo, miren vostedes esa cuestión que lle acabo de dicir ao principio, e nós, en todo caso, ímonos a abster e faremos as alegacións correspondientes a este regulamento. Gracias. Grazas. Mire, desto, eu a verdad que non sei. A verdad, xogar ca palabras é fácil en este tema do mundo do cambio climático, todo isto se presta moito, non? O que sí é certo que o punto limpo nunca se debeu facer aí, señor Araúxo, en 800 metros cadrados de monte
tapando unha canteira onde por un lado está unha autoestrada, por atrás unha canteira, por adiante unha estrada e un acceso malísimo. Inda que vamos a intentar adaptalo e facer os accesos mellor, sinalizar o punto, cerrar perimetralmente o mesmo e reestructurar todo eso, incluso facendo 60 metros cuadrados máis de punto limpo dentro do mesmo para os RAEs, que é unha iniciativa importante, falar deles. Se añadimos ademais os composteiros que levamos entregado, que son moitos, e o que nos queda por entregar, a publicidade dada, o novo servicio, a colocación que estamos a levar a cabo e que se está traballando en ela para colocar contenedores de pilas, aceite e todo o demais, que o concelleiro está traballando en elo, reestructurando os puntos de recollida, os contenedores, quitando dun lado e metendo en outro, esperando a que Autoestradas de Galiza e a Diputación nos autoricen a colocación dos contenedores ao borde das estradas dos seus sitios acondicionados a tal efecto, e non temos autorización para facelo. E por falar de dúas cousas, eu creo que é importante, señor Araúxo, que matice este tema. Cando fala de Sogama, é que aí está errado. É que non, é que lle corrixo eu. Despois eu voulle dar a palabra ao concelleiro, porque está aí, que eu creo que xa non aguanta máis, non? O que vai ao punto limpo non vai a Sogama. Entonces, ahora enterades vos. Entonces, claro. Vale. No, sí, é certo, non falaron, no, que va, non falaron de que tendo un punto. Falamos de que non vai a Sogama. No. Sí, falan de que o punto limpo, que evitaríamos, aforraríamos, unha che de cousas. Esos son xestores autorizados, igual que as empresas e demais, que non é o punto limpo, non é para levar ali as empresas, por un exemplo, 50 colchóns. No punto limpo non está pensado para eso. Eso vai a un xestor autorizado, ou que teña unha mueblería, etc. E un xardineiro non vai ali con un trator ou con un camión cargado de tullas e levanta o volquete e a solta ali. Ni ningún veciño debe facelo tampouco, porque se eu teño, poñolle un exemplo, unha finca de 2000 metros cuadrados rodeada de tullas, non é lóxico que eu, como veciño, cargue un camión de maleza, chega ao punto limpo e lle levanto o volquete, porque evidentemente teño que racionalizar o que teño que levar ao punto limpo. Estou de acordo con iso que digo. Vale, pois me parece ben que nos vayamos entendendo. Ben, me parece moi ben que lle quede claro. E cando dice que agora é un obxectivo educativo, claro que sí. Agora non se cerra a porta que os colexios, nin nadie vai ao punto limpo a visitalo. Antes era imperativo, antes vostede decía, deberán ir os colexios ali. Hombre, imperativo é eso. Agora non, é potestativo. Entonces, se hai un colexio que queira ir, non lle prohibimos, pero tampouco lle vamos a obrigar. Entonces, queda aberta esa porta e atendendo a normativa vixente, porque tamén eso de levar os nenos a un punto limpo hai que ter cuidado, non vai a ser que se corten e cousas así, porque nin é aquilo unha escombrera, nin tampouco é a cousa máis bonita do mundo. Por lo tanto, non deixamos aberta a que cada quen, se quere ir a visitar o punto limpo, que vaya, pero dende logo non vamos a facer esa política de leválo ali sí ou sí, porque nós estamos chegando ademais aos colexios co control, por exemplo, co reciclaxe, co control do responsable da agua, con unha serie de iniciativas sempre, ademais, contrastadas e autorizadas ca comunidade educativa. Entonces, en ese traballo sí que se fixo moito. Señor concelleiro, quería matizar vostede a mellor algo ao respecto, porque hai que decir que este regulamento verdadeiramente quen máis sabe desto mellor que a min é vostede. Entonces, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Pois a verdade é que sí, porque, non sei, aquí faláronse de varias cousas, eu tamén comparto a opinión que tiña vostede antes de que nos explique que é eso do circuito de Sogama e que se evita de botar 700 toneladas
con un cálculo aproximado, se non lembro mal, de 48.000 euros, cando a finalidade última do punto limpo é levar ali todo o que non ten cabida nos contenedores de lixos que están instalados na rúa. Entonces non ten sentido mencionar a Sogama en algo que non vai a Sogama. E outra historia que tamén me gustaría comentar, sobre todo co tema do compostaxe, é que gracias a vostede a Diputación de Pontevedra pechou un dos composteiros comunitarios por non ter funcionamento. Unha ubicación moi ben escollida nun aparcamento todo cheo de asfalto ao seu redor, na que nin as campañas que se fixeron durante ese tempo, nin o esforzo aparentemente titánico do concelleiro surdiron efecto e ese composteiro tuvo que ser clausurado por orden expresa da Deputación. E é máis, comento, porque, bueno, isto vou retomando aquí das miñas notas, é certo, e contesto ao señor Fernández, que hai documentación que se debe pedir, pero tamén hai que decir que a mostra ou a exhibición do DNI non quere decir que sea residente de Gondomar. Aínda que a xente ten a obliga de que cando se cambie de rexistro de vivenda é gratuito cambiar o seu DNI, non significa eso, pero tamén debe decir vostede que no regulamento actual do punto limpio que se aproba hoxe mesmo hai outros documentos que sí que xustifican a residencia, como contratos de aluguer, como titularidade, como nota simple de catastro, etc. Non só polo pago do recibo da taxa do lixo. Xa sabemos que hai xente que non paga o lixo, que é un problema moi grande que ten Gondomar. Gondomar xenera 5 millóns de kilos ao ano de residuos que van a Sogama. Esos sí van a Sogama. Ese é o problema que ten Gondomar. A enorme cantidade de lixo que producimos. Por eso, e a partir de agora, e esperemos que vaya no bo camiño, comparto tamén a súa idea, señor Araujo, de facer campañas de concienciación. A educación é o básico neste tema. É o básico que temos que facer. Todos temos dereitos e obrigas. Se a nos cobran unha taxa, temos dereito de reclamar o que é noso, pero estamos obrigados a colaborar e a fomentar a reciclaxe no noso entorno familiar. Nós debemos ser un exemplo para o noso futuro, non enseñarle aos rapaces tirar o lixo en calquer sitio. E por comentar xa e en último, para que quede zanjado e que ningún de volos dous comentou, é que se regula unha actividade que se levaba realizando durante anos sin ningún tipo de control, que era o vertido en representación de veciños por parte de empresas, cousa que estaba prohibido, porque as empresas non poden depositar no punto limpo. Digo ben claro o regulamento 2008 que é para veciños do municipio de Gondomar. Pois agora mesmo, e se vostede ten o regulamento diante, na última folla hai un anexo de autorización a terceiros. Eso está facilitando a toda aquela persoa que por problemas de mobilidade, que non teña vehículo, que non teña carné, poida, a través da empresa que lle oferta o servizo, depositar esos residuos no punto limpo. E sale un pouco a colación que vostede di de facer un punto limpo mancomunado, comunal, no Valmiñor. Se hai xente que protesta por levar algo, unha lavadora, unha secadora, unha prancha, dende Abrollido ata Pasaxe, por exemplo, porque me sale a distancia máis longa. Imagine vostede onde teríamos que colocar ese punto mancomunado para dar servicio a toda a xente e que compense ir a levar unha lavadora e non teña que gastar 10 euros en gasoil. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor conselleiro. Señora Rodríguez, ten a palabra. Ben, a ver, varias cousas. Eu, bueno, son das que tamén pediría que este quedara sobre a mesa e que se pudera
se pudera consensuar mellor, porque eu vou tomar man a declaración institucional sobre a emerxencia climática que se aprobou, creo que tamén foi no pleno de setembro, e aquela declaración rezaba así, entre as compromisos que se adquirían no consulta da corporación por parte do Concello de Gondomar, dice a ver se non me perdo, dice, o punto 6 dos acordos, non vou lerlos todos, dice, a xustiza e a democracia e a transparencia deben ser alicerces fundamentais de todas as medidas que se apliquen, polo que hai que establecer un mecanismo de toma de decisións cidadán de carácter vinculante con competencias en materia de vixiancia, seguimento e control das medidas adoptadas. Para iso será necesario establecer indicadores e obxectivos verificables e cuantificables. Falamos da moción sabedes de que falo, non? Falaba da emerxencia climática no mes de setembro, unha moción, en principio se presentaban varias e hubo un acordo entre todas as forzas de facer unha declaración. Bueno, decía, a tal fin crearase un comité ou gabinete de acción contra a emerxencia climática en coordinación con outras instancias institucionais. O objetivo dese comité será de analizar, propoñer e coordinar todas as actuacións da institución para facerlle fronte á crise climática, tendo en conta as competencias na materia. Estas actuacións poderán ter a condición de plan director ou plan estratégico do Concello, sería fronte á emerxencia climática. A súa elaboración, desenvolvemento, seguimento e avaliación farase coa máxima participación social, coa necesaria perspectiva de xénero e cos criterios de transparencia. Digo, bueno, daquela se falaba de que para poñerlle coto a esta desfeita que estamos facendo a especie humana contra o noso medio, pois debíamos poñernos todos en común e pensar todas aquelas fórmulas que se poden levar adiante, todo que teña a ver con a reducción do impacto ambiental que producimos, pois en común para que, bueno, salira a mellor proposta posible. Nesa medida, eu pediría que tamén, que se quedara sobre a mesa esta proposta e que puderamos incluso consensuala, facer as achegas antes do prazo, porque pasa como con outras operacións iniciais que se fixeron aquí, que logo quedan en nada, ou no momento das alegacións a parte que propón ten como se chama, a potestade de decidir que acepta e que non acepta, e xa en un prazo moi recortado, sin posibilidade de debate, non, para poñer en común, e claro, pois así a mellor non sale tan enriquecido como podría ser partindo de facer achegas a un documento antes de leválo a aprobación inicial, para que chegando aí xa non tuvera tanto que decir, e que logo no períodos de exposición que non, igual non se lle dá cabida a todas as propostas que podrían entrar, e logo a maioría absoluta obviamente de quen propón aplicaría ou aprobaría o que quixer, e se perdería un pouco ese espírito que foi o que se fixo nesa declaración institucional asinada por todos en setembro, non? Logo, eu en canto a cousas concretas e facer unha aclaración, eu creo que o que se falaba antes, digo para aclarar, porque ás veces as cousas ben ditas, ben explicadas, pois se entenden. Obviamente todo o mundo, creo que todos sabemos que os restos que se acollen nun punto limpo non van a Sogama, se recollen por xestores autorizados e van a súa reciclarse, reutilización ou como se queira. Que ocorre? Que ocorre co problema das tasas? Cando se pon unha taxa a algo que voluntariamente debemos facer e que debemos, ademais, alentar a que cada vez se faga máis, cabe a posibilidade de que a xente decida non levar os residuos ao punto limpo para que vayan a través dos xestores autorizados a onde deben ir e que o boten no lixo normal, ordinario, no verde, chamemos así, no fracción resto, como se chame. E iso incrementaría as toneladas de lixo que habría que mandar a Sogama. Eu creo que esa é a filosofía, é dicir, intentar por todos os medios facer todo o posible, porque canta máis xente mellor nos concienciemos para levar, ir separar e facer unha recollida moi selectiva do noso lixo e que así vaya a ese punto. Si o que facemos é abrir a porta, que xa se sabe que cando abre a porta sempre pode chegar alguén detrás que
esa porta lle diga, pois estamos aquí, non mellor non este goberno, pero outro que veña atrás e acabe cobrando, pois que disuadan as persoas de ir a levar o lixo. Igual, e sería o mesmo razonamento, concelleiro de Medio Ambiente, sería o mesmo razonamento que me dice de facer un punto limpo máis mancomunado, por tanto, a mellor máis eficiente, que podría ser, non o sei, e me dice que a xente deixaría de ir porque ten que andar máis kilómetros cunha lavadora. A ver, eu creo que si ese argumento vale para non poder facer, por exemplo, un punto limpo mancomunado, porque a xente antes de gastar non sei cuánto en gasoil non vai e deixa a lavadora no medio do monte, pola mesma razón, se lle cobramos por deixar o lixo nun punto limpo, tampouco a levaría. Esa é a filosofía, creo eu, que estaba detrás de quen facía a proposta de que cobrar, e tamén o decían por ali, me parece varias persoas, no, pues que non é a mellor maneira para unha cousa como esta, en este caso porque apelamos á vontade da xente para facelo. E logo, as campañas, obviamente, que están dentro tamén desa planificación, dese grupo que habría que ter feito xa despois de aprobar aquela declaración de emerxencia climática, que eu creo que xa deberíamos estar andando niso, e xa tarda, non? Quero dicir que xa podíamos ir poñendo as primeiras pedras nese camiño, e unha delas podía ser consensuar isto, non? E logo, quería tamén decir a respecto, o que non podemos abrir a espita a que se alguén quere verter máis, entón que poida pagar e, por tanto, faga, porque, claro, eso abrir a porta igual a non reciclar. O sea, me dá gana de gastar todo o aceite que me dá gana no mundo, gasto 3 botellas cada día, como podo pagar para levalo, é como o consumo da auga. Si cobro e podo consumir o que queira, non? O que temos é que ter medidas para reducir os consumos e, por tanto, as tasas tampouco poden ser para que alguén poida levar máis que outros, porque, ademais, tamén sería incluso injusto porque quen máis pode pagar levaría máis que outros que non poidan. Bueno, eu creo que está ben claro un pouco a filosofía do que se pretende, e que eu estaría ben que tomaran en consideración que se pudera, pois eso, deixalo, tampouco pasa nada, non é unha cousa urxentísima, e poder facer algo previo á aprobación inicial para que se poida ter en consideración en plan ben, vamos a chamarlle así. Grazas. Grazas. Señor Araúxo, a palabra. Gracias, moi breve, por alusións tamén. Vamos a ver, eu quería decir dúas cousas. Cando eu falei de Sogama, falei sacar fora do circuito Sogama. Sacar fora do circuito Sogama. E fixen un cálculo, 700 toneladas, porque tamén quero decir unha cousa. Non todo o que se bota nos colectores de residuos, non todo vai a Sogama. O vidro non vai a Sogama, o plástico non vai a Sogama, de acordo? E deses mesmos materiais van tamén ao punto limpo, é dicir, o punto limpo... O plástico sí vai a Sogama. Bueno, falo do ecoembes e os envases, perdón. Falo dos envases. Entón, no punto limpo tamén se deixan envases, deixase cartón, deixase vidro, é dicir, que eso non vai a Sogama. Quero decir con isto que o punto limpo xestiona ao ano moitas máis toneladas das que serían susceptibles de ir a Sogama. É dicir, das que quedan fora do circuito Sogama, que son as que eu fixen o cálculo. Entón, eu este cálculo fixeno en términos de aforro, creo que expliquei bastante claro, de aforro para as arcas municipais. Dixen tamén que na medida en que os puntos limpos, máis a compostaxe urbana ou nas casas, etc., pois se faga, evidentemente, a tendencia nunha sociedade avanzada e civilizada e non suicida, como parece que a que temos, verdad? Pois resulta que a recollida do lixo debería ser unha tendencia a desaparecer, porque todo se reutilizaría, se compostaría, etc. Bueno, ese é o estado actual que lamentablemente sabemos que non vai ser, pero que tamén é certo, sempre vai haber que recoller algo, sempre. Eso sería un aforro considerable. Eso por un lado, para aclaralo. E despois, cando vostede falada que por a miña culpa se pechou o composteiro urbano do Instituto de Agua da Laxe, eu non, a min quedame lonxe, eu teño composto na miña casa hai moitísimos anos, créame,
e eu co que teño a horta, e máis un compost fantástico, podo yo decir. A ver, ese composteiro colocouse ali de maneira consensuada cos institutos, co Chano Piñeiro, cos bares de abaixo, etc., que se falou con eles antes de. Fracasou, non o usan, mala sorte. Mala sorte, cámbiase de sitio, ponse noutro e punto. Pero eso non é culpa do concelleiro, nin eu, nin vostede, seguramente vostede os que coloque, haberá uns que funcionan mellor que outros. E non é culpa súa, non vai ser culpa súa, de acordo? En todo caso, bueno, entón, simplemente aclaralo que ese composteiro pusose ali. De feito, os rapaces dos institutos e dos bares botaban as cousas ali. Incluso algúns deles, ao principio, levaban, como función pedagóxica, levaban tamén da súa propia casa, levaban materia orgánica para botar aquí. Bueno, durou o que durou, pois mala sorte, colócase en outro sitio e punto, non? Bueno, pois eu creo que, xa lle digo, eu creo que este... bueno, e unha cousa da función pedagóxica que falaba antes do imperativo e do obxectivo, no artigo 5 do regulamento que van modificar, digo clarísimamente, servicios que prestará, punto limpo, prestará é un tempo verbal imperativo, que o meu coñecemento da gramática non me fala. Eso era o que decía o regulamento que van modificar, e agora di que vai ser un obxectivo. Claro, bueno, ben, moi ben, pues, son cuestións, maneiras distintas de entender por onde de vir o asunto. Bueno, eu creo que o estamos facendo ben, porque isto dá moita polémica, non? Isto é señal de que estamos fiando moi fino e é maravilloso, a verdade, fantástico. Estaba mellor antes o Concello cando chegamos, que había unha empresa do lixo sin contrato, pagándolle todos os meses 70.000 euros con reparo, os contenedores sin tapas, sin rodas, as escombreras, estaba moito mellor. Agora temos unha empresa, contenedores novos, camións novos que chegan estes días, un punto limpio que se vai a transformar totalmente e ampliar e mellorar. Levamos posto composteiros individuales máis de 200, comunitarios, estamos adherido ao plan Revitaliza da Diputación, os da Xunta, os do Goberno de España. Estamos pondo contenedores de vidrio, de cartón, de pilas, reubicandos, aceites. Estamos facendo charlas, por certo, a que ustedes nunca veñen. Indo outro día tamén hubo un documental, películas, aos nenos, veñen aquí ao Instituto, ao CDL, tampouco nunca miro a nadie para ese tema. Fixemos declaracións institucionais que traemos aquí, agora traemos a adhesión á Rede Galega do Cambio do Clima, vamos a ser socios, e, polo tanto, non estamos facendo nada, pero fíxese se estamos facendo nada, que melloramos o 180%, non o 360%, se non estaríamos do mismo. E, ademais, para o ano vamos a ter, a verdade, para o ano vamos a ter, non digades que non temos arte, que para o ano vamos a ter reconocimentos e chegarán os reconhecimentos a Gondomar por ser un concello modélico, como se achegaron tamén a través das plantas e dos xardíns. Deste... Podemos continuar co pleno? Sí. Pero que cada... Por favor. Mire, señora Araúxo e señora Manuela, eu non lle podo chamar Manuela? Non, porque a todos lle chaman por apelido. Bueno, pois xa que usted se preocupa tanto por as palabras, logo vou a mencionarlle unhas cuantas. Mire, vamos a ver, vostedes teñen que darse conta de que cando usted fala, eu deixo a falar. Cando eu falo, pois vostede ten que deixarme tamén falar. Non ten outra cousa, isto é o que ten isto. Entón, se vostede quere reírse a carcajada cando fala o presidente da corporación, me parece moi ben. A verdade é que ten arte que eu a faga reír a usted. Xa teño que ser bo. Eu en isto para facela reír a vostede, que non se saca a nadie unha sonrisa. Ben, señor Fernández, remata.
Si, só dúas puntualizacións nada máis. A primeira é que antes dixo vostede que había xente que decía que o mellor que viña que decía deixame votar un pouco máis ainda que teña que pagar, non? Eu penso que non deberíamos entrar nesa discriminación, non? Porque entonces solo seguirían votando ali os que teñen cartos, non? Os que poidan pagar. Entonces non entremos nesa discriminación que lle pido, aparte que lle pido que non se cobre por votar ali, evidentemente, como xa manifestei antes, non? E outra cousa tamén, polo que me dixo antes o señor Misa, eu puxen a modo de exemplo o tema do DNI, é dicir, dixen que está ben, que me parece ben que a xente se identifique de que vive en Gondomar ou de que ten propiedades en Gondomar, pero que sí que non se debería pedir sería o recibo do lixo polo motivo ese de que hai xente que non paga o lixo e polo tanto non ten o recibo. Entonces que debemos facilitar que se use o punto limpo, nada máis. Moitas grazas. Sometemos a votación este punto. Puntos a prol da aprobación do regulamento do punto limpo. En contra. Abstencións. Queda aprobado inicialmente o regulamento do punto limpo. Pasamos ao punto número 5. Expediente 2600 do 2019, adhesión á Rede Española de Cidades polo Clima. Lea a proposta o concelleiro de Medio Ambiente de Transición Ecolóxica, Brais Misa. Gracias, señor alcalde. Paso a dar lectura a este punto. Adhesión á Rede Española de Cidades polo Clima. Sométese ao Pleno do Concello a proposta de adhesión á Rede Española de Cidades polo Clima realizada polo concelleiro de Medio Ambiente e Transición Ecolóxica. A Rede Española de Cidades polo Clima é a sección da Federación Española de Municipios e Provincias formada polos gobernos locais que están a integrar nas súas políticas a protección do clima. A actividade desta rede está dirixida á promoción das políticas de desenvolvemento sustentable e ao impulso de políticas locais de loita contra o cambio climático e adaptación ao mesmo. A rede é un instrumento de coordinación e impulso das políticas locais de loita contra o cambio climático das cidades e povos españois entre sí e co Goberno de España. É, así mesmo, a principal ferramenta para trasladar os obxectivos da Política Nacional de Cambio Climático e xestión da enerxía á escala local. Os eixos básicos de actuación da rede son a mobilidade, a enerxía, a edificación e a planificación urbana e a xestión de residuos. Esta iniciativa foi posible grazas a que a FEMP, Federación Española de Municipios e Provincias, e o entón Ministerio de Medio Ambiente estableceron o 4 de novembro de 2004 un convenio de colaboración institucional para poñer en práctica iniciativas de prevención da contaminación e do cambio climático, dirixido ao impulso das políticas de desenvolvemento sustentable a nivel municipal, en o que se reflicte a necesidade de establecer unha estreita colaboración entre outras institucións e organismos públicos para impulsar estas actuacións. Na actualidade, a rede conta con máis de 300 entidades locais adheridas, representando o 60% da población española. Coa adhesión á Rede Española de Cidades polo Clima, o goberno local comprométese a determinar un conxunto de actuacións que deberán incorporarse nun plan de actuación ou estrategia local, aprobado polo Pleno, que inclúa medidas nos ámbitos de enerxía, mobilidade, xestión de residuos, edificación e planificación urbana, coa finalidade de sentar as bases institucionais para a progresiva reducción de emisión de gases de efecto invernadoiro no municipio e a adaptación para os efectos do cambio climático. Paralelamente, deberás iniciar un proceso de información e sensibilización para a participación de todos os axentes económicos e as organizacións cidadás representados na vida municipal para a súa implantación na loita contra o cambio climático. Ademais, as cidades que participen na rede deberán asumir os compromisos adoptados no Acordo de París aprobado na COP21, que establece o marco global de loita contra o cambio climático e promove unha transición cara a economía baixa en emisións e resiliente ao cambio climático. É por todo iso que o concelleiro de Medio Ambiente e Transición Ecolóxica presenta para o seu debate e aprobación ao Pleno da Corporación a seguinte proposta de acordo. Primeiro, o Pleno da Corporación aproba a solicitude de adhesión do Concello de Gondomar á Rede Española de Cidades polo Clima e, en consecuencia, comprométese a aprobar un plan de actuación ou estrategia local que inclúa medidas nos ámbitos de enerxía, mobilidade, xestión de residuos, edificación e planificación urbana, coa finalidade de sentar as bases institucionais para a progresiva reducción das emisións de gases de efecto invernadoiro no municipio e adaptación para os efectos do cambio climático. B.
cumprir coas obrigacións e exercer os dereitos establecidos nos artigos 14 e 15 das normas de funcionamento e organización da Rede Española de Cidades polo Clima e especialmente a de abonar a FEMP a cota de socio titular da rede que para cada ano corresponde a esta entidade local en función do número de seus habitantes. Que polo alcalde presidente se realicen todos os trámites oportunos para que a adhesión do Concello de Gondomar á Rede Española polo Clima sexa efectiva. Moitas grazas. Intervencións. Señora Rodríguez. Bueno, eu simplemente decir que está ben que agora nos propoñan sumarnos a esta rede de cidades polo clima, pero me remito outra vez á declaración institucional de setembro e que, bueno, que vale, que está ben que asinemos declaracións institucionais e que nos sumemos a esta rede, pero que logo ten que efectivizarse e que hai moito traballo que facer e aquí tamén se recolle que as decisións que se tomen e todas as actuacións que se fagan a nivel local nesa línea pois deben ser consensuadas con os asentes económicos, sociais e demais do propio Concello. Quero dicir que abondan novamente no que eu decía antes e que debería tamén estar no espírito de, por exemplo, pois calquera actuación que se faga no sentido de que poida modificarse a nosa actuación con respecto a noso entorno, a noso medio e, por tanto, ao clima. Volvo a reafirmarme entón na petición de que estaría mellor, e ainda poden reconsideralo, que en vez de dar por aprobado inicialmente o regulamento anterior, que o dean por posto a disposición para realizar achegas e tal, reincido porque, bueno, es que cada vez que traen unha proposta nese sentido se recolle nas propostas do goberno que a sociedade participe. Bueno, pois o punto limpo está claro que incide nas medidas que se poden tomar para evitar o que nos desfacemos do noso territorio. Sí, pois debería ter estado previamente a disposición para realizar achegas e non traelo a exposición. Claro, ese é o problema de non querer pois compartir aquelo que vostedes traen ou que pretenden facer en Gondomar co resto da sociedade deste Concello, claro, e por esa razón se negan normalmente a facer ningún tipo de posibilidade de achegamento vía veciñal ou demais. Entón, eu aparte disto e de volver a traer isto aquí e de pedir que a ser posible se cambiara ali onde apareza nesa declaración o término nacional por estatal, porque recolle mellor o que é o Estado español, que é onde vivimos, pois o agradecería e, en todo caso, non vou a poñer impedimento en que nos sumemos a eso, pero, bueno, que o camiñar o andar se fai, o camiño se fai andando e non aprobando declaracións institucionais. Grazas. Moitas grazas, señor Araúxo, ten a palabra. Vale, gracias. Vamos a ver, a nos parecenos ben todo isto. Ahora, eu fagolles unha pregunta, sobre todo a vostedes que están no goberno, si realmente son conscientes do que se está aprobando aquí e do traballo que isto implica. O sea, isto é algo bastante máis serio que unha declaración institucional ou que un aprobar por aprobar, quero dicir. O sea, detrás desto hai traballo. Ben, eu, e polo tanto, sería lamentable que quedase nunha desas cousas que se aproban, que se fan 4 xestións, vai para o caixón e acabou o conto. Eu proporíalle, non se trata de enmendar a moción ou a proposta da alcaldía, ou sí, pero en todo caso, como estas cuestións de medio ambiente, hai algo que as propias dinámicas que se están dando na sociedade actual e nos gobernos que deben ser moi participadas pola xente, polos colectivos, para que funcionen, porque senón estas cousas non funcionan se non involucramos e concienciamos a xente na necesidade de facer isto. Eu creo que estaría ben, despois desta aprobación, estaría ben que se incluíra, e senón que se faga, convocar un foro medioambiental que en Gondomar hai constituído de hai moitos anos, que é o Foro da Xenda 21,
onde eso existe, é dicir, está aprobado pola corporación, existe onde están os colectivos sociais, ecologistas, veciñais, etc. Entón, convocar o foro da Xenda 21 e empezar a falar dese plan de accións e de todo isto que hai que levar adiante. Entón, é unha proposta que lle fago por si teñen a ben considerar. Nada máis, gracias. Pero, bueno, nos imos votar a favor, Moitas grazas. Señor Fernández, ten a palabra. O noso grupo tamén está pola labora de aprobar todo o que sexa ben para o medio ambiente. Por suposto que vamos a tamén aprobar esta declaración. Pero, decir, o Concello, isto en principio económicamente son 150 euros, que tampouco é o que lle vai a afectar, non? Decir que, bueno, que un pouco investigando un pouco, decir, me parece tamén curioso, non? Que aquí en Pontevedra solo con nós ahora van ser 10 concellos que están adheridos a esta rede. Oxalá foran todos e todos cumpriran co que se propón aquí nesta rede. Pero quería tamén preguntar se teñen xa un plan ou teñen estipulado un tempo no cal van a aprobar o plan de actuación de estrategia local, ou se é algo que aprobará pero non sabe que sin tempo, ou se teñen xa o tempo xa definido, é dicir, se en 3, 4, 5 ou 6 meses, non sei, van ter este plan xa aprobado, ou se xa teñen algo iniciado e que conten tamén co resto da corporación, como decía tamén antes o señor Araúxo, conten tamén cos demais entidades que poidan aportar ideas ou aportar as súas experiencias ou os seus coñecementos a este plan de actuacións. Grazas. Sí, 10 concellos solo de momento, porque nós en este sentido anduvemos rápido e trouxémolos a pleno porque non dubidamos en que había que aprobalo. E non lle vou a dar unha data. Estas cousas son cousas farragosas, hai que estudalas, hai que traballar moito, e non se trata de... Primeiro, eu creo que o que temos que facer é adherirnos a isto, facer as declaracións, facer o traballo que estamos facendo e ir xuntándonos, que xa estamos facendo tamén, porque xa temos as nosas xuntanzas, que as comunidades de montes, como xa tivemos o outro día, por estas cuestións e outras tantas, e non sei que prazos vamos a ter para facer isto, pero o importante é que o estamos facendo, estamos concienciados todos, polo que vexo, en que o cambio climático, a emerxencia climática e o medio ambiente é algo que nos preocupa e nos ocupa, e en eso estamos. Ben, isto, se non hai máis intervencións, sometemos a votación este punto, o número 5, e entendo que queda aprobada por unanimidade, non? Votos a prol, queda aprobada, polo tanto, por unanimidade. Pasamos ao parágrafo de actividade de control, o B, e o punto número 6. Isto é dar conta, expediente 2613/2019, información económica financiera, o número 7, damos conta, comunicacións ao pleno, delegación da Presidencia da Xunta de Goberno Local. O punto número 8, decretos outubro e novembro, e pasamos ao derradeiro parágrafo que é o C, mocións, rogos e preguntas, e aquí o punto número 9, unha moción que presenta, vamos a ver, Antonio Araúxo, a quen lle dou a palabra para a súa exposición. Cobertura da internet. Vale. Ben, gracias. Bueno, eu creo que todos estamos oindo últimamente pois apelacións e lamentos sobre as aldeas que se baleiran, a Galicia baleira, a España vaciada, etc. non? Evidentemente, aí influye moitos factores, que non vou entrar neles, pero hai un deles que no século que vivimos e que ademais permitiría desenvolver moito tipo de economía diferente,
pois non está ocorrendo. E é a famosa fenda digital. Non todo o mundo ten acceso, como os que vivimos nas vilas ou nas cidades, ao que son as vantaxes das novas técnicas e da nova cuestión digital, non? Eso é algo que, ademais, pode influir incluso a nivel de discriminar, incluso, pois, por exemplo, aos propios rapaces a hora de estudar, que non, por falta de acceso a este tipo de ferramentas, pois están en inferioridade de condicións con outros que si as teñen, non? Por exemplo. Bueno, e isto tamén nos afecta en Gondomar, ainda que parece que estamos no centro do mundo ou ao lado dunha gran cidade, pois o que é certo é que nas diferentes parroquias, sobre todo nas do interior, a internet chega mal, escasamente, con pouca velocidade, con pouca capacidade, etc. etc. Ben, non vou ler a moción inteira, teñen a vostedes, sabemos que hai... Sabemos que isto se pode resolver, que técnicamente é perfectamente resoluble, que noutros concellos, incluso veciños, xa o están facendo, que aí hai unha ferramenta incluso pública como é Retegal, que ten que implicarse neste asunto, non solamente as operadoras privadas, e, polo tanto, pois nós debemos, como Concello, como representante da veciñanza, debemos tomar cartas neste asunto e reclamar de quen lle corresponde que se corrixa isto. Morgadáns, Prado, Vilas, Morsido, etc. Non hai máis que falar cos veciños que por ali viven para que nos conten as peripecias que teñen para acceder a un servicio do século XXI como temos os demais. Bueno, por todo isto, a Corporación de Gondomar acorda instar o Goberno Municipal a facer coa máxima urxencia as xestións pertinentes ante as operadoras de telefonía, Retegal, Xunta de Galicia, Deputación Provincial, etc., co obxecto de resolver as carencias expostas nesta moción e acabar coa discriminación existente entre a veciñanza do rural e a das zonas urbanas. Nada máis. Grazas. Ninguna intervención? Ben, nos aquí estamos totalmente de acordo con vostede, señor Araúxo. Isto non é nada novo, as deficiencias que temos para usar as novas tecnoloxías debido á falla de internet, etc., incluso para mirar a televisión moitas veces e todo eso. Eu só decirlle que son reiteradas as peticións que levamos feito e as consultas, tanto con operadores de telefonía como con Retegal en determinadas ocasións, e sempre nos dicen o mesmo, ¿no? que están traballando en iso. Sabemos que, por exemplo, do caso de Chaín, están levando a cabo a colocación de postes para chegar ao 5G. En Vincios están traballando a fibra. En R Gondomar xa ten. Orange tamén chega a moitos puntos e a outros non. E un dos problemas que temos, que nos vai a decir? O propio Concello ten un problema de cobertura, a tal punto que tuvemos que para poder traballar incluso co programa Xestiona, tuvemos que contratar un servicio específico con antena parabólica para que nos dese a cobertura de baixada e subida suficiente dos 100 gigas que nos piden. E en eso están. Ao final, isto moitas veces é oferta e a demanda, e moitas veces tamén é complicado. Ve unha cabeza, pois unha antena repetidora que se estaba colocando en Chaín e que por unha serie de denuncias dos veciños e por non ter a autorización preceptiva desde o Concello, pois se desmantelou, non se deixou colocar porque non tiñan a licencia correspondiente nin os trámites necesarios e ademais estaba moi pegado ás casas. E bueno, en isto temos que seguir avanzando moito, desde logo que sí. Nós estamos totalmente de acordo e me parece incluso ben desde aquí ter unha declaración incluso plenaria para poder remitir con máis forza se cabe a outros sitios ou aos mismos a ser onde mandamos xa os escritos. Grazas.
Encenda o micro, por favor. Nada, que digo que no inicio aparece a palabra megabits cando ten que poñer megabytes. É sempre unha chorrada, pero para que quede corrixido. Vale, pois nada, enténdese. Por riba dos 10 megabytes. Claro, bits, bits e bytes. Ben. Pois sometemos a votación esta moción, entonces entendemos que queda aprobada, votos a prol, bueno, votamos, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte moción, punto da orden do día número 10, unha moción do Partido Popular. Ten a palabra Paula Bouzos. O grupo do Partido Popular e no seu nome a voceira Paula Bouzos ante o Pleno do Concello de Gondomar presenta para o seu debate a seguinte proceso de aprobación a seguinte proposta. Moción pola que solicita da Deputación Provincial de Pontevedra accións de seguridade na estrada EP 2301. Exposición de motivos. A finais de novembro procedeuse na curva do Armeiro, no barrio de Piñeiro, a tala de árbores nunha finca conlindante coa estrada provincial EP 2301, Gondomar Peitieiros. Como consecuencia desta tala quedou á vista un importante desnivel, antes inapreciable pola presencia de vegetación e que non un risco de seguridade tanto dos viandantes como dos vehículos que circulan pola estrada. Por iso, é necesario e urxente que a Deputación Provincial de Pontevedra garante a seguridade na estrada provincial EP 2301 Gondomar Peitieiros coa colaboración dun sistema de seguridade tipo quitamedos. Somos conscientes tamén, dende o PP gondomareño, do risco que conleva para os peóns que cada día usan esta estrada para os seus desplazamentos, debido á cantidade de vehículos que transitan a diario pola citada estrada, o carecer a mesma de beirarrúas. Solicitamos asimesmo da Deputación Provincial a redacción dun proxecto para a continuación ata o centro da vila das beirarrúas que na mesma curva do Armeiro comenzan en sentido ascendente e a execución material das obras necesarias para a súa realización. É por lo que o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Gondomar somete a aprobación o seguinte acordo. Primer punto, que solicitar da Deputación Provincial sinalar e valar o perigo existente na volta do Armeiro coa instalación urxente dun sistema de seguridade tipo quitamedos. Ese punto, o punto A, gustaríame, porque sabimos que puxeron os quitamedos e queríamos sustituílo, se pode ser, por visto que nestes días foi instalado o quitamedos na volta do Armeiro, dotar a mesma dunha protección adaptada para os motoristas e ciclistas, porque si vimos que non ten ese segundo. Vale, eu expoño era para cambiar ese punto, se pode ser. Proceder á redacción do proxecto e execución da obra para a continuidade das beirarrúas existentes dende o quilómetro 1 máis 300 na parroquia de Peitieiros ata o centro da vila. Remitir á Deputación Provincial o presente acordo. Grazas. Nos queríamos facer unha emenda o Grupo Municipal Socialista a esta moción. Queríamos emendala porque entendemos que esta moción a mí me parece correcto que pedille a Diputación todo o que haya que pedirlle, e en este caso xa lle habíamos pedido e xa lle pedimos un valo quitamedos non só para esa estrada, sino para outras máis. Por exemplo, ven má cabeza unha que está por colocar da carretera de Vilarés en Vilaza, e en este caso colocaron xa e falta porlle a protección para ciclistas e motoristas que non lle deu tempo, hoxe xa non traballaban, de feito eu chamei para preguntar e en calquer momento se vai a colocar. Me parece ben tamén que se proceda a redacción dun proxecto que entendo que o ten que pagar o Concello ou a Diputación, porque non o di, proceder a redacción do proxecto de execución das obras. Entendemos que Deputación. Que o pague a Diputación.
solicitamos, nos Vale, que pedimos está é que solicitar o proxecto a Deputación. A Deputación. Despois, ao que lleguemos todos Ben. acuerdos ya, Pois nos parece moi ben pedir á Diputación ese proxecto que faga beirarrúas, pero beirarrúas das boas, das anchas, porque me fai graza cando di vostede que é consciente do perigo dos peóns que pain por esa estrada, pero non debe ser moi consciente do perigoso que é ir por aí, porque do seu mandato, no, pero do seu socios ou compañeiros de partido, o seu Partido Popular, fixo unhas beirarrúas, as de Peitieiros, que son coñecidas do mundo inteiro por medir 1/4 e ser capaz de meterlle un posto do medio da luz. Iso é increíble. Pois están así, de 1/4 poste da luz. É dicir, non son moi conscientes do perigo desas beirarrúas. Eu, se a Diputación ten pensado por deste tipo de beirarrúas, mellor que non as poñan, porque eu chamaríalle bordillos. Pero vamos a decirlle que fagan unhas beirarrúas boas. Pero tamén iso digo yo por si vostede non o sabe. Nos queríamos enmendar esta moción, entonces vamos a ter que votar si procede ou non procede a enmenda. Eu, si quere, explico en que vai a consentir a enmenda antes de votar a enmenda. Entonces, nos parece ben eso. A Diputación temos que pedirlle todo iso. Pero tamén quería aproveitar, xa que falamos da inseguridade dos peóns e do tráfico rodado e peonil, dos demais estradas que temos en Gondomar, a parte das municipais, que son nosas, e xa afrontamos nos a competencia en primeira persoa e a responsabilidade, a Diputación hai que exixirlle, pero tamén hai que exixirlle a Xunta de Galicia. Entón, nós queríamos aproveitar que o Zamáns pasa por Gondomar, que vostede fixo esta moción, para enmendarlla e pedir tamén que a Xunta de Galiza pois que faga unha senda peonil, por exemplo, da PO 341, desde Vincios, Chaín, Morgadáns, Peitieiros, Couso, e que redacte o proxecto. Queríamos tamén pedirlle á Xunta de Galicia que colocara pasos de peóns elevados e reductores de velocidade do noso concello, en especial da PO 340 en Vincios, que llos levamos pedido por activa e por pasiva, incluso con asignaturas do movimento asociativo, se negan, porque é perigoso ese tramo. Queríamos tamén pedirlle a Xunta de Galicia que levara a cabo pintado horizontal da sinalización da PO 331 de Porriño a Gondomar, que non está correcta, así como a iluminación dos tramos de Pego Negro e Rochela. Queríamos tamén pedirlle a Xunta de Galicia que colocara alumeado tamén da PO 332 dende Pego Negro a Areiña, da zona de Vilaza, que non hai. Queríamos pedirlle a Xunta de Galicia que talara os árbores da PO 341, da 340, da 331 e da 332, que os autobuses non pasan, sobre todo o autobús escolar, e tropezan, e é un perigo. Queríamos pedirlle tamén a Xunta de Galiza que asfaltara o tramo da PO 331, donde está a Avenida El Dualle, Diego Sarmiento, que encharca a auga, e cando chove os coches a pasar salpican a xente. Quería pedirlle a Xunta de Galiza tamén que puxera pasos elevados da PO 331. Quería pedirlle tamén a Xunta de Galicia que arreglara o acceso ao barrio da Atalaya, en Vincios, que é imposible acceder, é imposible sair de ese barrio sin que sea un perigo para o tráfico rodado. Quería tamén pedirlle a Xunta de Galiza que da PO 331 arranxara o acceso e a saída do Monte Galiñeiro, un lugar característico, ademais é coñecido, visitado por moita xente, a pesar es que nós lle puxemos un espello para que o golpe fora máis pequeno, que a Xunta o arreglara. Queríamos tamén pedirlle a Xunta de Galicia que fixera a reposición das beirarrúas de Vincios, que son da súa competencia, está caíndo moita xente,
están totalmente intransitables, as baldosas levantadas e soltas, e que teñen moitos requirimentos de quen lle fala para que leven a cabo a reparación desas cunetas, desas aceras. E queríamos tamén pedirlle á Xunta de Galicia que, sobre todo, limpiaran as cunetas das súas estradas, pero tamén en especial a da 340 de Guillarei a Ramallosa. E por último, queríamos pedirlle á Xunta de Galiza que levara a cabo un plan concellos como ten a Diputación de Pontevedra e que de maneira equitativa e restributiva, atendendo a estudios demográficos poblacionales e de riqueza do municipio, número de habitantes, etc., nos mandara todos os anos a partida que nos corresponde por ser Gondomar como fai a Diputación, independientemente do color político de quen goberna en cada concello, e que a Xunta de Galicia non fai e vai repartindo libremente de maneira arbitraria a uns e a outros según lle peta. Ese plan concellos que a Diputación puxo en marcha co seu goberno pedímoslo tamén á Xunta de Galiza para ter con certeza coñecemento claro tácito e que podamos distribuir os que nos toca gobernar entre os nosos veciños de maneira obxectiva e, ademais, con antelación suficiente, porque desa maneira sabemos cantos cartos lle corresponde a Gondomar, a Bayona, a Nigrán. E isto que queríamos enmendar, aproveitando que vostede ten esta magnífica iniciativa a cual nos vamos a votar a favor, porque nos parece correctísimo pedirle á Diputación de Pontevedra, como tamén pedirlle ao Goberno de España, si procede, e en este caso, como tamén procede pedirlle á Xunta de Galicia unha implicación do Concello de Gondomar levando a cabo todo isto que yo acabo de pedir e que espero que vostedes como representantes dos veciños de Gondomar non se arruguen, estén sempre ao carón dos mesmos, lexos de estar ao carón do partido a quien representan. Sometemos a votación, pois, esta enmenda. Votos... Eu sigo as indicacións claramente do secretario municipal, que o que me dice cando alguén mete unha votación é que sometela, cando emenda unha moción, sométese a votación si procede. No. A mí me amendaron moitas mocións aquí en este plenario e non saían adiante. Eu non son xurista, de todas formas a palabra ten o secretario do Concello, si queren. A nós, señor alcalde, gustaríanos que se nos... A ver, non é a moción nosa, pero gustaríanos aclarar que se nos aclarara este extremo, porque isto que está propoñendo é bastante... Eu que quere que lle diga? Bastante grave, diría eu. Non sei se é grave ou non, pero... Si puedo yo también decir algo, ante todo por alusiones, nosotros desde luego nos vamos a poner a hacer esa enmienda porque consideramos que es una moción totalmente diferente a lo que usted pretende y plantea. No, é ampliatoria. Bueno, como se vea, yo desde luego, nosotros como grupo político nos oponemos, nosotros tenemos aquí una moción, después defenderé todos esos puntos que usted expuso, pero bueno, que se sepa que no veo normal que se meta una cosa de Diputación por algo muy concreto ahora de repente, que se saque todo lo que tiene la Xunta. Para eso se vienen ustedes y se traen una moción y entonces ahí la debatiremos, la votaremos lo que usted en este sentido, igual que hoxe podo facelo eu, mañán poden facelo vostedes. Aquí, ademais, xa se fixo en este plenario máis dunha vez de enmendar mocións e sometelas a votación, e eu en este senso pregunto, e o secretario municipal é o que me diga o procedemento, que si quero enmendar unha moción hai que sometela a votación e si sae adiante se enmenda e despois se vota a moción. Si el di o contrario, nós desde logo non emendamos xa nada, porque se non podemos, non podemos, pero si se pode, emendaremos estas como emendaremos tantas outras como vostedes poden emendar, si queren, as mocións dos demais. Se ao final o que estamos facendo ca emenda é enriquecer máis a participación cidadá, é enriquecer máis este pueblo e pedirlle a todas as institucións que traian para aquí cousas para en beneficio de todos. Non estamos pedindo nada. O que lle estou pedindo eu non é nada malo. Se queren, méndeme vostede o que queira o Goberno de España e eu
todo o que veña para Gondomar, benvido sexa. Eu non sei, vamos, non debería ter ni unha mínima discusión pedir o que se está pedindo, que non deixa de ser outra cousa que arranxar as estradas. Sí, yo veo perfectamente que usted quiera pedir para mejorar Gondomar y para mejorar sus autoestradas. Lo que no me parece normal es que una moción que es por una carretera concreta que pertenece a Diputación, venga usted y me meta todas las carreteras de la Xunta cuando hasta ahora no ha hecho nada. Venga usted, me trae una moción y ahí ya valoraremos el resto de los grupos políticos qué hacer. Pero sigo diciendo, y me parece fenomenal que usted defienda eso. En eso yo también estoy, pero creo que son dos cosas totalmente diferentes. Esa es mi opinión. Si a lei nos dá a posibilidad de enmendar, enmendamos. E si quen decide son a soberanía popular e os votos, deciden. Si non é así, que mo digan e punto. Pero entendo, e así se me dice, que o procedimento a seguir que está legalmente recollido das normas de aplicación. Por lo tanto, si non é así, non pasa nada, non se fai. Eu, se quero traer unha moción, claro que a podo traer, pero se a lei me permite enmendar, enmendo. Como se fai unha emenda dun pleno? Vamos a ver, yo no le estoy diciendo que usted no esté en su derecho para enmendar o no. Yo lo que creo y lo que plasmo en esta mesa y en este plenario es de que no me parece normal que se mezclen unas cosas con la otra, pero bueno. Bueno, temos un problema. Usted tiene la mayoría absoluta, está clarísimo. Esto non vai de mayorías. Bueno, pero usted tiene los votos suficientes para si quiere enmendar que esto se enmiende. Efectivamente, está dentro de su derecho. Señora Bouzós, isto non vai de mayorías, isto vai de legalidade. Si eu podo pedir enmendar unha moción, que podo, sí, e esa enmenda hai que sometela a votación e ver se pasa, sometemos a votación e se pasa, se enmenda e despois se vota a moción. Eso é o que me dicen a min os servicios xurídicos deste Concello. Por lo tanto, eu non sei se é verdad, se non, pero teño que creerlle a quen verdadeiramente sabe. Se quere vostede, pode aínda está a tempo de deixar a moción encima da mesa. E se non, pois o que me digan. Yo voy a llevar mi emoción hacia adelante. Yo sigo diciendo, no me parece normal, pero bueno, que está usted en su derecho. Ya lo sé, señor Ferreira, está usted en su derecho, está usted en poder llevarlo adelante. Haga usted lo que crea pertinente, nada más. Y si no, pues... No, pero bueno, funcionando. Pero bueno, desde el momento que se falla en este caso. Si quieres hablar, desde mi punto de vista, no es desde mi punto de vista, la norma no recoge todos los supuestos, pero es la generalidad, porque por lógica, una moción, si tú quieres enmendarla, se debe proceder a votar eso. Entonces, no me claro, con la norma literaria en la mano, no. Con una interpretación lógica de la norma, sí. Pero, ¿qué hacemos? Yo soy darle por ahora. Bueno, No, eu vou dar a palabra ao secretario do Concello e que o secretario decida, que diga en todo caso se é así ou non é así. Eu disto non sei. Se me plantea enmendar unha moción, como tantas veces se fixo en estes plenos, e Pauliño enmendaba moitas. Bueno, pues nada, eu sei que ustedes se teñen que paralo de alguna maneira, como sea, pero non é cuestión de parar nada, é cuestión de legalidade. Eu gustaría que falar. Sí, pero non queren que fale primeiro o secretario ou queren falar ustedes? Porque a mellor o aclara. Bueno, pues veña, falen ustedes. Quen quere? Usted mesmo, señor Araújo. Vamos a ver, isto, señor alcalde, non é un problema de legalidade,
Este é un problema de democracia, que é distinto. É un problema de democracia. E aquí neste pleno, a única vez que se intentou facer isto, hubo un Cristo de Dios es Cristo. De acordo? E non foi adiante. Porque por esa regla de 3 eu mañán presento unha moción aquí contra as corridas de touros e usted dalle a volta e aproba a moción, a miña moción, a favor das corridas de touros. Pois que bonito, verdad? Por onde se veu iso? Outra cousa é que a persoa ou o grupo propoñente acepte a enmenda. Entón, sí, pero se iso non é así, isto é un disparate democrático. Eu non sei o que di a lei. Eu supoño que, en todo caso, o que si se fixo outras veces foi a moción que se modifica, a veces votouse a inclusión da enmenda previamente aceptada polo propoñente, pola persoa que propoñera. Entón, eso sí, votase a enmenda, a moción coa enmenda aceptada, pero non que dende unha maioría, e que entón, imagínese vostede o disparate que se pode crear no resto dos parlamentos do mundo. Usted dase conta, un parlamento, un congreso dos diputados onde a oposición propón A e o goberno, como ten maioría, dalle a volta. Non, a ver, a min, eu ouso todo o que usted dixo da Xunta, estou de acordo, Non lle estou dando a volta a nada, Non, carai, si non. Eu estou de acordo con eso que vostede propoño. E, máis, digolle, bueno, facemos aquí agora unha declaración institucional e seguramente sae por maioría reclamando todo iso da Xunta. De acordo? Pero outro é un disparate democrático. Bueno, pois iso tendrán que... É un disparate democrático, non é unha cuestión de legalidade. A ver, tendrán que... Dende logo non imos participar nesta historia. Isto é moi sencillo. Porque hoxe o da señora Bouzós, pero mañán é calquera moción nosa que usted, como ten maioría, pois dalle gana de darlle a volta e acabouse a democracia neste pleno. Bueno, vostede pode tirar por esa vía, con nós non conte, Vale, me parece moi ben que non conte con ustedes. Eu solo o que estou a incluir en esta moción é que un punto máis da mesma de que queremos enmendar e por un punto máis de tamén instar a Xunta de Galicia a todas esas cousas que dixen. Si as acepta, se colocan. Si non as quere aceptar, pues vamos a ver, yo considero que verdaderamente nosotros tenemos una moción como Grupo Partido Popular sobre un punto concreto. Me parece muy bien y me parece increíble que usted con una moción que trae el Partido Popular exponga ahora mismo todas las necesidades que al parecer tiene de la Xunta. Increíble que lleve 4 años gobernando, increíble que ya lleve todos estos meses gobernando y hasta el día de hoy los viene a sacar, ¿no? Por así decirlo. Le he pedido 4 años. Bueno, los viene a sacar ahora mismo con una moción que trae el Partido Popular. Me parece también increíble que hable usted de presupuesto, ¿no? Del plan Concellos y todo lo demás, y que quiere también de la Xunta. Es que es verdad, como el plan Concellos de Diputación que se aprobó reduce las cuantías que van a dar a los concellos, es normal de que ahora la culpa va a ser de todos menos de lo que les corresponde, ¿no? Yo sigo diciendo, verdaderamente aquí se ha traído una moción sobre una curva y sobre unos quitamiedos en la curva de Armeiro, y nosotros de ahí no nos vamos a mover. Creemos que verdaderamente por esa regla 3, como bien ha dicho el compañero Araujo, cada uno que traiga una moción, como ustedes tienen mayoría, van a hacer al final las mociones que ustedes crean convenientes, al final nunca van a ser los trabajos que tenemos nosotros. Nosotros nos oponemos, nuestra moción va tal cual. Me parece moi ben. De todas formas, eu podo traer mocións que queira e temos a maioría como para aprobarlas, non fai falta usar as súas, Sí, me parece perfecto, pero las hubiese traído, pero es que me parece perfecto, las hubiese traído, señor Ferreira. Aquí estamos trayendo unha moción del Partido Popular. Nada máis. Voulle a plantexar unha cousa para salir de dúbidas. De todas formas, eu aquí veño ca opinión, xa lle digo, do secretario que nos acompaña. Pero vostede incluye un punto donde se lle inste a Xunta de Galicia a facer todo eso que eu lle digo? No. Traiga usted pois o noso voto vai a ser en contra da súa moción, porque a valla que vostede di está colocada, non ten efecto. É o de facer o proxecto da Diputación e tal, non fai falta que me inste vostede. Vostede empece por instar
tamén a quen ten que instar. E vostede, o non deixar que nos incluamos un punto máis da orden en esa moción, que é instar tamén a Xunta de Galicia de que faga peirarrúas e que faga limpieza de estradas e que faga o que ten que facer, e a Xunta hai que pedirlo, e ese é o momento, como tamén hai que pedir a Diputación. Vostede o que está facéndose aquí é non querer enfrentarse ao seu partido. A mí non me importa desde logo pedirlle á Xunta. Por lo tanto, se ese punto non o incluye, nos vamos a votar en contra desa moción, porque non ten obxectivo e é unha moción totalmente partidista. Vamos a ver, señor Ferreira, es que aquí se está hablando de una zona concreta que esa carretera pertenece a Diputación. No es hablar de una moción partidista, ni mucho menos. Es perfecto que cada uno tenemos que pedir a las administraciones que corresponda. Yo no estoy diciendo que no se le pida a la Xunta cuando le corresponde, pero ahora mismo esta le corresponde a Diputación, le guste o no. Le pertenece a Diputación, si le pertenece al Concello sería el Concello, si le pertenece a la Xunta sería la Xunta, nada más. Non entendo que non quere enmendar esa moción. No. Vale. Sometemos a votación a... Pero é que exactamente quede claro que se someta a votación para que vayamos aos entendidos. No, sometes a votación a moción que presenta. Sí, enmienda. Sin non acepta a emenda e sometamos a votación. Votos en contra da moción? Votos a favor da moción? Non pasa a moción. Siguiente, moción Roteiros, Concello de Gondomar, de señor Araúxo. Ben, espero que non me enmende isto con outra cousa parecida, señor alcalde. Que non me quera meter aquí unha enmenda rara. Eu, sobre este tema, que a veces está ben falar destas cousas para ir aclarando o concepto, sobre todo a principios do mandato, para que queden as cousas sentadas para sempre. Mire, os moitos votos non dan razóns. Ter moitos votos non dá razóns, nin tampouco quita, pero non dá razóns. Nin fai a un máis intelixente, nin fai a un máis nada. Os votos o único que fan é legitimar democráticamente para cumplir un programa electoral, pero non dan razóns. Ben, esta moción é un pouco mellor adiantándose. Vostedes saben que a Diputación Provincial saca todos os anos a último ano, non sei se sairía, probablemente sairá xa, ou estará a punto de sair, axudas para mellorar cuestións vinculadas ca paisaxe, cos montes, con parques forestais, incluso tamén con o obxectivo de loitar contra o lume de alguna maneira, incluso de mellorar toda esa contorna, non? Ben, o Concello de Gondomar ten un roteiro feito dende 2018, 2017, feito por unha persoa absolutamente solvente e prestixiada, un arquitecto municipal, do Concello, do municipio, un traballo no que colaboraron, entre outros, o Instituto de Estudos Melloranos, un traballo, por certo, que editou, o que pagou a edición a Diputación Provincial. Nese traballo de roteiros de Gondomar están todos os roteiros, ou moitos dos roteiros, seguramente haberá máis, probablemente, están incluso estudados desde o punto de vista paisaxístico, detalles históricos, etc. Incluso están xeorreferenciados tamén. Por lo tanto, trataríase de acceder a está o proxecto feito, cousa que tamén as bases destas subvencións que saca a Diputación sempre fala de proxectos que estean feitos. Simplemente trataríase de indicalos, acolléndose esa subvención, hai que indicalos sobre o terreo, igual hai que acondicionar algunha desas rutas, igual hai que desbrozar, non sei, pero, bueno, en todo caso, o que aquí se pide é que, aproveitando ese traballo que está en parte feito, e que, por certo, no seu día pedirase unha subvención o plan líder que dera, pero non chegaba e hubo que renunciar a ela,
Pois simplemente promoñamos ao Pleno que o Goberno Municipal, leo a proposta. Propoño ao Pleno que ao obxecto de que o Goberno Municipal remate o proxectado no 2018 acordar solicitar a Diputación Provincial de Pontevedra na liña de subvencións que corresponda e o abeiro da convocatoria de axudas para mellorar dos montes, creación de parques forestais, etc., a subvención correspondente e así proceder a sinalización dos roteiros, acondicionamento dos mesmos, etc., de acordo co indicado no libro publicado en febreiro de 2019. Nada máis. Grazas. Nos estamos de acordo con esta moción, o que pasa que a moción chega tarde, evidentemente, porque xa está un traballo de campo feito. Esta moción, o que pasa que cando se mira que ao final nos estamos xa movendo e traballando en elo, bueno, se trae unha moción e parece que se queda ben, e ademais vai a salir a favor, por iso hasta casi se pode decir que se aprobou esta moción e se fai o traballo grazas a súa iniciativa. É unha oportunidade política totalmente, pero bueno, nos entendémola ben, non hai problema, porque mire, se levamos feito cousas en isto. Primeiro, tiña que decirlle que é certo que o arquitecto deste concello, non do concello, deste concello, que é Antonio Soliño, fixo un libro, un traballo ben feito, e evidentemente maravilloso, un traballo que cando chegamos nos 2015 o goberno xa estaba feito, xa yo había encargado o anterior mandato do PP, e non lle dera tempo a sacalo adiante, subvencións e tal, pero estaba feito, co cal, cando nos chegamos e nos dixeron que esa guía estaba feita, que era maravillosa, pois aproveitando unha subvención da Diputación fixemos esa edición dese libro, 500 exemplares, incluso con unha serie de QRs e demais que te trasladan de alguna forma a outros campos de información. E desde entonces seguimos facendo e traballando en ese sentido, marcando ruteiros. Agora, por un exemplo, estamos traballando ca entidade de Morgadáns dunha nova ruta. Fixemos, ademais, a ruta temos a trazada xa prácticamente a ruta da Condesa, que son os límites do antigo Conde, do Pazo do Conde. Levamos traballado, temos varias cuestións deste tipo moi avanzadas. Por tanto, señor Araúxo, eu que sei. E máis, tuvemos reunión ainda non hai moito a Comunidade de Montes e ca entidade, donde encargamos que presentaran os seus traballos, porque as dúas líneas que van a sair, que non saíron aínda da Diputación, que hai dúas, por certo, non é como di vostede, non é tampouco como di vostede de proxectos feitos. Hai unha liña que é para proxectos feitos e hai outra que é para facer proxectos, hasta 6.000 euros, que ademais temos unha xa pedida tamén, que incluso quixemos pôr en valor isto Pedra Moura, pero aí, como ben sabe vostede, a Comunidade de Montes de Borreiros non nos deixou e non podemos levar a cabo iso porque Borreiros non nos deixou facer nada do seu monte. Outro día tuvemos unha xuntanza tamén con todas as comunidades de montes e a entidade onde se falou de todo isto. Están traballando moitas delas xa en cuestións que vamos, ao momento que saian as subvencións, máis ou menos, por un exemplo, ano pasado saíron a finales de decembro, estamos moi atentos xa, e tamén esa xuntanza de montes faltaba a comunidade de Montes de Couso, que non participa, e a comunidade de Montes de Borreiros, que tampouco. Por lo tanto, non queren colaborar con nós ou que sexa, meu respeto. Iso tamén, por un lado, quere dicir que todas as demais van a presentar os seus traballos e vamos a facer cuestións deste tipo. E vamos a, claro que sí, a seguir traballando en esta liña. Ademais, a Diputación está sacando cousas, non só eso, sino tamén estamos traballando en máis cuestións, os geodestinos, aparte de un proxecto moi ambicioso da Xunta de Galicia, da Consellería de Turismo, creo, de Nava Castro, dos geodestinos, que vamos a presentar en Fitur para o mes, e onde engloba moitos concellos, creo que somos 14, excepto Vigo. Bueno, ben, me parece ben, temos que traballar por aí todos, e eu me alegro moito tamén que tanto a Xunta de Galicia como a Diputación estén abrindo ademais este tipo de axudas donde podamos nos acollernos. Nada máis.
Sí. Non, nada, simplemente que, bueno, eu alégrome moitísimo que según este segundo spot publicitario que usted acaba de soltar aquí, que estean traballando nestas cousas, non? Vostede é un faltón. Bueno, é un spot publicitario, digo yo con todo o cariño do mundo. Sí, hombre, sí, pero digo yo con todo o cariño do mundo e respeto. Porque tamén lle podía decir moitas cousas. No, porque a mellor parece que somos parvos os que estamos aquí, non? Entón, traballen nesto, que é o que hai que facer. Como traballou vostede? E polo ben de... Eu traballei onde como pude e onde me deixaron. Pero non quero abrir ese debate, non o abra usted, por favor. Non o abra, porque entón imos debatir. Non o quero abrir con vostede. Non o abra, máis vale que non o abra. Non quero perder o tempo a falar con vostede de eso ni un... Paréceme moi ben que non o abra. Entón, paréceme ben que se traballe neste tema e estean atentos a esa subvención que vai sair. Por certo, vou a contestar unha cousa só, depois doulle permiso para volver a cerrar si quere, todo o demais. Non se sinta... xa que me saca esa cousa que incluso vostede decía dos medios de comunicación que Fenosa colocou un poste diante dun cartel dun petroglifo dunha subvención que nos pedimos tamén, e que a Xunta nos autorizou. Estradas. Sabe que o seu concelleiro puxo os cartéis onde non eran? Donde a Xunta non lle marcou, por iso quedou detrás, igual co de Couso que está diante dunha entrada, dunha propiedade. Pois ese de Tucho, vostede que tanto acusa a Xunta e a Fenosa por porlle diante un poste diante do cartel, se puxera o cartel donde tiña que estar e donde estaba autorizado, non estaría o poste diante, curiosamente. Pero como hai que falar con conhecimento de causa e primeiro mirar, agora remate. Bueno, eu non teño por norma nestes anos e non discutir no pleno sobre notas de prensa e cousas destas. Portanto, non o vou facer agora, non? Seguramente andou vostede co metro ali a medir máis aquí máis para lá, probablemente. Eu eso non o sei, non afinei tanto. Eu non afinei tanto. Vostede sí, porque anda co metro medindo e todo eso. Pois perfecto. Traballemos sobre isto que o que ahora toca. Gracias. Grazas. Sometemos a votación este punto. Votos a prol da moción. Queda aprobada a mesma por maioría absoluta. Absoluta non, por unanimidade, perdón. Pasamos á seguinte moción. Moción do Partido Popular que presenta Julio Fernández. Moción para o arranxo urxente do camiño da Sequiña ante o derrubamento acontecidos no mesmo. Exposición de motivos. O venres 13 de decembro produciuse un desplazamento de pedras e terras no camiño denominado Camiño da Sequiña, que vai dende a estrada que suba a San Andrés ata o camiño do barco, grafado no inventario de ben municipal nas follas 9293. Segundo nos fixeron saber, unha veciña do lugar a piques estuvo de caer sobre ela, xa que o pouco de pasar polo camiño sentiu as súas costas o ruído das pedras ao cair sobre o camiño. Durante 2 días estiveron os veciños incomunicados ata que operarios do Concello procederon á limpeza do camiño. Este pasado mércores, e uns metros máis adiante, produciuse outro derrubamento de cascotes e terras sobre o mesmo camiño. O día seguinte, xoves, tiveron lugar outros 2 derrubes en 2 zonas distintas do camiño. Por sorte, en todos os sinistros non houbo que lamentar danos sobre as persoas. En marzo do ano 2018 se produciran 2 derrubamentos en 2 sitios distintos do muro da finca denominadas As Outeiras, que deixaron daquela a 2 vivendas incomunicadas. O propietario da finca solicitou autorización para a reparación e consolidación do muro, sendo autorizadas mediante resolución de toma de razón de 17 de abril de 2018. No pleno do 18 de abril de 2018, un mes despois, debatouse e aprobouse por unanimidade neste pleno unha moción presentada sobre a mesma problemática, onde na parte positiva o señor Gómez argumentou que é un camiño que é moi estreito, un camiño que dá servizo a un montón de casas, pero se persoas non toman medidas, eu creo que sí, que está disposto a retirar 3 metros, pero non está en posición de facer o muro. Pero haberá alguén que teña que facelo. Primeiro polo servicio que dá, segundo polo risco que ten. O risco é enorme, eso é para quedar enterrado ali alguén. Eso é grave, o risco é enorme. Polo cal, non sei se facer o muro ou ir a anchear. Pero eu o que pido é que se tomen medidas urgentes para aquelo. Eu creo que o concelleiro de obras xa estivo mirando ou alguén máis. Hai que tomar medidas urgentes neste tema, é un tema de máxima urxencia para velo. Era o que argumentaba daquelo o señor Gómez.
No mesmo pleno, o alcalde contestou que si coñecían a situación, de feito estivo o concelleiro ali mirándose o muro, o camiño en sí é estreito, pero está ben, e o muro pois ameaza con derrubarse. É un muro de propiedade privada, está pendente dos informes técnicos como outros dous, e hai que buscar solucións a eso. Chegar a un acordo coa propiedade, pero sí, evitar ese dano, en eso sí que estamos, e na mínima se adotarán as medidas. Argumentou tamén o señor Araújo engadindo que el falara tamén co propietario. O propietario efectivamente non ten absolutamente ningún problema en encender os metros que se sean necesarios, pero que estaban falando dun muro bastante alto, sobre todo moi longo, falando de 50 ou 60 metros. Entón, el di, bueno, se o Concello axuda ou fai un muro, os metros de terreo están aí, entón eso é o que debemos ser conscientes todos. Pero se efectivamente o muro está avalado en situación de perigo. Despois de todo isto, nada se fixo nese muro e chegamos a situación que mencionamos máis arriba, mantendo o grave risco de que siga caendo o citado muro, agravado se cabe aínda máis polo paso do tempo. Falando do tema con os propietarios das fincas nas que se produciron os derrubes, estes manifestan a súa disposición a ceder o terreo necesario para a construción do muro e a chegar a un acordo co Concello para a realización das obras. É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Gondomar somete a aprobación do pleno o seguinte acordo. O Concello de Gondomar levará a cabo as seguintes accións para resolver o problema anteriormente exposto. Redacción dun proxecto para o retranqueo de construción dun muro de contención que solucione dunha vez os problemas de inseguridade en comunicación dos veciños do lugar e a reposición do firme existente. Negociar cos propietarios das fincas afectadas a cesión dos terrenos necesarios para a construción do muro e labrar a cabo as obras necesarias co consenso dos mesmos. Gracias. Mire, nos parece ben o que vostede trae aquí, pero isto xa está máis que falado. Eu voulle decir que nos vamos a votar en contra desto, por a razón que lle vou a decir. Primeiro, este é un muro privado. Por lo tanto, o Concello non lle vai a facer un proxecto a ningún particular para que faga un muro de contención e que aguanta as terras. A foto xa di todo por si sola. Este señor, sinto moito, pero ten que facer un muro de contención. Si procede, habrá que mirar a altura das normas, que a mellor non pode ser de 7 metros, igual ten que facer asocalcado, como marca a norma. Habrá que deixar a delineación de retranqueo, o eje, 4 metros, si procede, ou 5, o que sexa, non? Entonces, nos, en este sentido, entendemos a preocupación que poida ter esta persoa ou dos problemas que poden ter os veciños. Estamos dispostos a buscarlle solucións, pero que non podemos facer é con cartos públicos, pois de entrada facer un muro de contención, primeiro porque a mellor non se pode facer, e pagar un proxecto, ademais, ten un problema de contención. E iso é o que lle digo. Cando dice que deixan os veciños incomunicados, eu creo que vostede está errado. Hai unha entrada por outro sitio para comunicarse e hai outra estrada. O señor Gómez sabe ben que conoce eso perfectamente, de incomunicados, nada, isto de, hombre, que he visto aquí, un muro caíu, despois ao 2 días volveu a cair, iso de aí, chegamos a pensar que hai algún tipo de... O camiño por outro lado, se pasa unha carretilla xa é bastante. É un camiño... Pateno ainda esta semana É un camiño de carro por onde se pasa, e como tantos camiños en Gondomar, eu levo vostede a moitos, e se pasa un coche, hai muros a ambos lados. E este, bueno, pues, entendo moi ben, pero bueno, é un muro que por o miro non pon a altura aquí vostede, pero igual estamos falando de un muro de 6 metros ou 7. Eu creo que xa primeiro, non quero entrar en ese tema, pero eu creo que incluso o arquitecto do Concello Municipal non lle vai a dar permiso para facer ese muro de 7 metros. En todo caso, a mellor 2,5 ou 3 asocalcado. Non o sei, non vou a falar da norma, pero nos, con isto non queremos decir que non sexamos conscientes do problema, que non o vexamos, que xa foi así, porque o concelleiro xa ten estado ali máis dunha vez, e somos conscientes, pero votar a prol de facer un proxecto e facerlle un muro, no, igual lle vou a dicir da moción seguinte, xa lle adianto tamén, en vez de eu estaría disposto a dar, no, hai que dar o que hai que dar, o que lle marca a alineación municipal, e facer un muro por aí, e mirar se se pode facer, e estas cousas, pero bueno, a seguinte vertiente xa non é o mismo. Estamos falando de estreitez, non desto. Nos vamos a votar en contra desta moción. Señor Gómez, ten a palabra.
Bueno, eu falo un pouco do tema porque é un tema que conozco, primeiro que son dali máis ou menos daquela zoa, a máis nacín ali cerca, non vivo tan cerca pero nacín ali, e bueno, esta moción se atrúen eu no ano pasado na anterior legislatura aquí ao pleno, e bueno, polo menos naquele momento saliu aprobada, estaba aprobada por unanimidade para facela ou non facela. Polo que miro, agora aquí vai salir denegada xa. Isto é o que pasa moitas veces cando cambiamos de médico e de especialista. Pensamos que o médico que nos trata que é malo, é o seguinte ao final, o millón non é malo que é bo, pero o resultado é o que hai, non? Polo que miro, según o goberno vai a votar en contra, quer dicir que vai quedar denegada. Bueno, vamos a ver, eu que lle pido, alcalde, vamos a ver, dice que non, bueno, que van a votar en contra porque non están de acordo con facer ese muro porque toca da finca de arriba e tal. Pero sí que eu son coñecedor, seguramente que aquí o concelleiro, o señor de Chamorro e todo, do risco que leva aquilo. Aquilo é perigoso, aquilo como caia, tal. Entonces eu que pido que se existe en este caso, pois o propietario da finca de arriba, pois que retire aquel muro, que faga un desmonte ou que faga un muro novo. Hai que darlle unha solución a aquilo. Aquilo nos pode traer un gran disgusto, un disgusto moi grande, porque aquilo fai unhas barrigas enormes. Aquí o señor Fernández foi a velo, eu tamén fui a velo antes, e tiño mirado moitas veces e paso por ali algunhas veces e me molestei no seu día de facelo e de facer a moción e de convencer a corporación para que votara a prol para darlle unha solución, cousa que ustedes creo que non van a dar a convencida, me parece. O que lle está falando, si que eu teño convencido que vou votar a prol, por suposto, que vou votar a prol desa moción que me encantaría que se fixera. Pero, bueno, pois según o alcalde, pois dice que non, que a lei non lle permite tal, pero sí que a responsabilidade do Concello de exixirlle, en este caso, pois o propietario da finca de que quite de aí ese risco que hai, porque aquilo estreito como é, un día cae e queda alguén ali enterrado, bueno, coñecerán a zona, non vou a explicarlo máis. O que pido que, por favor, que se dea unha solución e que non teñamos que falar con isto en outros términos. E, bueno, o meu voto sí que vai ser a prol, teño por seguro por vostede, por os veciños, aínda que cambiaran de médico e de especialista, este especialista vai a seguir curando no que poida. Moitas gracias, nada máis. Gracias, señor Gómez. Escoitar moitas veces a dous facultativos axuda. Nos non volvemos a decir yo mismo, do seu momento esta noción viu, nos considerábamos bo estudala, mirar o plantexamento dese problema, pero repito, o Concello de Gondomar tomará medidas incluso ca orden da execución por parte da propiedade ou multas coercitivas ou que falla falta, porque así se fixo con outros muros. Pollolle un exemplo, Camiño Laranxo tamén se lle meteu multa coercitiva hasta que o propietario fixo o proxecto e fixo o muro, e agora pois podemos decir que está prácticamente que ainda estamos da última actuación. E non sei, pero o que non pode facer o Concello é que unha persoa que teña o muro que se está caíndo para a carretera, que o Concello vaya ali, que faga o proxecto, lle faga o muro e que gaste pois 40 ou 50.000 euros ou que sexa, que non sei, non procede, oye, ten que aguantar as terras e como esos moitos máis. Eu non sei, eu creo que non estamos facendo nada do outro mundo, non é que cambiásemos de médico. Cando este trouxo este tema aquí, que xa había estado o concelleiro, fomos ali, foron os técnicos, o miraron, o valoraron e a conclusión é mire, que ten que facelo, ten que arreglar esa situación. Un muro de terra de 7 metros de alto, veñen estas chuvias e cae todo, claro que sí, e pode pasar unha desgracia, pois tamén. Pero de aí a que teñamos que facer un muro de pedra de atios desta envergadura, pois, hombre, esperemos que non. A barandilla, non sei, vamos a por nós tamén. Bueno, algunha cuestión máis? Remate vostede. Vale, eu como xa lle dixen antes, estuven ali falando cos propietarios destes muros, non? Un deles tiña aberto, según me fixo saber, que tiña aberto xa un expediente polo muro. El mesmo fixo unha alegación o 17 de xullo, quero recordar, o 17 de xullo, e ainda está a día 12 agardando a que se lle contesta esa alegación, non? O muro sigue caíndo, Entonces, nós o que pedimos é, sobre todo, por unha parte, aproveitar que os propietarios están dispostos a ceder ese terreo, están dispostos a facilitar
que se poida arranxar ese camiño dunha forma definitiva e que tamén se facilite o acceso por parte do resto dos veciños por ese camiño, porque se o camiño se repara, o muro se repara según vai caíndo na zona en que está, pois o acceso que teñen os veciños, pois a verdade, os que pasamos por ali estes días podemos mirar que é difícil pasar incluso con un coche. Incluso con un coche é difícil pasar. Entonces, solucionaríamos dous temas dun golpe, non? É dicir, primeiro, evitaríamos o risco que hai de caída, o risco que hai de que poida pasar algunha desgraza nese camiño, e o segundo que facilitaríamos o acceso aos veciños desa zona. Vale, eu só para non polemizar máis ese tema, xa sei que ten expediente e todo o demais, é o que ten que ter unha reposición, aí ten que adoptar as medidas de seguridade e ten que evitar ese problema a terceiros. No expediente o que se pedía que fixera todo o muro, ele alegou que só estaría disposto a reparar o muro caído, segundo, bueno, ele aí ten informes técnicos e demais, non? Entonces ele está pendiente de que se conteste ese informe, nada máis. Hai dous propietarios. Hai dous propietarios, e só se abriu o expediente a un, porque o outro díxeme que non recibira nada. Bueno. Foi o que me dixeron a mí. Sí, pero deu parte seguro, pero nadie lle dixo que tiña que arreglar o muro. Sí, dá parte seguro, seguro arreglo no mismo sitio onde estaba, pero 2 metros máis adiante vai seguir caindo o muro. Vamos a ver. Seguimos tendo os problemas de seguridade. Os problemas tendremos con ese e con 50.000 muros en Gondomar que se desploman cas choivas, e que ese é un problema que vamos a abrir expediente, se non o ten aberto tamén o outro, quen sexa que adopten as medidas cautelares de seguridade do que sexa para evitar ese problema, pero de aí eu sinto moito que daí a que lle faga o muro o Concello, eu os por hoxe, por os datos que teño, vai ser que non, vai ser que non lle vamos a facer un muro a unha persoa que iso ten un nombre, ademais. Pero que non ten por que facer o Concello todo o muro. Eles estaban dispostos a negociar a forma de construir o muro. Igual, cedéndoles o terreno, eles farían parte do muro e o Concello facer para outra parte. Iso sería cuestión de negociar o cos... Eu pido que se negocie cos propietarios de como facer ese muro. Non, vostede non pide que se negocie, pide que se redacte un proxecto para o retranqueo da construción do muro de contención. E despois negociar, pero primeiro o proxecto. Entón, eu primeiro teño que facer un proxecto aí para facer un muro dunha propiedade privada. Gastar a mellor 6, 7 ou non sei cantos mil euros do proxecto e depois chamalo a negociar. E mentre negociamos, quen garantiza a seguridade dos viandantes e do muro? Pois primeiro habrá que adoptar as medidas necesarias independientemente da negociación que poida fructificar ou non. E isto, entre a administración e administrado, é moi sencillo. Isto desde o urbanismo se xestiona, se fai a visita ao arquitecto, se adoptan medidas, como se hai que facer o que haya que facer. É que isto é un tema, non é política, isto é un tema de legalidade e seguridade. Na parte positiva, para mí que o pon ben claro, falado o tema cos propietarios das fincas, nas inscripcións de Rubes, estes manifestan a súa disposición a ceder o terreno necesario para a construción do muro e a chegar a un acordo co Concello para a realización das obras. Vale. Para mí, o digo bastante claro. Sí, o digo usted, pero non o digo propietario, É cuestión de falar tamén cos propietarios. Igual non sabe moi ben o acordo que pode chegar con eles. De feito, a que día que non quere facer nada. Bueno. Solo abrir expediente. Penso que a base de expedientes non se arregla todo. Queda moi ben, da oposición eso queda moi ben para esta xente. É o lógico. Bueno, mire, deixe, eu creo que isto está como está en urbanismo, hai xente que sabe máis que nós deste tema, como actuar, o concelleiro leva estado ali 60.000 veces. Eu legalmente non sei como se produce. Non sei, pero saben os técnicos do concello. E o concelleiro leva estado ali, falamos dese tema e falaremos cos propietarios se quere, pero se quere facer a delineación por onde haya que facela, non por onde lles gustaría que se fixera, porque moitas veces dou sí, pero dou 1 metro, pero cando dices que ten que dar 4, entonces a cousa cambia. E aquí, mire, non estou para facer muros, os por os, non quero dicir que eso non sea o caso, a mellor, si ten argumento jurídico de legalidade, pero non estou para facer muros en fincas privadas para aguantarlle as terras a quien lle cae un muro cas chuvias. Punto. Sometemos a votación esta moción. Votos a prol da moción. Nos vamos a votar en contra.
Votos en contra da moción. Pasamos á seguinte moción. Que votou a señora Rodríguez. Pode que votou, me dio o secretario que non se deu conta. Gracias. Punto número 13, moción camiño do barco. Ten a palabra señor Julio Fernández. Esta é unha moción que está no mismo barrio, pero pola parte de abaixo, dicir, noutra zona. É o chamado camiño que vai dende a escola da Sequiña hasta o barrio do Barco. E paso a ler. En maio do ano pasado, un grupo de veciños da Sequiña na parroquia de Bañufe presentaron no rexistro do Concello un escrito denunciando o estado no que se topaba os primeiros 20 metros do camiño do Barco, que comeza na estrada provincial 2305, fronte á escola e discorre polos barrios de A Sequiña, Barco ata San Andrés, que amazaba co derrube. En dito escrito, asinado polos veciños, viñan solicitando que se construíra un muro para impedir a caída do camiño e que o terreo necesario para a construción do citado muro sería cedido polo propietario do terreo colindante na parte inferior do mesmo. Dende esa data, o camiño foise deteriorando, chegando ao punto de que os camións de gasóleo para calefacción ou mesmo as ambulancias que teñen a necesidade de pasar por ese lugar para recoller algunha persona maior, néganse a facelo polo risco de caer polo barranco. Este asunto xa foi tratado no pleno do pasado 18 de setembro de 2018 no punto de regos e preguntas e ante a cuestión do señor Gómez, o alcalde contestou sei que o concelleiro está neste senso falando cos propietarios para facer a cesión desa propiedade para poder ensanchar o camiño e poder facelo accesible, coa dificultade que conleva isto moitas veces, de localizar os propietarios e poñelos de acordo neste senso para que cedan. E moitos deles nestas ocasións se aproveitan para pedir que se faga un muro de X metros e non se lle podo dicir agora mesmo máis, pero se rematar comentámoslo, sei que niso están e escoitaba antes por aí de que si vostede era o propietario para que lle estou oindo que non. O señor Gómez contestou ao propietario deste terreno que hai pola parte de abaixo da carretera ou do camiño e da miña familia, claro, por suposto que sei que non hai ningún problema, son os meus pais e non hai problema por poñer iso, por iso non hai problema. Hai problema porque o Concello o que ten que facer ese arranxo porque o terreo queda pola parte de arriba. É por ello que o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Gondomar somete a aprobación do Pleno o seguinte acordo. Levar a cabo as seguintes accións para resolver o problema anteriormente exposto. Redacción do proxecto para a construción dun muro de contención na parte inferior do camiño do barco, na zona marcada no plano asunto e a reposición do firme existente, e negociar co propietario da finca afectada para a cesión dos terreos necesarios para a construción do muro. Xa sei que antes decía que iba a votar en contra, pero bueno, neste caso é diferente, do que se trata é de soster un camiño público, que é o Concello quen ten que sostelo, e evitar que poida caer alguén por nese camiño. Ben, me alegro que polo menos en este caso diga quen ten que facer o que é o Concello porque ten que soster as terras. Do outro caso ten que sostelas o Concello tamén, inda que non sea do... pero bueno, aquí é distinto. Mire, aquí vamos a votar en contra non porque non se vai a facer actuación e se este traballando, porque simplemente votamos en contra porque isto de ir ao sitio cando xa estamos fartos de ir e falando para quedar ben, pois non vai que a nosa forma de ser. Mire, esta propiedade que marca usted de amarillo, que ainda habría que seguir conseguindo máis propietarios, porque senón o camión do gasóleo depois chega aí e non pasa a ambulancia, porque se lle consiga a cabeceira o primeiro campo, pero despois non é capaz de conseguir os demais, vamos apañados. Queda ben co primeiro propietario, claro, queda ben. Sabe de quen é o primeiro campo? De Manolo Gómez, do que está aquí. Todo, hasta o final. Hasta arriba no. Bueno, hasta aí. Sí, fale. No, o terreno, vamos a ver, aquí lo claro, como non vou a coñecer, entrando da carretera que vai a Nande, no? Entramos, e ao principio, e ali é onde hai o problema que a carretera está cedendo hacia baixo. Aquel terreo é, bueno, da meus pais, aquel terreno é meu. Eu son fillo único, o máis seguro que me quede para mí. Entonces, aquilo xa se fixo un gran trozo de muros hasta lá adiante. O que pasa é que non chegou hasta aquí. Se fixo un trozo de Rosa Porriño, depois un de Formigón, e depois hai un trozo hasta a carretera que vai a Nande, que está sin facer. Ese trozo que hai que facer é todo na miña finca. Pero aí ancheouse. Anchearon hasta onde quixeron. Como se ora o fan, poden anchear hasta onde queiran. Non hai ningún problema. O terreno está a disposición. Home, non van a facer 20 metros, non? Pero sí, o normal.
Sí, os englobe, sí. No. Pero o trozo que solicitan, o que é necesario en este momento, sería desde a carretera principal hasta onde está feito outro, xa. Hasta aí o terreo solamente, e non solamente, sí, non hai ningún problema, bueno, eu penso que é necesario facelo, o terreo, pois, cando queiran, preparamos o documento que sea necesario para poñelo a disposición do Concello, sin ningún problema. Ben, xa habíamos ultimado algo desto, e máis usted. Bueno, pois, o dito, isto vamos a miralo e vamos a, non sei, eu tamén aí quedo supeditado ao que diga os técnicos municipais, de que moitas veces nos atopamos con cuestións que non reparamos, muros tradicionales que non se pode pillar, unha cousa e outra, non? E vamos a seguir traballando en isto. Temos que decir tamén que incomunicados non que teñen outra entrada, tamén é certo. Iso tamén hai que decir, teñen outra entrada para acceder, non é que teñan solo esa, o cual en Gondomar hai moita problemática de camiños estreitos, hai que optimizar os recursos e moitas veces porque un insista e fale pois ca oposición e trae unha moción e tal, tampouco quere decir que vayan a conseguir todo, é así, hai que ser objetivos e sinto moito que sea o tío do concelleiro noso tamén, pero bueno, iso hai que miralo, vale? Bueno, votos a prol da perdón, peche. Non. Home, o de falar só dixo tamén o 18 de setembro do ano pasado, xa fai máis dun ano. Non sei se hai moito que falar por ese camiño ou non hai tal, porque xa daquela manifestara o señor Gómez que estaba disposto a ceder sin problema ningún, daquela tampouco se fixo nada por miralo, non? Non é que sexa unha persoa o tío do concelleiro que... Pero en todo caso eu fixo constar non na propia moción, sino na presentación da moción. Digo porque ás veces parece ser que eso non se lee e entón pues, a veces pode quedar alguna petición fora. Non sei se hai que meter esas peticións dentro da propia moción. Xa lle dixen a última vez que era un caso moi especial do sucesivo, non van a ler as mocións nadie que non sea concelleiro e que non teña representación electa dos veciños de Gondomar. Si quere traer usted unha moción... Iso supoño que será mentras non se aprobe o regulamento de participación veciñal, que agardamos que vostede aprobe en algún momento, porque aí se contempla que colectivos sociais poidan presentar... Sí, pero non me fale... Claro, que vostede está dando por sentado que nunca no seu mandato vai a dar posibilidade a que a sociedade, que é a quien nos representamos, poida tomar a palabra. Nós somos os escollidos e o único que podemos falar neste pleno. Pois realmente ás veces quen ten que decir son as persoas as que nos representamos, non os que estamos aquí. Eso é tamén unha norma básica de democracia que debería tamén contemplar, facer os plenos participativos, Rodríguez, igual que os orzamentos, pero en todo caso continúo. Señora Rodríguez, por alusións, xa que vostede dice, todo o que se está levando a cabo en este plenario está regulado por norma. Hai un ROF, un RON, hai unha lei de bases, non nos inventa. Gondomar non é un partido, non é un concello independiente. Eso está sometido ao sistema de leyes establecido para todo o país. E cando digo país, digo España. Vale? Non me invento nada. A lei o que dice é que cando algunha asociación ou algunha persoa quere pedir a palabra para falar sobre un punto da orden do día que veña a este plenario, pode pedilo por rexistro e con antelación, e ao final dos puntos da orden do día o presidente do plenario poderá darlle a palabra. Eso está establecido así do sistema democrático noso, son allí, Constitución do 78. Tranquila, muller, que todos somos humanos, todos nos equivocamos. Eu amo tanto a Constitución, estou encantado, son unha persona tremendamente constitucionalista e sei do que falo, ademais, cousa que vostedes igual non saben ni a mitad do que pon a Constitución española, pero eu sí. Pois para o que sirve, entre outras cousas, para que vostede poida estar sentado aquí representando e falando, para iso sirve. E sirve. Oye,
que vostede haya nacido antes que a min é problema seu, vale? Sí, pois iso non mo diga a min. Eu non vou entrar en eses debates agora aquí de independentismo. Mire, non vou a perder ni un minuto. Sabe onde estamos? Mire, voulle dicir unha cousa. Podemos volver ao punto, por favor, señor alcalde? No, voulle dicir unha cousa. A ver, señor Araúxo, vostede que fala, vai por libre sin pedir a palabra, que pasa? Que por levar 40 anos aquí ten dereito a poder falar cando quere? Perdón. Bueno, é que eu sei que se me acalora moito cada vez que falamos destas cousas de Estado. Bueno, dígolle que aquí non se quita a nadie dereitos ni libertades, simplemente acollémonos ao que está establecido. E entonces as mocións que nos presentan, os 17 que estamos aquí, e entonces usted lee a moción en nombre de quien queira, que xa bastante lle deixo, como presidente do plenario, poder, porque podía, non tiña por qué. Entonces, que quere? Que cada 2x3 suba xente a falar aquí, a expor mocións e tal. Entonces, que facemos dun pleno? Isto é un órgano colegiado debidamente regulado, serio. Isto é unha institución. Vale? Nos guste ou non? E mentre se usted aquí sentado como presidente, así vai a ser. Meta no ben da cabeza. Así que xa, lea a moción. Bueno, para empezar, rogaría que non me fale nese tono, porque parece que me está abroncando e non me eu parece... elijo tono non que me considero. Non me parece... É mellor o seu tono, non me parece que teña vostede dereito a gritarme. Logo, en segundo lugar, vostede sabe que aquí neste Concello, sendo vostede presidente, se aprobou inicialmente un regulamento de participación veciñal. Lembra? Aprobou. Non lle estou preguntando para que me conteste, estou no uso da miña palabra. Digo, vostede vai a defender unha moción, sí ou non? No, vai a defender a moción? É no preámbulo desa moción, sí. Pois defenda a moción. Porque vostede me estaba acusando de non sei que cousas e eu terei dereito por alusións a contestar, sí ou non? Por alusións teño dereito a contestar? Usted ten dereito sempre, muller, como non vai a ter? Teño dereito a contestar por alusións, polo que me estaba dicindo a respecto da miña persoa. Bueno, pois vostede aprobou inicialmente, logo se negou repetidas veces a aprobalo definitivamente porque non quere que fale o pobo, non quere que falen os colectivos veciñais, non quere que falen as persoas as que representamos, e entón aprobou inicialmente ese regulamento no cal eu me baseo, o sea, que aspiro a telo e, por tanto, agardo que en algún momento se aprobe definitivamente e podamos ter uns plenos participativos onde a sociedade deste, o sea, os veciños e veciñas de Gondomar teñan a posibilidade, ou outros colectivos que teñan a ben, poidan intervir nos plenos. Entonces, espero que non sea unha declaración intestión. Insto para que defenda a moción que non ten nada que ver o que está a falar. No, claro que non. Vostede iniciou o tema. Moción polo impulso de políticas para atallar as causas da emigración en Galiza, proposta por Vía Galega, Plataforma Social en Defensa dos Dereitos Nacionais de Galiza. Exposición. No poema para a Habana, a nosa poeta Rosalía de Castro plasmou con especial sensibilidade o drama da emigración. Un drama non persoal, senón tamén social e nacional. A emigración provoca desarraigamento, familias rotas e conduce tamén a desertización económica e a perda de horizonte de horizonte de futuro dun país. 156 anos despois da publicación de Cantares Gallegos, este drama dista moito de ser unha triste lembranza do noso pasado. Segundo os datos do Instituto Galego de Estadística, nos últimos 10 anos emigraron de Galiza 216.413 persoas con idades comprendidas entre os 16 e os 54 anos, idades nas que se concentran a maior parte das persoas demandantes de emprego. Nese período, 79.529 persoas con idades comprendidas entre os 16 e os 29 anos abandonaron o noso país. Mozas e mozos que, ante a falta de perspectivas de realización persoal e laboral, tiveron que coller a maleta para se gañar a vida fora. Unha sangría para unha sociedade que criou e formou a unha xeración para que o seu coñecemento e o seu traballo contribúa ao progreso de outras sociedades na vez de reverter no país. A emigración mesmo está a poñer en perigo a propia viabilidade de Galiza. O impacto da emigración é evidente no noso
demográfico e no avellentamento da poboación. A poboación activa de Galiza, persoas entre 16 e 65 anos que están traballando ou buscan emprego, representa menos da metade da poboación total. Na época na que Rosalía escribía para Habana, a poboación de Galiza representaba o 11,5% da poboación total do Estado español. A súa densidade de poboación duplicaba a media estatal. En 1900 a porcentaxe descendera ao 10,64%. En 1950 situábase no 9,26% e en 2018 era só do 5,74%. É dicir, o peso relativo da poboación de Galiza no Estado español reduciuse a metade e en 2018 a nosa densidade de poboación situouse por vez primeira por debaixo da media. Algúns xa denominan a esta realidade a Galiza minguante e se non lle poñemos remedio a esta sangría poboacional significará a morte a medio prazo de Galiza como ente colectivo. A condición periférica e subordinada da nosa economía, a destrucción de parte importante da nosa base productiva, a precariedade no emprego e a ausencia de políticas ambiciosas de igualdade e fomento da conciliación están na base do devalo demográfico do país e o aumento da emigración. Por todo antedito, o Pleno do Concello de Gondomar adopta as seguintes acordos: dirixirse ao Parlamento de Galiza para que tome en consideración a emigración como un drama social e nacional, conciba este problema como unha emerxencia nacional e outorgue prioridade ás políticas que ataquen as súas causas, instando a Xunta de Galiza a impulsar políticas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e creen as condicións para favorecer o retorno das nosas persoas emigradas. Instar o Parlamento de Galiza a constituir no seu seo unha ponencia sobre a emigración galega co obxecto de que, no prazo máximo de 5 meses, estude e propoña as medidas e políticas necesarias para rematar con este drama que ao longo da historia e actualmente golpea o pobo galego. Deben ser eixos destas políticas a defensa da base productiva do país e dunha economía autocentrada que movilice os enormes recursos do país para xerar emprego e riqueza en Galiza, a creación de emprego digno e de calidade, o desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e favorezan a conciliación da vida laboral e familiar, o compromiso desde o goberno municipal con políticas que promovan e lle dean forza aos sectores estratégicos e o tecido industrial de Galiza, nomeadamente o agrogandeiro, forestal, marítimo, pesqueiro, enerxético e das tecnoloxías da información e a comunicación. Sen máis. Rematou? Sí. Sometemos a votación esta moción. Votos a prol da mesma. Abstencións. Queda aprobada. Pasamos á seguinte moción. Ten a palabra a señora Rodríguez. Que te iba a decir? Dicir que esta moción efectivamente estaba pensada para o pleno de novembro, que aínda estamos a esperar que nos explique o alcalde por que non se convocou e, por tanto, claro, este pleno acumulo unhas cuantas porque non se puderon tratar no pleno ordinario de novembro que non se fixo. Moción polo 25 de novembro. Exposición de motivos. Cada 25 de novembro os titulares, os minutos de silencio e as declaracións institucionais lembran a vixencia da violencia machista e do sistema patriarcal. Así mesmo, o feminismo galego volta a saltar a rúa como cada vez que somos asasinadas ou agredidas. A violencia machista exercida contra as mulleres é un problema de primeira orde, contrario aos dereitos humanos e que a escala mundial representa un auténtico xenocidio diante do que os titulares, minutos de silencio e declaracións institucionais de cada 25 de novembro son insuficientes. Históricamente, a violencia foi minimizada, ocultada e invisibilizada e os avances que levamos feito responden á capacidade transformadora do feminismo e dos movementos de mulleres en Galiza e no resto do mundo. Nos últimos anos asistimos a movilizacións históricas en Galiza que dan cumprida conta da fartura diante dunha situación que é insostível. Nos últimos anos as respostas aos feminicidios que impulsa o feminismo galego aumentaron en número de convocatorias e en asistencia. Así mesmo, asistimos a dúas folgas históricas no 8 de marzo de 2018 e 2019 que superaron toda expectativa.
Se ben é certo que temos dado pasos adiante como sociedade na visibilización da violencia machista, fica moito por facer. É clave aumentar os recursos dispoñíveis e é clave tamén visibilizar todo tipo de violencias machistas, sen limitarse á violencia máis visível. É evidente que é a violencia física e a súa manifestación máis extrema, o feminicidio. Nesta moción queremos poñer o foco en dous tipos de violencia machista de enorme gravidade, a violencia sexual e a violencia económica. Un dos debates que o feminismo conseguiu colocar na senda pública é o da violencia sexual. Movementos como PRIN Acoso ou Me Too, así como a resposta a casos como da Manada, marcaron un antes e un despois na conciencia colectiva e deben marcar un antes e un despois tamén na resposta das administracións públicas. É preciso recoñecer a importancia e gravidade das violacións e agresións sexuais na nosa sociedade e a insuficiencia nos recursos de intervención e atención. Segundo datos do propio Consello Xeral do Poder Judicial, hai un 80% de feitos delictuosos que non son denunciados. Malia isto, as denuncias mostran que se está producindo un incremento das agresións e as persoas expertas da cadea judicial e da atención alertan, ademais dun incremento na súa brutalidade. Así mesmo, a Fiscalía Xeral do Estado alertou nas súas recentes edicións da Memoria Anual sobre o aumento da violencia e os delitos de natureza sexual entre persoas máis novas e relaciona este aumento directamente coa preeminencia da pornografía nas redes sociais e como forma de educación e socialización sexual na mocidade. Galiza está dotada dun amplo marco legal que inclúe a violencia sexual como unha forma de violencia machista desde o ano 2007. Porén, o goberno Feijóo non ten feito o esforzo suficiente por desenvolver este marco e por adaptar os recursos a todo tipo de violencia. Así mesmo, compre recordar que o Estado español continúa a incumprir o Convenio de Estambul e tamén o propio Pacto de Estado que prometía avanzar nunha definición da violencia machista que supere o enfoque patriarcal e reduccionista que a limita ao ámbito familiar ou da parella. Por outra banda, convén lembrar que tamén é violencia machista a violencia económica exercida contra as mulleres. A fenda salarial do 28%, as mulleres traballamos de balde 40 días ao ano, a precariedade laboral con máis contratos a tempo parcial, temporal e discontinuo ou directamente sen contrato, o cal repercute na baixa cotización, no soldo, na prestación do paro e nas pensións. A fenda nas pensións en Galiza entre homes e mulleres é do 35%. A deteriorización dos servizos públicos que provoca que recaia sobre as mulleres unha enorme carga de traballo doméstico e de cuidados absolutamente invisibilizado e que dificulta extraordinariamente conciliar a vida familiar e laboral. E é precisamente no ámbito dos cuidados onde no noso concello temos dous exemplos de como as propias institucións públicas que aseguran defender os dereitos das mulleres, tamén os laborais e económicos, como é a súa obriga, ás veces actúan como asentes opresores. Estes dous exemplos que se presentan a continuación levaron á CIGA a convocar o seu acto reivindicativo do pasado 25N no noso concello por ser un caso significativo de violencia machista económico-institucional. En primeiro lugar, o pasado mes de setembro o Bloque Nacionalista Galego denunciou neste pleno que o prego de condicións ofertado polo Concello de Gondomar para un contrato de servicio de axuda no fogar non cumpría coa legalidade, por non valorar con mínimo rigor o traballo de cuidados desempeñado polas traballadoras, todas elas mulleres. Tras a denuncia da CIGA perante o Tribunal Administrativo de Contratación Pública de Galiza, o Concello viuse na obriga de modificar os pregos de contratación para adecualos aos prezos de mercado e con especial relevancia aos custes salariais. Consideramos unha burla as mulleres que actualmente prestan o servicio de axuda no fogar que o alcalde lles quixera vender unha mellora salarial a partir de decembro como se fose un agasallo cando intentou manter o contrato nas mesmas condicións que nos últimos 3 anos e que seguisen cobrando outros 3 anos máis por debaixo do que lle corresponde. O segundo exemplo de como o goberno do Concello de Gondomar está moi lonxe de cumprir coa súa proclamada defensa dos dereitos das mulleres, senón que é cómplice e asente tamén da violencia machista económico-institucional e a precarización dos servicios de igualdade do Concello, prestados tamén maioritariamente por mulleres para mulleres. É inaceptável que nun Concello onde hai moitísimos casos de violencia machista e moitísimas necesidades urxentes que cubrir, a área de igualdade non dispoña de orzamento propio. E como
E, como ven denunciando reiteradamente o BNG, o Centro de Información á Muller continúa sen recursos suficientes, nomeadamente de persoal, para desenvolver o seu traballo, tal como veñen indicando as avaliacións dos plans de igualdade do Concello, que en todos os casos concluíron a necesidade de incrementar a dotación do CIN. Con 3 traballadoras contratadas por horas, a psicóloga 6 horas, a abogada 21 e a xente de igualdade 22 horas e media a semana, os recursos humanos do CIN son claramente insuficientes para atender a cantidade de traballo que realizan, eso sí, con unha calidade só explicable pola súa implicación persoal desinteresada. Non se pode tolerar que o Consello Municipal da Muller leve sen convocarse desde novembro de 2017 por non ter cuberto o goberno do Concello a baixa laboral prolongada dunha traballadora, o que provocou o incremento, ademais, aínda máis se cabe, da carga laboral do resto das traballadoras do CIN e a imposibilidade de acometer a convocatoria do Consello Municipal da Muller. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Demandar do Goberno local dotación para o vindeiro exercicio económico de orzamento suficiente para a área de igualdade, incluindo o incremento no tempo de contratación das traballadoras do CIN e o incremento dos recursos económicos destinados á prevención e loita contra a violencia machista. A convocatoria inmediata do Consello Municipal da Muller, a actualización da información sobre igualdade na página web do Concello e demandar do Goberno da Xunta de Galiza o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia machista do proxecto de orzamentos do 2020, de forma que se sitúen como mínimo nun 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero. Demandar da Xunta a mellora da atención e prevención da violencia machista e particularmente da violencia sexual, adoptando as seguintes medidas: garantir a gratuidade da atención xurídica ás vítimas de violencia sexual por ser vítimas de violencia machista e impulsar unha campaña específica para a información da existencia dese recurso; promover un programa específico de formación en materia de violencia sexual para todos os ámbitos profesionais que traballan na prevención e atención de violencia machista: sanitarios, policiais, administrativos e xurídicos, educativos, administración local. C. Constituir unha mesa de traballo na que se avalíe, xunto cunha representación do ámbito judicial, policial e forense, a casuística das denuncias en Galiza por agresión sexual de cara a analizar posíveis fallos na cadea de atención e intervir no seu baixo número. Desenvolver un protocolo específico de atención á violencia sexual con especial atención ao ámbito judicial. Impulsar iniciativas no campo da prevención e sensibilización da mocidade, a comezar pola extensión antes do remate do 2020 a todos os centros de educación secundaria do país de obradoiros específicos sobre o consentimento co obxectivo de contribuir a superar a preeminencia da pornografía como referente formativo na mocidade galega, así como desenvolver as actuacións necesarias para incorporar contidos coeducativos transversais de superación da dominación sexual en todas as fases educativas. Demandar do Goberno Central as seguintes medidas para avanzar no recoñecemento da violencia sexual como violencia machista. Demandar a introdución no marco legal do concepto de consentimento para mellorar a tipificación e tratamento da violación e das agresións sexuais, así como a consideración destes delitos como delitos de carácter público. Impulsar a aplicación da directriz do artigo 36 do Convenio de Estambul, que estipula que as autoridades deben adoptar todas as medidas necesarias para garantir que o sexo non consentido sexa tratado como un delito. Modificar a definición estatal de violencia e de xénero de acordo co Convenio de Estambul, de forma que a violencia sexual sexa recoñecida como violencia machista de xénero como tal, como xa fixo a lei galega no ano 2007, e desenvolver as actuacións legais de organizacións específicas para que os delitos de violencia sexual sexan instruídos nos xulgados exclusivos de violencia machista e transferir a Galiza os recursos orzamentarios necesarios para esa adaptación. Disculpas pola extensión, pero o tema o require. Vale, gracias. Mire, nós creo que xa temos mostras suficientes de que facemos políticas, ademais, para erradicar a violencia de xénero. Creo que somos, ademais, en este senso, libres de toda sospeita, porque levamos feito moito en Gondomar. A mí me gustaría votarlle a vostede a favor desta moción, porque hai cousas que ten razón, pero hai outras que falta a verdad totalmente. Entonces, como eu vou a votar unha moción a prol se o que dice non é certo? Seríamos tontos votar a prol de algo que non é verdad. A votar a prol de algo
que non podemos estar de acordo porque non se axusta a realidade. Como vamos a votar? Por un exemplo, cando vostede dice que todos son mulleres as que traballan, que tampouco é así, dices traballadoras, tal, todos son mulleres, son as persoas que están aí metidas e tal. Despois, que non hai recursos propios para o departamento, como que non? Habrá uns recursos do ano 2012, pero son propios. Digo, vostede, depois fala de falla de personal, cando é certo que estamos en este sentido, e tampouco para tirar foguetes, pero hai outros concellos como Bayona, Nigrán e tal, que non teñen a estructura do CIN que ten Gondomar, que fartome de dicilo sempre, non é función nin mérito noso, é mérito de María Luisa, concelleira do PP, hai moitos anos. Xo dixen máis dunha vez. Claro, depois utiliza por aí unha cousa que, a ver, aquí se fala de todo, fálase de terminoloxía xurídica, de código penal, de medidas de protección, se mezcla de función policial con función judicial, xulgados específicos. Eu, sinceramente, eu creo que isto había que empezar, resetear, porque vostede, eu miro isto e digo, a mí me fastidia decirlle, pero é que non está enterada a mitad das cousas que hoxe en día son realidade, incluso desde a normativa. Entonces, bueno, aí solta un montón de historias, pero bueno, incluso propone un exemplo, a cabeza dos colexios, estamos indo aos colexios con charlas, a política local ten iniciativas en ese senso, a política da Xunta tamén, o outro día, a Xunta estuvo dos institutos. É que eu non son nadie para estar defendendo a Xunta, Dios me libre, pero cando é. Entonces, o goberno de España acaba de pôr encima da mesa 40 millóns de euros para estas políticas. 20 outros 20. Parece pouco. Entonces, claro, aquí mezclamos todo, facemos un popurri, falamos de terminología judicial, policial, base de datos, prevención. Isto aguanto todo. Isto, ao que queira, podía meter 7 follas máis. Pero mire, eu empezo a collerlle unha a unha e desmontoias todas, e non como político, xa non digo, non como político. Entonces me parece, mire, isto me parece incluso unha falta de respeto ao que se leva feito ao que temos que facer aínda, me parece, porque isto é facer unha moción totalmente, mezclar todo, meter a todos do mesmo saco, e que vamos, xa non vou a seguir con este tema. Mire, nós llevamos a votar en contra porque isto non é por onde collelo. E quero que quede claro para aqueles que a mellor mañán van a decir que estamos en contra de todo isto, que non é porque estemos en contra, é que isto non se pode permitir presentar en un pleno, mezclar todo, churra con merinos, e isto eu non o aprobo. Traballarei arreo por a defensa, a ultranza de protexer os dereitos, os deberes, o que este queira das mulleres e facer o que haya que facer, pero antes de aprobar este papel que vostede trae aquí, marcho para casa. Por lo tanto, o noso voto vai a ser en contra. Señora Bouzós, ten a palabra. Verdaderamente me sorprende, señor Ferreira, que usted se ponga como se pone con esta moción cuando hace un momento usted con la mía como se puso y lo que pretendió meter, digo yo. Y me parece que un poquito de respeto, aquí somos libres si estaremos de acuerdo o no, de cómo traer las mociones, las formas, señor Ferreira. Lo único que le pido son las formas. Me parece importante. Por eso es que esto es alucinante. Sobre esta moción, nuestro voto, si no estamos de acuerdo con el punto de la demanda del Gobierno, el punto 2, que pone usted, demandar al Gobierno de la Xunta, el punto 2.1, porque consideramos que el 1% ese se esté invirtiendo ya en lo que es todo este departamento, lo que conlleva a la Consellería de Bienestar. Si es verdad que
Por ejemplo, en el punto 1 también sería interesante además incluir el teléfono de la mujer del 016, el teléfono da muller 900-402-73. En el punto 2, como bien dije, en el apartado 2.1 consideramos que ya se está invirtiendo este 1%. En el punto A es sobre el protocolo de actuación frente a las agresiones sexuales en el Pacto de Estado existentes, recogidas muchas medidas nuevas para llevar a cabo en cuanto a las agresiones. Galicia cuenta con un protocolo de coordinación de cooperación institucional frente a la violencia de género. Y nuestro grupo parlamentario aprobó una iniciativa del BNG que decía textualmente: incluir nos obxectivos da Comisión de Traballo creada no seo do Observatorio Galego da Violencia Xénero o seguimento da implantación e grao de cumprimento do protocolo de coordinación e cooperación institucional que se aprobou no 2017 ao respeto das distintas formas de violencia tamén sexual e todas as súas áreas de actuación. El Observatorio Galego da Violencia Xénero se reunirá en el mes de diciembre y se le plantará a todas las entidades que lo conformen, creando un grupo de trabajo sobre violencia sexual. Esto, después, sobre la atención psicológica, creo que también se está trabajando bastante bien en lo que es referente al asunto. Los orzamentos de convenio para el 2019 son 350.000 euros crédito para poder funcionar y son ampliables. Sobre el impulso del Plan Gallego de Educación Sexual a la actividad de competencia de la Consellería de Educación, creo que es importante recordar que la Xunta de Galicia, que cuenta con, desde el 3 de mayo del 2016, se presentó un protocolo de educativo para garantir la igualdad. El 7 de septiembre del 2016 se presentó el Plan de Actuaciones para la Igualdad en los Centros Educativos de Galicia 2016-2020. Sobre la mesa de trabajo, nuestro grupo parlamentario aprobó una iniciativa del BNG que decía textualmente: incluir nos obxectivos da Comisión de Traballo creada no seo do Observatorio Galego da Violencia o seguimento da implantación e grao de cumprimento do protocolo de coordinación e cooperación institucional que se aprobou no ano 2017 ao respeto das distintas formas de violencia, tamén sexual, en todas as súas áreas de actuación. El observatorio este punto tiene que ser aprobado por el pleno de observatorio. O sea, son cosas que pienso que se está trabajando bastante y un poco mociones que se han llevado al Parlamento del bloque y que se han aprobado en ese senso, ¿no? Nosotros seguimos diciendo, nos parece razonable. Sí, quiero decir que efectivamente a lo mejor un poco la moción está mezclando, porque sí hay trabajadores en esto, lo que conlleva lo del CIN, pero nosotros, quitando el apartado S, votaríamos a favor, si no, nos abstendríamos. A ver, ahora acaba de mencionar que eu non falaba do CIN, falaba de traballadoras do SAF. Na relación de traballadoras só hai 18 mulleres, a esas me refiro. Sí. Na religión, pois me despistei e pensei, pero tamén o comentei aquí, non me dixeron nada no outro pleno cando se falara desto e falara o mesmo. Eu, para mí que, bueno, debíme despistar o nome, igual me pareceu que non. En todo caso, vamos a ver, eu non vou agora entrar en máis debate porque eso se vai alongar, e entón o que eu vou facer, creo, primeiro dicir que o que recolle a moción está sacado das propostas que fan tanto as persoas que traballan nos ámbitos aos que me refiro, os que se refiren por mi moción, como os colectivos de feministas e todas as persoas que traballan nesta área, no, da área de acción feminista e de igualdade, e sobre todo centradas no que este ano se centrou a campaña do BNG no 25N, que era concretamente sobre os problemas da violencia machista. Referímonos a unhas cousas que teñen que ver coa violencia sexual, ¿no? Contemplada obviamente como unha violencia de xénero, e por outro lado con outra violencia económica ou económico-institucional,
que tamén é violencia. Xa o decimos na moción que estamos tratando dous planos diferentes. Todo o que se dice a respecto do que non está feito, do que non se fai, o que está aínda por facer na moción a respecto de todo o que conleva o tratamento da violencia sexual está plenamente vixente e o que se di a respecto do tema do Concello propiamente, pois entendemos que foi agora está corrixida a parte, pero bueno, en todo caso foi así e entendemos que tamén. Entón, dende logo non vamos a retirar nada e, bueno, pois non se aprobará porque xa o Goberno anunciou o seu voto en contra e, por tanto, non vai pasar, pero en todo caso que si vou facer para ver si desa forma pois se disipan todas as dúbidas que poidan quedar, porque claro, cando por parte da mesa se di, da mesa, quero dicir, de quien preside, se di que se din falsedades, pois quedará eso no imaginario dos demais membros, incluso daquelas persoas que besan hoxe ou máis adiante o vídeo deste pleno, pois vou presentar preguntas por escrito, para que sean respondidas por escrito, para que desmonte o alcalde teña a ocasión de desmontar cada unha das cousas que aquí se din e das propostas que se fan. Espero que cando se presenten as respondan en prazo, claro, para que non se nos acabe a legislatura, porque tamén dixo que as preguntas as podemos facer, pero as contestará, eso dixo nun pleno, cando a él lle pareza ben. Entón, bueno, pois que non tardando moito, non. Bueno, en todo caso, da igual, farei isto. E en todo caso, o señor alcalde, vostede di que para min o papel aguanta todo, e eu lle podo dicir a vostede, e tamén en referencia ao Partido Popular no que é o goberno da Xunta, que os acordos que se apoian ou que se acaban aprobando ás veces, moitas veces, quedan en papel pero mollado. Nada máis. Moitas grazas. Eu, para concluir, se vostede retira o punto 1 e o punto 2 da moción, votaremoslle a prol facendo un esforzo e olvidándose dos datos e da exposición de motivos, quedándose, porque entendemos que ten dotación e entendemos que a convocatoria inmediata do Consello da Muller ben sabe que estamos convidando as persoas que o compoñen. En algúns casos non se pudo practicar as notificacións, outras non presentaron as persoas que tiñan que tal, e demos un prazo de 10 días máis. Por lo tanto, non é unha cousa achacable a este goberno, senón a propia funcionamento da administración. Mais, e se non, o que lle digo, votamos en contra. Procuramos que non haya enchufes. Non me refiero a esos enchufes, que non sei se hai, pero que non. Pero sí que habría podido haber unha prolongación por aquí que nos dé la ocasión. Ay, mira, que Esta. Quero retirar o punto 1 que fala do goberno local, dotación para o vindeiro exercicio económico dos orçamentos suficientes e todo eso, vale, vostede decía antes que non tiña orzamento propios e todo eso, que sí, que vamos a ter orzamentos e dotacións, pero tamén sabe, teño que dicirlle, vostede sabe, que quen ten a competencia en isto do CIN e a Xunta de Galiza. Estamos asumindo moitas veces competencias impropias dos propios orzamentos municipais, que os cartos que van para aí, que tiña que dalos a Xunta de Galiza en súa totalidade, non é o caso. Eu non digo que non se vaya a facer os orzamentos, pero non me pode dicir que hai unha falla de personal e se unha persona, como é o caso, cai baixa, pois cai de baixa. E despois da convocatoria inmediata do Consello da Muller sabe que estamos traballando en elo, ademais, e que o sabe, que está concelleira con eso e pedíndolle a todas as asociacións, a todo tal, que nombren o seu representante. Posiblemente vostede xa se haya nomeado como representante do BNG, e entonces é un tema de querer facer e facerlle chegar a todos que nos manden, ademais, as persoas que van a representar do Consello da Muller. E decidiron
pode dicilo ela, ampliar ese prazo a 10 días máis, senón estaría convocado xa, porque hai casos que non nos achegaron a persoa que vai AMPAs, sindicatos, non sei, todo eso. Eu saben. Vale, eu aí entendo. Moi ben. Perdón, decía que lembré que a moción era para novembro, non para agora. En todo caso, unha cousa, cando recibín a convocatoria para nomear, falaba e puña en negriña representante de grupo político representado no Concello. E iso é incorrecto, porque o que está no regulamento é que teñen dereito a nomear representante calquera grupo político que se presentara ás eleccións do 2019. Non digo por eso, porque eu fixe, sí, pero digo, pero para que o saiban, porque, por exemplo, neste grupo que nos queda máis remedio que vivir xuntos en este grupo, pois non teño por que ser eu a única representante, quero dicir. Non. Vale, digo para que quede constancia de que esa, en principio se fixera mal. Bueno, non viña con todo, eso era unha aclaración, máis nada. Entón, non, eu non vou retirar o da convocatoria inmediata do Consello Municipal da Muller, bueno, xa podía quitar, porque realmente é certo, despois xa chegou a convocatoria e tal, pero o primeiro punto non o vou quitar porque creo que ten que estar aí. Si vostede cree que coa necesidade que hai, desgraciadamente, cos casos que hai de violencia machista, de violencia sexual, pero non máis outros, máis de asesoramento a mulleres, non só relacionados, todos os que teñan que ver cos que atende o CIM, si unha psicóloga atendendo 6 horas a semana é suficiente e unha abogada 21 horas a semana é suficiente, pois coa cantidade, coa carga de traballo que teñen, bueno, pois eu é que teño, o que está contemplado eso. Non sei se é así ou non, pero vostede, en todo caso, como xa lle dicen que lle vou facer as preguntas por escrito, xa terá tempo de... E xa se enterará todo quen queira, porque faremos públicas as respostas tamén. Vale, ben nada. Non retiro, solo retiraría o de a convocatoria inmediata do Consello Municipal da Muller. En todo caso, pois nada, votos a prol da moción, abstencións, votos en contra da moción. Pasamos á seguinte moción. Moción tamén presentada, dígolle que para, sendo riguroso, señora Rodríguez, co léxico, como decía vostede antes, eu pediríalle que ao marxen de que xoguemos co de electa por o BNG, para que non haya malas interpretacións de non miñas, que eu non poña grupo municipal do BNG, porque é grupo mixto, vale? Ten a palabra, ten a moción, presente a moción de esta seguinte. Sí. No, bueno, mentras non teña que... Vale. Bueno, vamos a ver. É esta. No, é a da Fenosa, non? É da Fenosa, moción cortes de luz. Vale, pues Fenosa xa non se chama, vale, ben. Moción sobre os cortes de luz. Exposición de motivos. Nas parroquias de Peitiros, Couso, Morgadán e Chaíndo, Concello de Gondomar, producense reiterados cortes no suministro eléctrico. Nun período de un mes, os veciños e veciñas levamos sufrido cando menos 4 cortes dunha duración considerable, ademais de outros menores. Desde o 22 de novembro, cun corte de 7,5 horas de duración, pasando polo xoves 12 de decembro, con outro de 4,5 horas, até o pasado xoves 19 de decembro, no que se produciu o último cunha duración de apagón de 11 horas, o de maior período de tempo, esta é a tónica xeral do suministro eléctrico na zona. Isto provoca grandes presuizos nos domicilios particulares, non só porque no tempo que falta luz non se poidan utilizar electrodomésticos, ordenadores, ou mesmo non se poida dispoñer de agua quente ou calefacción, ou mesmo agua, sin máis, ou conexión a internet, por exemplo, senón tamén porque provoca danos nos aparellos ou nos alimentos congelados. É tamén un gran agravio para as persoas que traballan desde a casa, para os comercios e os negocios que se lles impide realizar a súa actividade con normalidade, ademais de provocarlles perdas. Todos os cortes de suministro prodúcense por averías
nunha mesma zona, concretamente na liña de Valadares número 8, información dada por Naturgy, motivados por caídas de árbores sobre as liñas que descorren polo monte. A excusa por parte da empresa suministradora é que os cortes de suministro só se dan en días de temporal e polos destrozos que isto provoca, cousa que non é certa, xa que ás veces sucede con simplemente 4 pingueiras e unha lixeira brisa. Mais o certo é que noutras zonas, Peiteiros na súa parte baixa, Gondomar e outras parroquias, tamén fai o mesmo mal tempo e non quedan sen luz. Esta situación non se produciría se a liña fose soterrada, o que sería o máis recomendable por diversos motivos de seguridade, saúde, estética. Porén, a área de Vigo, principal cidade de Galiza, vive no atraso no que ao atendido eléctrico se refire, algo inconcebible tendo en conta que estamos nun país que produce enerxía eléctrica e que é excedentario. É inadmisible que, sendo produtores de enerxía, non só teñamos que pagar unhas tarifas abusivas e mesmo superiores a outros territorios non produtores e que importan enerxía eléctrica, senón que, ademais, teñamos unhas instalacións obsoletas que non cumpren uns mínimos de calidade nin dan o servicio que a cidadanía precisa. O BNG entende que no suministro dun servizo básico como a electricidade non debe haber parroquias de primeira e parroquias de segunda e que o Goberno do Concello debe garantir que se preste por igual e nas mellores condicións posibles. Por isto, o BNG de Gondomar solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Bueno, aí teria que poñer Grupo Mixto, vale. Acordo. Instar ao Goberno da Xunta a que, a través da Consellería de Industria, realice as actuacións precisas diante da empresa subministradora encamiñadas a dar solucións, entre elas o soterramento das liñas, a este déficit do servicio nas parroquias afectadas no menor tempo posible. Instar ao Goberno local a facer seguimento das incidencias producidas no que respecta ao suministro eléctrico en todas as parroquias para obter un mapa das deficiencias do servicio que sirva de base para reclamar todas as melloras que foran necesarias no conxunto do Concello. Esta moción está datada o 19 de decembro de 2019, pero é prácticamente igual que unha moción que presentamos desde fora, porque non estábamos na corporación, en abril do 2014. E daquela, o corte máis grande era de 6 horas. O sea, levamos 5 anos despois estando na mesma situación. Entón, simplemente instar a outras instancias, ¿no?, a que poñan solución e a preocuparnos por o problema. Grazas. Grazas. Intervencións? Sí? Ten a palabra a señora Bouzós. Vamos a ver, veo razonable esta moción, pero sí tamén quero dejar que entre ellas soterrar todas las líneas, si conoce... Ya, pero hay que ver un poco el terreno. Yo lo que sí creo que efectivamente hay que reforzar, en eso hay que ir un poco de la mano para pedir y exigir que se mejoren las instalaciones, ¿no? Pero también dejo sobre la mesa que verdaderamente soterrar los terrenos que tenemos y por donde pueden pasar a veces es mucho más complicado que realmente reforzar lo que es la línea, ¿no?, entre postes, cableado y todo eso. Pero nuestro voto va a ser a favor. Grazas. Alguna intervención máis? Ninguna? Solo, a ver, aclaración. Reforzar a línea non evita que as árbores que lle caian por riba e volva a caer. O sea, que a única solución e que en ese tramo, pues que o fagan donde teña que ser necesario para que non volva a ocurrir. Gracias. Solo una puntuación. Totalmente de acuerdo con usted, pero para eso es la distancia de la arbolada que tiene que estar limpio tanto de la Xunta, de Diputación, del Concello como de particulares. Si esas zonas estuviesen realmente limpias no tendríamos los problemas que tenemos, pero ahí estamos todas las administraciones. Entón, se cabe, se podría facer en engádega de que se faga tamén a limpeza pertinente, que se inste a quien teña que ser para que a zona non teña árbores que provoquen estas deficiencias. Grazas. Solamente con podar suficiente. Hace falta cortar los árboles desde la raíz. Podando es suficiente. Algúnha intervención máis? Pois sometemos a votación esta moción. Votos a prol da mesma. Queda aprobada. Pasamos á seguinte moción, que tamén a defende, a presenta a señora Rodríguez. Ten a palabra.
Vale, moción sobre as convocatorias de plenos. Exposición de motivos. O 10 de xullo de 2019 celebrouse un pleno chamado de organización de acordo ao Regulamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locais, ROF, que establece un plazo de 30 días a contar desde o seguinte ao da celebración da sesión constitutiva da Corporación para a convocatoria das sesións ou sesións organizativas da mesma. O pleno foi convocado e na súa orde do día, como primeiro punto do apartado A, parte resolutiva, figuraba o tratamento da proposta da alcaldía relativa á fixación da periodicidade das sesións plenarias que dicía así: correspondendo ao pleno da Corporación Municipal fixar a periodicidade das sesións plenarias en virtude da habilitación conferida polos artigos, e aquí cita todas as leis, non? O Real Decreto, o Regulamento de Organización e Funcionamento de Entidades Locales, digo para non lelo todo, a Lei Reguladora das Bases de Réxime Local da Administración Local de Galicia, o Regulamento Orgánico do Concello, aprobado tal. Pola presente, decía a proposta da alcaldía, propoño ao pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, establecer a periodicidade mensual na celebración das sesións ordinarias do pleno desta corporación agás nos meses de agosto e de xaneiro. Fixar como data de celebracións das citadas sesións ordinarias o primeiro xoves de cada mes ás 20 horas. Neses meses de agosto, que debería decir setembro, que vimos que era un erro, non? Que se subsanou despois, e de xaneiro a celebración das sesións ordinarias poderán ter lugar, de ser o caso, previo consenso coa Xunta de Voceiros e Voceiras, na data e na hora que para tal fin se estableza neste órgano. Segundo, se o citado día fora festivo, a sesión celebrarase o día hábil anterior á mesma hora. Terceiro, a celebración da primeira sesión ordinaria deste mandato, o resultado das eleccións locais do 26 de maio terán lugar no mes de setembro. A proposta da alcaldía foi aprobada por unanimidade da corporación. Pois ben, ningún dos 3 plenos celebrados posteriormente tivo lugar o primeiro xoves de mes correspondente, estando esta circunstancia só justificada no mes de setembro, tal como xa constaba no propio acordo do pleno de organización. E no caso do pleno do mes de novembro, nin siquera foi convocado, non habendo ningunha comunicación ao respecto por parte da alcaldía á corporación. Non respectar os acordos plenarios non ten a ver coas convocatorias non respetar os acordos plenarios no que ten a ver coas convocatorias dos plenos non só constitúe un incumprimento do compromiso adquirido, e no caso de non os convocar unha obstrución á labor de oposición, tanto de fiscalización do traballo do goberno como da presentación de propostas e alternativas na defensa dos intereses da veciñanza de Gondomar, e tamén unha falta de respeto e consideración coas persoas que conformamos a corporación, impedindo a planificación das nosas respectivas asentas das nosas vidas. Non podemos estar a disposición da arbitrariedade do alcalde nin da súa falla de previsión. Ante as sucesivas irregularidades nas convocatorias dos plenos no que vai de mandato, o BNG propón ao pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos: instar ao alcalde a convocar pleno todos os meses do ano, que respete os acordos tomados no pleno de organización no que se refire ás datas de celebración dos plenos, que no caso en que por razóns justificadas non se poida convocar o pleno na data correspondente segundo establecido no pleno de organización, se convoque por parte da alcaldía con antelación suficiente o primeiro xoves de mes a Xunta de Voceiras e Voceiros para poñer en común colectivamente de forma presencial a data máis acaída para celebralo, tendo en conta as disponibilidades de cada quen e calquera outro elemento que for determinante na convocatoria. Que o alcalde dé a explicación á corporación das razóns polas cales non se convocou o pleno correspondente o mes de novembro. Grazas. Moitas grazas. Intervencións? Ben, non sei... Vamos a votar en contra desto e eu vou a decir por qué. ¿Quién? Perdón. Porque está ben que hai que facer plenos todos os meses e así o quixemos nós, porque se quixéramos que fueran cada 2 meses, como marca a lei, se podía facer. É cuestión de traelo a este pleno e modificar o acordo e xa está. Pero que non pode pretenderse que si por calquer motivo, eu xa sei que isto van a decir que é unha falla de xestión e demais, non hai ningún punto da orden do día para convocar un pleno, porque as competencias están todas cada vez máis concentradas do propio alcalde, que aproba por resolución determinadas cuestións, ou das xuntas de goberno. Se non hai un pleno un mes, pois non nos vamos a inventar un punto da orden do día, porque sí. En este caso, como tampouco había ninguna moción presentada, pois decidimos non convocar un pleno, que non pasa nada. Hai meses que hai máis de un, que hai casos,
e habrá meses que, a mellor por circunstancias que estén xustificadas, cal é a xustificación? Pois o non ter nada para traerse un pleno. Se o día 18, que xa temos fixado o pleno de xaneiro, imaginemos que non hai nada para traer un pleno, podrán vostedes, bueno, 17 ou 18, falo de, está anotado, acordado ademais en xunta de voceiros, que sempre se fixo en xunta de voceiros ou de acordar os plenos, excepto este último, que quedamos, que tamén podía valer o de mandar un correo para non a ustedes causarlle o prexuce de ter que vir ao Concello para falar un tema como dentro das datas que manexamos, cal é a mellor. Que se dice dun correo, xa está. A min, dende logo, convocar unha xunta de voceiros non me preocupa nada. Eu, se lle mandei un correo, foi para evitar xustamente que moitos deixaran de traballar, que tuveran que vir ao Concello, a propósito e demais. Pero, bueno, faremos a xunta de voceiros, que ademais o establece así o ROF. Por lo tanto, cando o pleno non se faga da data sinalada do regulamento, mediante a xunta de voceiros se pode acordar unha data. Bueno, eu creo que isto pasou do mes de novembro, non había nada para traer ao pleno. Moitas veces tamén o que facemos é xuntar os temas para traelos aquí. Pasa o mismo tamén cas xuntas de goberno. Nós temos aprobado xuntas de goberno todas as semanas. Pero, sin embargo, moitas veces que non é urxente, incluso non facemos a xunta de goberno para xuntar os casos e leválos para outra xunta de goberno. Entre outras cousas, por qué? Pois, bueno, é unha maneira tamén de ocasionar menos gasto ás arcas municipais, como saben. E entonces é unha maneira tamén de aforrar. Podíamos facer xuntas de goberno todas as semanas. Sin embargo, moitas veces abocamos a competencia por resolución da alcaldía, pois se dá e se evita unha xunta de goberno. E aquí o mismo. Eu creo que tampouco todos os gobernos o fixeron, hai meses que son máis complicados que outros, non hai nada que levar ao pleno, e dentro do posible, claro que iremos convocando todos os primeiros xoves de cada mes. E eu non teño moito máis que decirlles a este en ese sentido. Tampouco miro eu tan grave nin tan... porque hai unha cousa que si non hai puntos da orden de día, imaginemos, pero hai mocións, eu convoco cas mocións un pleno. Entonces tamén é unha maneira de, digo yo, porque non esperar o último día para presentar as mocións. Se hai mocións, será achacable a unha falla de xestión por parte de nós de vir a un pleno con unha moción ou con dúas, que non vai ser o caso, porque aquí hoxe viñamos con 13, inda que non veña nada máis que a acta anterior. O que pasa é que non había esas mocións presentadas, nin estaba a acta redactada. Esperemos que a partir de hoxe, que como ven estamos ca videoacta por primeira vez, e que a partir de agora non hai que estar aí transcribindo todo, por lo tanto, isto vai a ser máis cómodo. Nada máis. Pediu a palabra a señora Bouzós. Gracias. Nosotros vamos a votar a favor porque efectivamente yo considero, y lo hablamos en una junta de portavoces en la que yo le dije de que le iba a dejar, digamos, de que hasta diciembre, pero para que usted asentase y tuviese un poco más de controlado todo esto, pero ante todo es el problema de que hay unos compañeros que aunque estemos en la oposición, tenemos unos trabajos, tenemos una vida y tenemos organizado todo ya unas fechas. Entonces, por lo menos sí se pide que se informe o que se vaya a decir que este mes no va a haber pleno para que nosotros podamos hacer una vida normal y contar si vamos a tener o no y si metemos o no mociones, porque claro, pensábamos meter mociones nosotros por lo menos en noviembre, pensando un poquito ya a la altura del pleno, pero bueno, sabiendo que si no hay puntos del gobierno que con mociones y tal, ya tomaremos medidas para meterlas para que por lo menos se puedan llevar. Gracias. Moi ben, gracias. Señor Araújo, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, eu creo que... A ver, aquí estamos falando, ou estáse falando de que si temos a nosa vida organizada, si organizamos a nosa vida persoal, política, etc., que eso é verdad, ou pode ser verdad, pero o problema non é ese, ou que si falta documentación, se non hai expediente, o problema non é ese, o problema é moito máis serio e máis de fondo, e é que e é tan simple como si queremos ou non
no sistema no que estamos metidos. É dicir, o Pleno da Corporación Municipal é o órgano de máxima representación popular dun concello. De acordo? Entón, teñamos eso claro. E a Corporación Municipal e o Pleno da Corporación Municipal non está só para que o goberno traia propostas. Esa é unha parte. Hai unha parte de dar conta, hai unha parte de fiscalización. É dicir, incluso, aínda que non houvese mocións, nós podemos fiscalizar, temos a obriga de facelo o goberno no Pleno da Corporación, que é o único sitio onde o podemos facer. Entón, esas disculpas non valen. Entón, polo tanto, a ver se eu pido que vayamos aclarando estes conceptos, porque entón, ao final, pois mire usted, se cada vez a lei de réxime local, ou como se chame, que é certo, cada vez é máis presidencialista e non sei cantas cousas máis, pois mire, aforramos as eleccións municipais, verdad? Claro, e sobre a corporación, ou sobre a corporación directamente, hai un goberno sobre a corporación e acabou o conto. Que eso eu xa sei que estou simplificando un pouco ao absurdo, pero que así a veces enténdense mellor as cousas. Entón, o problema non é que haxa ou non asuntos que traen ao pleno por parte do goberno ou por parte da oposición. É que o pleno da corporación é un organismo de fiscalización democrática que temos os representantes dos veciños para facelo. Entón, eu pediría, por favor, que se teñan estas cousiñas tan básicas en conta. Nada máis, gracias. Sí, certo. O pleno é unha de tantas cuestións que se poden levar a cabo para fiscalizar a acción do goberno. Unha de tantas. Requerir documentación, etc. Tamén é. Tamén é certo que a propia lei habilita un caso neste senso, non? Que poden pôr ustedes en marcha, que son 5 concelleiros piden un pleno extraordinario e en 15 días eu teño que, antes de, teño que convocalo. Entonces, tamén é cuestión de si se miran que é necesario, pois un escrito, 5 firmas, e pleno extraordinario sin problema ningún, con unha orden do punto de día, é de certo, non poden convocalo sin nada. Pero bueno, oye, eu isto asumo, todos os problemas que se den en este goberno, por moito que o queiramos levar ao terreno da transparencia, da democracia, da participación e todo eso, que está moi ben, de todos os problemas é que en un mes determinado non se fixo un pleno, porque se aproban as cousas, pois, como pode ser incluso algo tan significativo como un proxecto de reparcelación, de equidistribución de beneficios e cargas, como da pasaxe, por exemplo, e que o pode aprobar o alcalde por resolución, pois, con iso xa lles poño encima da mesa que cada vez máis a lei habilita a ese tipo de cuestións e vai vaciando de alguna maneira pois o contido dos plenos, e aos plenos veñen aqueles proxectos que pasan un 10% dos orzamentos, determinadas cousas, e moitas veces pois nos atopamos con esa situación de eu agora o que estou facendo, inda que é curioso, pois estou deixando da recámara un punto da orden do día que a mellor en vez de traer moitas veces 6, pois un non lle damos tanta prisa porque polo menos sei que podo traelo do pleno do próximo mes. Non me arriesgo a, e bueno, deixámoslo aí, conforme aquí pois, se trouxeron esta declaración, por exemplo, pois, se pudo non meter, e facemos unha declaración dentro de 15 días, e xa hai un punto. Pois é un pouco o que estamos articulando para, collendo ese ritmo de despois do que é o todo verán, setembro, outubro, ao final son 2-3 meses. Dicía antes vostede, señora Bouzós, que me iba a dar hasta decembro. Ya estamos en decembro, iso ten que empezar a darme caña a partir do mes que ven. Pero eu vou a procurar que isto sexa así, porque, a ver, o mismo lle pasa a vostedes e lles pasa ao noso grupo tamén. Teñen aí unha problemática, traballo, unha cousa e outra. Vale, pero eso. Perdón, señor Gómez, ten a palabra. Eu non vou falar neste punto onde esta moción, pero bueno, máis ou menos creo que os que levamos aquí máis tempo saben as miñas ideas, non? Eu son dos que me gusta economizar, non? Sempre estuve en contra das dedicacións exclusivas de algunhas ou do exceso de dedicacións exclusivas e de plenos, non? Eu son partidario que se non é necesario un pleno, se non é necesario e non hai puntos, pois non se ten. Punto. Esa forra os cartos de un pleno.
Que pasa? Que me gustaría que en caso de que non houbera, que se avisara con tempo suficiente para ter unha libertad, porque como dice, bueno, pois o pleno pode ser o primeiro xoves, e non é o primeiro xoves o segundo, estou aí pendiente, tal, dicir, pois non hai puntos, ou por a circunstancia que sea, non é necesario, non se fai pleno. Se non hai puntos, se vir o pleno por vir, eu penso que é innecesario, é un abuso, é unha barbaridade, o que costa o costo que ten un pleno. Pero, eso, que se avise. Despois, nos cambios que ten habido, eu hasta agora pois sempre hubo un bo diálogo, todo, e nos adaptamos, ainda nesta última xunta de portavoces, un non podía un día, eu era un dos que non podía, e se cambiou, e hubo flexibilidade total. Eu estou de acordo total, polo cal, pois non vou a votar en contra desta moción, pero tampouco a favor. Eu vou deixar ao marxen e me vou a ester nesta moción. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Peche, señora Rodríguez. Bueno, pois vou empezar por decir o que o propio alcalde dixo, e que vamos a acusar de falta de xestión, e obviamente, porque seguramente hai moitísimas cosas que facer que non se están a facer, que deberían pasar polo pleno e non pasan porque non están feitas, e logo resulta que cando chega o momento, algunhas hai que facelas están a correr, como pasou co servicio de axuda no fogar, que hai que aprobar pregos a presa correndo sin saber se están perfectamente asustados á lei. Bueno, eso, ao que me refiro, a facer traballo ben planificado e en todo caso que os plenos, eu poño aí que se deben convocar plenos sempre, porque para iso están, os plenos están para poder que a oposición poida exercer tanto a fiscalización como a presentación de propostas. E, a ver, é obriga, porque ademais está aprobado así, ¿no?, que fagamos os plenos. Entonces, bueno, pues convoquémolos. Que logo resulta que convocado o pleno non hai nin temas por parte do goberno nin mocións, pois se decide que non se fai, porque con tempo suficiente se sabe e se anula. O pleno se convoca con a orden do día, non se pode convocar sin punto. Non, se convoca a comisión informativa previamente. Na comisión informativa, cando somos coñecedores de que hai comisión informativa de asuntos do pleno, aí nos activamos e presentamos as iniciativas. Entón, se non hai iniciativas presentadas por parte da oposición e non hai ningún tema porque a falta de xestión do goberno non xenera de temas para traer o pleno, pois non se fai, se desconvoca e está. O sea, é así de fácil. Vostede non ten excusa. A mí estou pechando. Si cando convoca ten que convocar ca orden do día. Se non hai orden do día, non hai punto, non pode convocar. É que, a ver, hai cousas que tamén... Bueno, vale. Pois nada, pois podemos por norma presentar porque claro, o problema está en que está ocurrindo e estamos observando, polo menos pola miña parte, en que cando se presentan as cousas con moita antelación, cando chegamos aquí ao debate, resulta que o alcalde sale, que xa presentou non sei que xa fixo non sei cuánto, claro, posto en aviso do que queremos presentar, automáticamente se colga todas as medallas do mundo, claro. Entonces, bueno, pues nos presentamos cando podemos presentalas, non temos necesidade ou non temos obriga de presentalas antes, e se non se vai a convocar, avise. Dice, mira, non hai nada, non vamos a convocalo, e entón nese momento igual nos activamos e presentamos algo, pero presentaremos cando teñamos o tempo e a determinación nosa de presentalo, que nós non estamos gobernando con persoas con dedicación exclusiva a este traballo para que poidan ser a información para o pleno. Perdone que diga, pero empezan roscas pa aquí pa lá e ao final eu xa non entendo nada, que non, sinceramente, é que lle sobrou, mire, é que non somos un desastre, non temos xestión, non facemos nada. A verdade é que eu non sei, un desastre total. Joder, por que non habría sido eu do BNG para ser unha persona perfecta? Maldita suerte que tuve en meterme dos socialistas, coño. Bueno. Solo un segundo, solo unha cousa. Que quere? Podo rematar solo? Sí, pero remate. Ostras, se me acaba de ir ao santo ceo. Porque me interrumpiu con eso do rollo del BNG e me sacou. Por que? Que foi o que dixo vostede? Por que non somos... Es que non me acordo. Da igual, veña, xa está. Si total estamos en Navidad, señora Rodríguez. Votamos. Votos a prol da moción.
Votos en contra da moción. Abstencións. Pasamos á seguinte moción tamén da señora Rodríguez. Punto número 18. Perdón, sí. Vale, decía, exposición de motivos. O pasado mes de novembro, o BNG iniciou unha campaña prol da solución dos problemas de aparcamento e mobilidade en Gondomar e de apoio ao comercio local que inclúe unha recollida de asinaturas de apoio á mesma. Na iniciativa, instase ao Goberno do Concello a poñer en marcha medidas a curto e medio prazo que faciliten o acceso á vila de Gondomar tanto a veciñanza como ás persoas visitantes e que favorezan o comercio local. Esta campaña, que está a ter moi boa acollida tanto a nivel veciñal como comercial, provocou as críticas do alcalde a través de dúas notas de prensa. Na primeira, tachou as demandas do BNG extemporáneas e de non se asustar a realidade, mais na segunda nota de prensa afirma que o aparcadoiro da Rúa Ánimas aliviará os problemas de espazo no entorno agudizados en momentos puntuais tras a entrada en funcionamento do novo centro de saúde, recoñecendo así que cando problemas de aparcamento existen realmente. Fala o alcalde de que un aparcadoiro require trámites e informes que non se resolven nun día, certo. Por iso a iniciativa do BNG facía fincapé na falla de previsión do alcalde, sabendo como sabía desde que tomou, por favor, desde que tomou posesión do seu cargo no ano 2015 que o novo centro de saúde ia ser construído durante o seu mandato, porque non lle deu prioridade ao aparcadoiro de Ánimas antes que a outras obras. Esta proposta do BNG non obedece á crítica pola crítica, como di o alcalde. Esta iniciativa faise necesaria ante o malestar de veciños e comerciantes pola insuficiencia e a mala xestión das prazas de aparcamento na zona urbana do concello. Este problema, xa existente nos últimos anos, viuse agravado por facer o alcalde algo que expresa claramente unha frase da sabiduría popular: poñer o carro diante dos bois. Ou non tería sido máis acaído crear outros hábitos á hora de aparcar, xestionando doutro xeito as prazas existentes e habilitando con antelación novas prazas, zonas e prazas de aparcamento para reemplazar as que ían ser eliminadas como resultado das obras de humanización realizadas na vila? Claro, pero claro, iso non vendería tanto. A preocupante situación do pequeno comercio local. No último ano teñen pechado varios comercios da zona centro da vila de Gondomar. Nunha zona non moi ampla, contase máis de 10 locais pechados onde antes houbo actividade económica, postos de traballo, vida. E se ben podemos concordar en que a humanización da vila en xeral e a penalización da Praza da Paradela en particular non cesan a causa do deterioro do pequeno comercio local, tamén é certo que esas actuacións por si soas non vai facer que este se recupere. Así as cousas, o que semella máis preocupante é que ante esta situación o alcalde de Gondomar envía a prensa dúas notas de prensa nas que só se preocupa de justificarse e de vender as bondades do seu modelo de reestructuración dos espacios urbanos, e que no referente á problemática do pequeno comercio que a iniciativa do BNG pon en riba da mesa, se despache dicindo que unha suposta maior concentración de peatóns debería de beneficiar ao pequeno comerciante. Ningunha soa medida máis alá diso para reactivar o pequeno comercio local, maioritariamente autónomo e constituído basicamente por persoas do Concello que goberna. Ningunha soa palabra de apoio. Acaso non lle preocupa ao alcalde que o centro da vila esmoreza? Quere un Gondomar humanizado pero sin vida no seu casco urbano? Por todo antedito, o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción das seguintes medidas pola solución dos problemas de aparcamento e mobilidade en Gondomar e de apoio ao comercio local. A habilitación de zonas azuis na parte urbana da vila, co establecemento dunha ordenanza de aparcamento regulado, gratuito e por tempo limitado para facilitar a rotación das plazas de aparcamento en días laborables e sábados nas horas de maior demanda de estacionamento. A este fin, utilizaríanse discos de control horario homologados que podrían ser utilizados noutros concellos que tamén dispoñan dese sistema, como Baiona, Tomiña, Guarda e outros. A habilitación de aparcadoros disuasorios cesa en terreos propiedades do concello ou a través de convenios de uso de terreos privados situados nas zonas de entrada á vila de Gondomar que posibiliten o estacionamento dos vehículos fora do centro da vila. O establecemento dun servicio de transporte municipal que contribúa a unha mobilidade sustentável, buscando fórmulas como transporte a demanda en función das necesidades e a prezos reducidos, no que cabería contar coa participación do colectivo de taxistas do concello. Un transporte interparroquial que mellore a mobilidade da veciñanza e a conexión entre as parroquias
e que contribúa a diminución do uso do coche particular para se desplazar a vila. A convocatoria a maior brevidade posible da Mesa de Comercio Local para debater e acordar cos colectivos implicados medidas de apoio e activación do comercio de tecido productivo local no conxunto do Concello. Grazas. Grazas, joder. A verdade é que debe ser agora xa, mire, é que mete os estacionamientos, os taxistas, o transporte interparroquial, a zona azul, o comercio local, todo, isto todo, aquí todo cabe, ¿no? Como queda ben. Despois, a verdad, se seguira un pouco a hemeroteca solo, daríase conta que levamos falado cos taxistas, levamos falado con todo o comercio, fixemos o mercado de Nadal, fixemos rastrillos, falamos con todos os veciños, nos xuntamos con eles, pero bueno, isto parece que vostede ou non o queren contar ou non o queren mirar, nunca estuvera aí o BNG, pois xa solucionaba todo, claro. Entonces aquí queda moi ben transporte, pero como me quedan fora os taxistas, pero facéndolle un guiño aos taxistas, non vai a ser que se me enfaden e tal, entonces mezclamos todo. Mire, a mí me encanta esta moción, porque esta moción é maravillosa. Ojalá se aprobe por maioría absoluta, por unanimidade, ojalá. Por lo tanto, non vou dicir nada máis. O noso voto vai a ser a prol. Despois xa miraremos se facemos as zonas azuis ou non, porque iso ten que vir a pleno, que da ordenanza non nos regula. E tamén xa lle digo que a xente está de uñas se lle pomos a zona azul. Pero bueno, pediu vostede. Despois xa miraremos isto. Sí, non se preocupe. Xa miraremos se se fai a zona azul, pero encantado de aprobar esta moción. Pidolle a todos que apoyen. Por mí nada máis. Sí, ten a palabra, señor Fernández. Nos co tema do aparcamento, bueno, é unha cousa que xa levamos plantexado varias veces aquí no pleno, non? Xa no último pleno é unha pregunta que lle fala pois sobre o aparcamento, se estaba previsto facer o aparcamento na zona do novo centro de saúde. Incluso tamén preguntei se estaba previsto tamén regular aí o tráfico polo entrada e saída de vehículos que tamén iba a haber o problema cando se abrise o centro médico. E 2 meses despois, e xa co centro médico aberto, pois vemos que de momento non se tomou ninguna medida aí, non? Entonces, non sei, vostede díxome que sí, que se tiña previsto, díxome que estaban en ello, pero de momento, a día de hoxe, seguimos igual, co centro médico xa traballando. Co tema do apoio ao comercio local, é algo tamén, me parece que non só nós, sino tamén outros grupos do pleno, tamén xa levamos avisado do problema do peche de varios negocios, non? Unha delas pode ser o aparcamento, como ben se di nesta moción, pero tamén, como tamén se di, pode haber outros motivos, non? Como é, pois, o favorecer que a xente merque en Gondomar, ou favorecer que os comercios, ou tomar algunha iniciativa para favorecer que os comercios non pechen, non? Non só ten por que ser aparcamento, non só ten por que ser facer mercadillos, como decía vostede agora mesmo, sino que pode haber tamén algunha medida fiscal ou algunha medida de outro tipo que favoreza que os comercios de Gondomar non pechen, non? Nos, o único que llevemos aquí un pouco de que lle pomos unha pouca pega aquí a esta moción é o tema da zona azul, non? Eu penso que o tema da zona azul é unha cousa que deberíamos deixar como un tema para tratar por sí só nun pleno. Voulle pedir a Manuela que o quite deste, si ten a ben, que o quite deste tal, e nos comprometémonos a, si parece ben, no vindeiro pleno que vai ser xa en xaneiro, o 16 de xaneiro, a tratar este tema no pleno ese, para que podamos falar, porque tamén non deu moito tempo a preparar todas as mocións, porque eran moitas, a falar máis con datos e con tempo deste tema, non? O resto das cousas nos parece moi ben, pero o único iso que nós estaríamos dispostos a votar a favor, pero no caso de que siga aí o tema da zona azul, pois nos estaríamos.
pero estaríamos dispostos a no vindeiro pleno a tratar o tema. Sí, ten a palabra. A ver, eu xa dou por suposto que isto non é inmediato, é dicir, cando poñemos nunha moción a habilitación de zonas azuis tal, co establecemento dunha ordenanza, obviamente a ordenanza terá que vir ao pleno porque é preceptivo, xa estou contemplando eso, o que estou pedindo é que se empece a traballar niso porque como hai que facer a ordenanza e logo traela e aprobala e non sei que, pois o único que se pide é que se poña a traballar neste tema. Nos, xa digo, como le decía cando estaba facendo o alcalde, porque cree que, supoño que o dice porque pensa que isto ao BNG lle vai a traer consecuencias negativas, pois a verdade, o facemos non, tal como dixo, supónse que bueno, pero vostede o aprobou, vostede o puso aquí, pois tanto nos batará a culpa ao BNG neste caso, pero bueno, facemos con todas as consecuencias, é dicir, isto está falado tamén coas comerciantes e bueno, pois lles parece que é unha medida que fomentaría a rotación e que, bueno, outra cousa que as persoas que ante unha novidade obviamente vai haber algunha reticencia, tamén a houbo ca humanización ou coa humanización da Parza Paradela e non por iso o goberno deixou de facelo. Entón, quero dicir que ás veces as cousas hai que facelas simplemente porque son necesarias ou porque poden ser unha solución. Entón, eu o poño aí e evidentemente xa me fago cargo de eso que vai a conlevar unha serie de pasos posteriores como o de habilitación de aparcadoiros disuasorios. Tamén sei perfectamente que facer un aparcamento non se pode facer da noite para mañá, que leva tempo, pero por eso se fai na exposición de motivos a relación de a falta de previsión no seu momento para deixar cousas máis atadas antes de facer outras actuacións ou, por exemplo, de non ter previsto con tempo suficiente durante o mandato pasado pois a proposta de facer ese aparcadoiro que se vai facer en Ánimas e do que eu non tiña coñecemento ningún, parece que saliu o señor alcalde dicindo que eu era perfecta coñecedora, bueno, me dá por suposto un coñecemento de cousas que a que eu non chego e en todo caso, bueno, pois que benvidos esa, pero que en todo caso chega tarde e o que se fai notar é a falla de previsión no seu momento, é solo eso. Entón, bueno, eu creo que non ten nada de malo que figure na moción que se fale deste tema, independentemente de que se sabe que aprobar esta moción non significa que pasado mañán poida estar a zona azul, porque eso leva un procedimento que require de outros tempos. Por eso eu non o quitaría, perdón. Pois usted é quen ten que decidir. Que ou non o quita ou quita, non, eu non o quitaría, non nos va. Non quita. Bueno, pois bueno, non sei. Que facer? Eu, en ese sentido, eu creo que Gondomar necesita máis estacionamiento porque está medrando e hai máis actividade, eso tamén hai que dicilo. Creo que se fixeron estacionamientos novos que deran resultado, como 150 prazas novas ou máis en Eduardo Iglesias, aí está. Se reestructurou e non había estacionamientos da calle Emigrante, agora si hai, toda esa calle, antes estaba prohibido estacionar. Se puxeron en batería en rúa Ángel Urzaiz, diante de Penisco, colleron moitos. Se cambiou a parada de taxis para atrás, para facer diante unha zona de carga-descarga. Se restringiu e se limitou por tiempo diante de Bambú, por pôr un Urzaiz Duallen. Se fixo, está presentado do Concello un plan de mobilidade con a subvención de máis de 20.000 euros que o fixo un equipo redactor para todo o Concello, que está presentado pero non aprobado porque está en ese prazo, ademais, onde hai que darlle toda unha volta porque o que fixeron non é o máis axeitado para o noso entender, e así tamén o faen ver os técnicos do Concello, tendremos noticias del. Se acaba de presentar un plan, ademais, de reestructuración de todo o casco urbano a semana pasada para valorar todo esas zoas peonís e demais. Se acaba de reestructurar, obviamente, as inmediacións da Praza de Abastos
e o aparcamiento, e agora vendrá pois un estacionamiento pois da zona de Ánimas, claro que sí, cando verdadeiramente iso leva un proceso que leva os seus prazos en dereito administrativo. E, bueno, agora eu pensei que iba a ter a finales de ano, pero igual non, xa non, porque entre outras cousas, porque están de vacacións os técnicos e vamos a telo a mellor complicado para sacalo antes, pero en xaneiro estará. Actuacións, señor Fernández, sí que se fixeron do centro médico. Se pintou toda a señalización horizontal, se fixo un pasos de peatóns, se fixeron plazas de PMR, se estableceu dentro do centro de saúde unha ordenación escollida por eles, por os propios traballadores, e simplemente queda por facer de cando haya sitio suficiente restringir totalmente o estacionamiento da marxen izquierda entrando para facer e habilitar de unha maneira totalmente cómoda e transversal un doble sentido de circulación que agora non pasan todo ben un coche por outro, pero sí que se fixo. E tamén é certo que eu pensei que iba a dar bastante máis problemas esa zona do que está dando co funcionamiento do centro de saúde. Ese centro de saúde, señora Rodríguez, que do 2015 ni Dios sabía que se iba a facer porque estaba do aire. E aí podemos darlle gracias a quien sabe vostede que eu teño dito públicamente 20 veces de que se fixera. Nin do 2016 se sabía, nin do 17, porque aquí trouxeronse mocións incluso para que non se fixera, para que se tirara abaixo ese proxecto e se fixera un proxecto máis grande e mellor, pero que dende logo o que iba a facer é que o centro de saúde non se iba a facer. Mocións que se trouxeron aquí, ademais que eu votei, estire de hemeroteca, eu votei en contra deso, porque dixen que era o momento de facer un centro de saúde. Por lo tanto, está aí un centro de saúde chulísimo. Fíjese que é chulísimo, que hoxe me mandaron a mí unha postal, a postal que o Sergas felicita a todo o mundo en todo Galicia, e cunha foto do centro de saúde de Gondomar. É un orgullo para nós, que ben é certo que non nos temos que quedar con iso solo, pero algo é algo, o de edificio? Non, fixen eu, para nada. Pero é un bo proxecto. Sabe de quen é? Sabe de quen é o proxecto? Bueno, pois do arquitecto mellor de Galicia, por quedarnos dentro do país. Tamén é cultura, moitas veces, preocuparse en saber quen o fixo antes de criticalo, Pero bueno, hoxe non, tocou en algunhas cousas e tal. Bueno, entonces nos retira da zona azul, non? Pois eu tampouco teño moi claro, nin temos moi claro apoiar esta moción con unha moción azul, ainda que podemos votarlle en contra, porque todo o que pide aquí vamos a facelo nós sin problema ningún, excepto a zona azul, que falaremos con quen teñamos que falar, pero mírolle pouco futuro a isto, mírolle pouco futuro a zona azul, e mire que eu sei do que falo das zonas azuis. Bueno, votamos algunha intervención máis, quere pechar? Nos vamos a votar en contra, porque xa miro que non ten moita intención de, porque senón o que lle acaba de facer de mencionar o Partido Popular, que é moi coherente, oye, é un debate que non o temos claro, deixémolo encima da mesa o da zona azul ou non para outro debate, e se sae que sae, e vamos a facer o que hai que facer, que estacionamientos e demais. A ver, podo intervir? Sí. Vostede primeiro dixo que iba a votar a favor. Sí, pero... Non, deixa-me terminar. Sí, quien fixo a proposta de deixarlo sobre a mesa foi o representante do Partido Popular. Digo por si non se acorda do que pasou antes. En todo caso, voten en consecuencia e en conciencia. A moción non é algo que eu parira un día na miña casa porque me apeteceu. É unha moción que recolle o sentir de
comerciantes de Gondomar e de persoas que veñen a este concello a comprar. Si a vostedes non lle parece ben e ao resto da corporación tampouco, pois voten o que lle pareza, que eu non lle estou pedindo que voten, votedes en conciencia. Eu sei perfectamente o que presentei e non ten nada que ver que se vaya a tratar especificamente nun pleno. Obviamente habrá que tratarlo especificamente nun pleno, pero que ahora se poña aquí como unha das posibles solucións aos problemas que ten o centro da vila para que as persoas se acheguen aos comercios, simplemente. Vale. E logo unha cousa, decir que, bueno, eu me chama a atención que vostede diga, tamén cando li na nota de prensa, que retiraron vostedes a parada de taxis por iniciativa propia para dar unha zona de carga e descarga, cando eu tiña entendido que foi o propio colectivo de taxis que lles pediu retirar a saída máis para atrás para poder meterse por donde ahora poden xirar para ir hacia Peiteiros Chaín ou dar volta para atrás para ir a Vincios Vigo, e que esa era a razón para non ter que dar un rodeo enorme e que non lle supusera un custe engadido ás persoas que collen un taxi. Bueno, digo que tiña entendido, eso non significa que sexa verdade, simplemente digo que tiña entendido eso e prefiro comentarlo aquí porque como vostedes se explaya en decir todas as cousas que fan ou non fan, eu tamén quero explayarme en decir aquelas as que chegan a meu coñecemento. Sinto, se vostede ten que cortarme a palabra, córtema, pero non vai ser vostede o único que teña patente de coso para decir e estar falando eternamente do que lle pareza, non do tema que estábamos a tratar. Fale, máis. Gracias. Eu teño tempo hasta mañán ás 10 da mañán, fale. Si usted sabe da parada, sabe de todo. Mire, eu teño moi... vostede fala, eu actúo en consecuencia, sei moi ben o que traio aquí, non sei que, non sei canto. Imagínese vostede se chega a ter maioría absoluta, depois critican a quen a ten. Vostede ten a posibilidad de ser coherente o que se lle pide e facer unha valoración e retirar un punto pois para buscar esa... No, pero sin embargo, esto es lo mío e punto, hagan lo que quieran, ¿no? Imagínese vostede do meu sitio, ¿no? Calquera diría algo, pero bueno, eu cando alguén ten unha iniciativa que a tuveron e que miro que pode encaixar ben para a moción, non importa que haya feito o Partido Popular, o de retirar este punto. Che, bo. Xa está, ahora... Pois podo recordarlle que en plenos anteriores vostede non aceptou emendas. Pero espere... Será pola maioría. Pero espere, acostúmbrese a pedir a palabra. Acostúmbrese a pedir a palabra. Bueno, nada, non retira nada, pois veña, nos vamos a votar en contra da moción. Xa vamos a facer estas cousiñas as facemos nós, non se preocupe. Vamos a empezar, votos en contra. Entón son necesarias, non me invento nada. Grazas por dicilo, alcalde, que deu moi ben que dixera vostede no pleno. Claro que sí, grazas. Se non... Venga, pode marchar para casa contenta, se iso o que lleve... Vale, veña, Dios mío. Vamos a votar en contra da moción, quen? Nós, solos. Vale. A favor? Venga. Abstención? Nada. Non pasou a moción por non retirar iso. Vamos á seguinte moción, que ten vostede tamén a palabra. Señora Rodríguez. Esa debe ser a 400.000 mocións que xa teñen vido ao pleno por o mismo. Bueno, xa igual que a León de Valero, a Monterrey, é unha moción pola gratuidade do Estado da Unión e polos comerciantes da gestión pública. Cendo a micro. Ten que ver esta moción coa petición, bueno, unha moción pola gratuidade da autoestrada do Valmiñor e polo seu rescate para a xestión pública. Xa sei que esos temas se ten tratado neste pleno de Gondomar en ocasións anteriores, pero nunca, aínda desde a conformación desta nova corporación, e convén renovar esa petición porque, bueno, seguimos estando na mesma situación que en ocasións anteriores e se ven que é certo que en algún momento os alcaldes do Val xuntáronse para facer aí unha proposta de aninovo que foi no aninovo deste ano, quero recordar, e, bueno, pedía naquela estaba vostede incluído como alcalde, e digo que
pedín que non quedara simplemente nunha voz de sesos de Aninovo e, sin embargo, pues así quedou porque tampouco se ve que fixera moitísima presión. Bueno, en todo caso, para non liala e porque xa sabemos que significa, pues, si a autoestrada do Valmiñor fose libre de peaxes se utilizaría máis, hai xente que non a usa precisamente porque ten un custo, por tanto, podería servir de circunvalación moito mellor do que o significa agora, polo pouco uso. Sería unha circunvalación a todo Val que evitaría moitas veces pasos, pois, por exemplo, por a Cruz de Ramallosa ou un punto no que se provocan moitos atascos, e tamén sería a verdadeira solución para disminución do tráfico pola estrada de Vincios, a que vostede falaba antes que necesitaba maior seguridade, pois para deixar de pasar o tráfico pesado e o tráfico que non vai a Vincios, sino que é de paso polo centro da parroquia de Vincios, aumentando a seguridade viaria nesa zona considerablemente e tamén a calidade de vida da parroquia de Vincios. Tamén daría mellor solución pois de competitividade e conectividade aos parques empresariais da zona, pasarse por todo o molle, e tamén serviría pois de mellor comunicación incluso dentro do Valmiñor co propio Hospital Álvaro Cunqueiro para as persoas que son de Baiona ou Nigrán. Bueno, por todo isto, que xa sabemos, a proposta do acordo é instar ao Goberno da Xunta a rescatar a G57 para a súa xestión pública, eliminando as peaxes, convertendo así en verdadeira vía de circunvalación para os 3 concellos do Val, e que no caso concreto de Gondomar permita a reducción do tránsito de vehículos polo centro da parroquia de Vincios. Nada máis. Intervencións. Sí, ten a palabra Fernández. Ben, xa como comentaron antes, esta é unha moción que se veu varias veces este plenario. Decir que, bueno, que esta autoestrada de titularidade autonómica, bueno, é unha das máis baratas de España, non? Porque se a comparamos coa AP9, pois é casi un 70% máis barata. Decir que aquí a Xunta de Galicia xa activou en varias ocasións desde o ano 2010 bonificacións por traslados de ida e volta e bonificacións por utilización da autoestrada en determinados horarios. Tamén é certo que o que pide aquí o bloque, como é o rescate de toda a autopista, pois para a Facenda Pública, pois suporía aproximadamente sobre 200.000 euros que habría que entregarlle a unha empresa privada, e que se fixeron incluso tamén nesta autoestrada, desde que foi aberta por primeira vez, varias melloras para facilitar o movimento entre os concellos do Valmiñor, non? Que recordamos a entrada e saída aí en Ramallosa hacia Bayona ou hacia Nigrán, e a salida de Nigrán hacia Vigo ou hacia Bayona, non? Decir tamén que cando gobernou o bipartito, este aprobou un convenio con Audasa que beneficiaba fundamentalmente a empresa Audasa de liberación da peaxe de Rande de Barcalla, unha concesión que despois o Goberno de Galicia estaba pagando cuns xuros abusivos e que foi capaz de rescatala para non seguir pagando o que estaba pagando, non? E tamén hai que decir que na etapa na que estuvo o bipartito gobernando, pois non se deu ese paso, a pesar de que estábamos nunha época de máis bonanza económica que agora mesmo, non deron nin tan sequera o paso de rebaixar o custo do billete ou o custo da peaxe. Nós estamos de acordo en que esta vía sería unha vía de comunicación entre os concellos do Val. Estaríamos dispostos a aprobar, se así o decidides, aprobar que se quiten as peaxes entre os concellos do Valmiñor, é dicir, entre os concellos do Valmiñor, para facilitar iso o movimento entre os 3 concellos dentro do Valmiñor. Ten
ten a palabra, señora Rodríguez. Bueno, a ver, eso, aparte de ser complicadísimo, porque significaría que todos os veciños e veciñas do Valmiñor terían que ter telepease para poder discriminar, porque senón é imposible, que non vamos a ir como a punto limpo co carné e o recibo de non sei que. Entón, me parece que, bueno, non ten sentido. En todo caso, que? Apague, se non ten... É que non me Agora sí. Non, non decía de que se lle quitara peaxe aos habitantes do Valmiñor, sino que se quitara as peaxes dentro da zona do Valmiñor. É dicir, se eu entro en Vincios para ir hacia Bayona, que non me cobren, ou se entro en Ramallosa para ir hacia Nigrán, que non me cobren tampouco, ou hacia Bayona. Eso é o que me refería. Eu non me refería ao que sean solo os veciños do Valmiñor que sean beneficiados desas peaxes. Bueno, pois perdón, porque eu non entendía así, pero aínda así, é dicir, se eu vou traballar a Pontevedra e son de Gondomar, vou traballar a Pontevedra todos os días, pois, a ver, a mí me resulta un custe. Por tanto, o que me interesa é que mo quiten. Non podemos facer esa discriminación así, e independientemente de que sean solo nunhas peaxes, non me parece que faga o efecto que pretendemos e que ademais non é o que se pretende coa moción. En todo caso, boa exposición de motivos, porque se pon como comparación as peaxes que se pagan na G57 en comparación coa AP9, pero es que hai que ver a exposición de motivos. E ollo, o da AP9 é un escándalo, É un escándalo e aí, bueno, creo que non hai dúbidas de cal é o posicionamento do BNG a respecto dese tema, pero en todo caso, aquí na exposición de motivos se dice non vamos a compararnos coa AP9, nos vamos a comparar con outras autoestradas galegas e o Valmiñor sofre por parte do goberno do PP de Feijóo unha discriminación a respecto de outras comarcas como o Morrazo ou o Salnés que desfrutan de autovías autonómicas gratuitas. Nos só pedimos que se nos trate igual. E entón, nesa medida, se aquelas poden ser sin restricción, estas tamén o poden ser. E nada máis, simplemente manteño a moción tal cual. Grazas. Grazas. Bueno, pois mantense a moción, isto non dá para moito máis, nos vamos a apoiala tamén e sometemos a votación. Votos a prol da moción, abstencións, votos en contra da moción. Vale, queda aprobada. Seguinte moción a presenta Paula Bouzós. Ten a palabra. Moción polo que se solicita medidas correctoras do servicio de comedor escolar nos colexios de Gondomar. Exposición de motivos. O pasado ano, o Concello de Gondomar adxudicou á empresa Alimento Saludable Gallega SL a prestación do servicio de comedor escolar por un importe total de 494.100.000 euros por un período de 2 anos. No mes pasado aconteceron varios incidentes que viñeron a evidenciar diversas anomalías que se viñan producindo no servicio que a empresa viña presentando nos colexios de Gondomar e que chegaron a crear unha alarma social entre os pais e nais. Varios pais do Chano Piñeiro denunciaron que o pasado 20 de novembro detectouse que o repolo e patatas do menú non se atopaban en condicións de ser consumidos e as cuidadoras optaron por non servilo. 6 días despois, as mesmas persoas detectaron que o puré do segundo prato que non estaba na carta dos menús non reunía as condicións necesarias para o seu consumo, polo que optaron por solicitar á empresa que o retirase por outro puré. Foi tal o malestar dos pais que a directora do colexio Chano Piñeiro de Gondomar remitiu un escrito aos mesmos para tranquilizalos, indicando no mesmo que nos diferentes días nos que o menú chegou en malas condicións, a dirección do centro tomou cartas no asunto e rexeitaron varias partidas de menús e consideralas que non eran aptas para o consumo. Pondo os feitos en coñecemento da Concelleira de Benestar Social e Sanidade do Concello de Gondomar. Ao mesmo tempo, fan hincapé na falta de mesas quentes para conservar os alimentos que chegan aos centros sobre as 11 da mañán e que non son servidas ata as 2 da tarde. Quénsase tamén polo sabor das comidas, que o pan ven sen sal e que en moitas ocasións non chega a comida para o segundo turno. Queren deixar testemunha tamén que a raíz destes acontecimentos cada día medran máis as queixas polas condicións e calidades dos alimentos, que son quizás peores dende que se subiu €1 o prezo do servicio do comedor. Dase a casualidade que a empresa Alimentación Saludable Galega se presta
que presta estes servicios nos colexios de Gondomar xa tivo problemas idénticos en varios colexios da entorna, coincidindo no tempo e nos ingredientes co acaecido no colexio de Gondomar. Perdón. Neste senso, propoñemos que o Concello, a través das Consellerías de Sanidade e Educación, tomen as medidas necesarias para evitar os problemas anteriormente mencionados, con un plan de accións e un control exhaustivo con auditorías periódicas da empresa que preste o servizo de comedor escolar e das condicións higiénicas sanitarias na que se serven os menús. Deberíase dar conta ás AMPAs e ás direccións dos colexios das medidas adoptadas e dos resultados dos controis que se efectuarán sobre o servizo prestado pola empresa adxudicataria. É por elo que o Grupo Municipal do Partido Popular de Gondomar somete a aprobación do Pleno o seguinte acordo. As Consellerías de Educación e Sanidade elaboraron no prazo dun mes un plan de accións e un control exhaustivo con auditorías periódicas da empresa que presta o servicio de comedor escolar e das condicións higiénicas sanitarias na que se serven os menús. As Consellerías de Educación e Sanidade informarán as AMPAs e as direccións dos colexios das mesmas adoptando e dos resultados das auditorías que se efectúan sobre o servicio prestado pola empresa adxudicada. Grazas. Unha letra cambia moito, non? Unha letra cambia moito. Non é o mismo consellería que concellería. Claro. Digo eu, quen ten as competencias en educación? A Nuria Lameiro ten as competencias. Xa non digo o alcalde, non? Ten as ela. Perdón, en benestar, porque isto é de benestar, non é de educación. Nuria Lameiro. Sin embargo, pois o conselleiro e o goberno da Xunta, aí vostede olvídase totalmente, ni nos menciona. Que en Donas os nenos teñan que comer a turnos porque o colexio ten un comedor reducido, iso é culpa de Nuria. Non é culpa do delegado nin do conselleiro que dote unha partida e que faga un comedor, que o amplíe. Se non é problema del. Ou que faga unha cociña ali, aproveitando a reforma. Ou que Vincios teña o mesmo problema, tamén é un problema noso. Non só temos que facer reposición e mantemento. E vostede sabe que foi concelleira de Educación. Nin temos obriga de ter conserxes. E témolos. 8 horas al día, eso, para atender as demandas que poida haber. Entonces, claro, ao marxen desto, eu boto de menos, volvendo ao tema dos comedores, o regulamos, nos sacamos o servizo, facemos un esforzo, podíamos falar das aulas matinales tamén, de quen é competencia, si é do Concello, si tiña que facelo a Xunta, pero xa lle falo a nivel de todo o país, pero iso non importa. Entonces, claro, a empresa pois, é malísima, eu non digo que sea maravillosa, pero todo o que vostede pide aquí, controles sanitarios, auditorías, todo eso xa lle pide a norma e incluso lle pide a Xunta de Galicia. Por que non veñen os de Sanidade? Eu encantado que veñan os da Consellería de Sanidade e que lle aparezcan por aí a facer controles, que temos que facelo nós a través dunha empresa externa, porque a ver como facemos nosos controles de sanidade. Non temos técnicos en sanidade para facer iso, hai que externalizar o servicio unha vez máis. Despois dirán que, claro, normal, a empresa que lle pagamos nós, ao final, que vai a decir? Farán os informes ad hoc. Para iso, mellor é que o fixera a Xunta de Galicia, que fixera o control dos comedores, que puxera as aulas matrinales, que empezara a abrir comedores como antiguamente que lle deu servicio. Eu por iso lle voto de menos aquí, en este acordo, un acordo aberto. Vale, moi ben, que desde a Educación e Sanidade, é dicir, Araceli e Nuria elaboren dentro dun plazo de un mes as accións de control exhaustivo, auditorías periódicas, de todo. E tamén despois que as AMPAs lle dé conta e todo eso. Xa tuvemos reunión cas AMPAs, con todas. Tuvemos reunión cas traballadoras, primeiro solas, despois
conxunto. Despois fixemos unha visita ao lugar, donde tamén lle digo que moitas AMPAs non estaban. E moitas traballadoras tampouco. E enseñaron como se facía, como todo eso. Vale, eu non vou a justificar para nada a empresa. De todos xeitos, que veña algunha comida que quede a sospeita mínima de que poida estar ácida ou que sea, se devolve e non pasa nada, e se fai o control, hai unha muestra e demais. Eu creo que isto hasta podía falar de Rocío tamén, que ainda que hoxe está en outro plano, pero foi o que levou eso e conoce máis a problemática casi camín desde logo, que si o do euro, que si isto, que si o outro, que si as comidas, que tamén, e bueno, non sei se será malísima, pero nós tamén hai unha cousa, nós non podemos elexir sabio de sobra a empresa. Eso sale dun prego de licitación. E esta empresa tamén foi a única que se presentou. Que un pouco máis quedamos sin servicio. Bueno, eu que lle pido aquí, que me parece moi ben isto, que non deixa de ser, bueno, moi ben, vamos a facer eco de todo este problema da alarma social, e que por nós non quede, vamos a levar unha iniciativa, despois ven o BNG con outra tamén a seguir, e tamén lle diría o mismo. Nós somos os primeiros interesados en que isto funcione bien e non pase nada. Bueno, pero podo mirar para vostede. Pois non sei. Pois nada, tranquilo. Quero decir que o que lle pediría era, e se non lle vamos a votar a favor, entón non vai a pasar. Claro, pode decirlle a máis de un pois que non estamos de acordo, que ao final son os culpables, pero tendrá tamén que explicar por que non ao mesmo tempo instar a Xunta de Galicia a ampliación do comedor de donas e de vincios, no? Así como a construción de ou ben unha cociña para os 4 colexios e os CRA e todo o demais, ou ben en cada comedor. Eu sei, deixo eso aberto. E iso é unha iniciativa que queda ben, e vostede que está ao lado dos veciños, das AMPAs e todo isto, ten que dicirlle ao delegado, aos seus, de dicirlle, oye, que en Gondomar queremos comedores, e queremos ampliación do comedor, e queremos un servicio, porque o Concello de Gondomar non ten por que facelo. Da igual que este Paco Ferreira de alcalde como se está vostede. Non ten obligación. Esa é unha competencia exclusiva da Xunta, que ten que pôr a pasta aí, non nós. Igual que do CIN, igual que moitas cousas. Nos temos que arreglar outras cousas, camiños, valados e cousas así. Se os metemos aquí, así vamos. E iso é o que lle digo eu. Por que non lle pedimos á Xunta tamén iso? Que asuma as súas competencias dos comedores das aulas, que amplíe, que faga o que ten que facer. E tamén aproveitar para que xa daqui pedirlle ao delegado de Educación que nos reciba. Pero a min como alcalde, se quere vir vostede, non hai ningún problema, e as AMPAs. E temos unha xuntanza con el e lle explicamos cal é a problemática de Gondomar. E iso é o que lle pido eu, instar a Xunta de Galicia a ampliación dos comedores de donas e vincios e a creación dunha cociña que ben poida ser individualizada en cada sitio ou para todo, que daí se reparta, porque nós non temos eso. Nós non vamos a poder, por moito que poña unha cociña, temos que contratar cociñeiros, empresas que leven a cabo. Nós, o ideal sería facer a comida en esa cociña para non andar, e ainda así habría problemas porque habría que levar aos outro colexo, ou incluso da propia cociña tamén había que telos en bandexas para guardar o calor, porque empezan a facer a comida ás 10 da mañán para que este tal. Por tanto, é un tema complicado, é porque o Concello, porque dá igual que este eu, que este calquera de vostedes, porque o Concello ten que afrontar ese gasto, que é unha competencia totalmente impropia, que non é nosa, que é da Xunta de Galicia, que non quixera educación, que lla devolva, en todo caso, ao goberno central. Pero ten a educación, ten esa competencia, que asuma a competencia que ten, e entre outras, os comedores como antiguamente. Pero os concellos non temos por que asumir eso, nin debemos asumilo, porque non temos infraestructura para facelo. Entonces, se quere que esta moción saia adiante, e que as concelleiras leven a cabo todo eso que lle pide aquí, eu pido yo mismo para as concellerías de Educación e Sanidade do Concello de Gondomar e para as consellerías de Educación e Sanidade da Xunta de Galicia. Ademais, ampliar os comedores
e instaurar unha cociña propia e co delegado da Zona Franca recibo o alcalde as ampas. Si non, o delegado da Xunta, si vostede non pon esos puntos é porque lle importa ben pouco o problema. Ten que pôr encima da mesa que lle importa máis, o PP ou a xente de Gondomar. Se lle importa a xente de Gondomar, o PP o que ten que facer é asumir o que ten que asumir por lei, independientemente lles guste ou non lle guste. E cando vostede me trae algo a min que pode traer por o goberno de España que sea bo para Gondomar, eu son o primeiro en votar. E cando non o faga, mo pode reprochar ou facer o que queira, porque primeiro é isto. E hoxe ten a oportunidade de porlle unha S e máis unha C aquí, as dúas, e facerlle isto e pedirlle, vamos ali, e vostede comigo, a falar co delegado, con noso amigo, con César, e dicirlle, oye, hai que facer isto, e a ver si sale, e a ver si temos comedores. Eu non lle pido moito, pidolle solo eso, e tengan a moción, pasa. De outra maneira, moción en contra, e non pasa. Queda aquí, pero non pasa por eso. O que lle estou pedindo é moi pouco, pénseno. Sí, ten a palabra. Sí. Gracias. Verdaderamente, señor Ferreira, es maravilloso poner la piedra en el tejado del otro. Es que es un artista. Es un artista. Un artista. Aquí cada uno tiene que asumir sus responsabilidades. Ni más ni menos. Usted no tiene... Cada uno las suyas. Exactamente. Nosas as xuntas da xunta. Sí, perfecto. Pero los comedores, ¿quién tiene que llevarlo aquí en Gondomar? ¿De quién es competencia? Nosa. Sí. Ah, vale. Vale. Sí. Vale. Si eso non o ten claro, entonces entendo todo. Nada. Non excusamos de seguir debatindo. Votamos e fora. Non ten excusa de... Non. Los comedores, Nada. a día de hoy, son competencias suyas. Nada. Si eso non lo asimila, nada. Es competencia suya. Vale. La ampliación de las instalaciones, efectivamente, es competencia de la Xunta. Son cosas diferentes. Vale. Son cosas diferentes. Esto es una competencia suya del comedor. Verdaderamente, que haya habido errores o no errores con el catering, lo único que estamos manifestando aquí que se tenga un poquito más de control es lo que plasmo, porque hubo una serie de problemas e incidentes sobre ese tema que va sobre salud. Y solamente se pide un poco de control, nada más. Comedores, le guste o no, competencia del Concello. No ha firmado ningún convenio ustedes con la Xunta, con Educación. Valle pedir a Xunta ampliación dos colexios. No, le estoy preguntando, estamos hablando de los comedores. Estamos hablando del comedor. ¿Han firmado ustedes algún convenio con la Xunta? Non sei. No firmaron un convenio de colaboración entre la Consellería. Non estamos no momento de erros e preguntas. No. Eu só lle digo unha cousa que é moi tarde, mire. Si quere pedirlle á Xunta de Galicia ampliación dos colexios... Es que estamos hablando de cosas diferentes, señor Ferreira. Punto. No. Vamos a ver, señor Ferreira, estamos hablando de lo que es el comedor, de lo que es la alimentación. Nada más, las ampliaciones son obras, son cosas diferentes lo que se está plasmando aquí. Vale. No hay más. Pois venga, mira, xa me conformo con que lle pida ampliación do colexio de Donas, de Vincios e as cociñas e a reunión. Punto. Señor Ferreira, no lle pido máis. Sigo diciendo, aquí verdaderamente es echarle la pelota al tejado del otro. Pero que pelota, usted ten que mollarse, ten que saber. Ou está ca Xunta ou está con Gondomar. Usted no ha firmado un convenio en colaboración con la Consellería. Non vai a pasar a moción por a súa culpa. Bueno, pídalle a Xunta ampliación dos colexios, dos comedores e a cociña e ao delegado que me reciba. Non ten nada máis, ampliación dos colexios, cociña... ¿Cómo le gusta a usted echar el problema al tejado ajeno? Pero usted que pensaba, que esto era... Es increíble. ¿Cómo le gusta echar el problema al tejado ajeno? Admite... Le estoy diciendo, aquí estamos hablando de alimentación. ¿Usted ha firmado o no un convenio con Carmen Pomar Tojo, consellera de Educación, Juan Francisco Ferreira González?
vaya, Seguimos. non se complique, mire, Seguimos. deixo estar. Donde Xa non... realmente ustedes han firmado un convenio donde se Sí. recibe un dinero por los comedores. Pero yo no lo quiero que o gestione a Xunta. Es que lo pero tienen, tranquilo, es co que lo convenio tienen. acaba. Co Es que convenio lo non é tienen. non é sine die. Año 2020, 663.566. Ah, porque usted- 46, año 2021, 43.100. Vamos Y a ver, que, señor pero vostede Ferreira. que cree ter esa en 6 meses. Me está diciendo usted, es que aquí estamos mezclando las cosas. Una cosa son las instalaciones y ampliando Que- de obras y otra cosa estamos hablando sobre el mantenimiento de los comedores. Son cosas diferentes, señor Ferreira. Non tranquila que non vai a facer do 2020 toda esa obra, por moito que yo queira. no estoy hablando. Usted fará o que diga o que queira co dos comedores. Son Usted cosas decide, diferentes, non quere señor Ferreira. non quere añadir nada, non quere Son que lle voten a cosas- bronca do Partido Popular, son ¿no? cosas Pois xa está. diferentes. Non na Son cosas diferentes. Verdaderamente, las obras son cosas diferentes a lo que es el comedor en sí. Primer punto. Segundo, la ampliación de los comedores. Usted, cuando llevan 4 años. ¿Qué realmente han pedido alguna ampliación? ¿En 4 años no le ha recibido el César Ares, el jefe territorial? Madre mía, y ustedes si no le reciben 4 años, de verdad me voy a creer que no lo denunciarían a la prensa, vamos. Que es que hasta Ya lo ahí denuncié, me parece xa o denuncié a me parece prensa. tomar el pelo a la gente. Xa o denunciei a prensa. Vale, no hay nada más que hablar. No, no hay nada más señor que hablar. Ferreira, le estoy diciendo, aquí van por prioridades y más los que han estado en educación, que son consejerías que van a los consejos escolares, ahí se marcan unas prioridades con el consejo escolar. Ahí se marcan las prioridades de las obras. Serra Vincios siempre marcó prioridad de arreglar primero el trabajo, el tejado, de hacer cambio de ventanas, de hacer cambio de baños, ¿vale? Y ahora, sin embargo, sí necesita Prefiere la eso ampliación. a ampliación Sí, do comedor. ahora sí necesita la ampliación del comedor. Y no ya vaya a pedir Si hay- a Xunta. No, ya está plasmado, ya se ha pedido. Ya, Esa ¿por qué? Entonces, ampliación ¿qué del problema comedor. tiene polo Porque aquí? son cosas diferentes, señor Ah, Ferreira. vale, son vale. cosas diferentes. Ya está pedida esa ampliación. Vale, vale. Ya están pedidas. Sí. Igual que está pedida la ampliación del comedor de Souto Donas, que si no recuerdo mal, se tuvo que cambiar hace 2 años o hace y medio el tejado. Sí. Si no recuerdo mal, se ha pedido un dinero, que se lo he pedido yo, para cambiar ventanas y el director decidió ponerlo en una pasarela para cubrir. Vale, pues entonces verdaderamente ¿Pero qué me va a contar a mí de eso? tocará exactamente, mejor no entremos. Verdaderamente ahora tocará el comedor. Pero verdaderamente, sigo diciendo, señor Ferreira, lo que no puede ser usted es mezclar y confundir a la gente. Aquí estamos hablando de una moción del comedor, no de obras del mismo. Son cosas diferentes, Mire, señor Ferreira. puedo hablar eu? Son cosas Dame diferentes. permiso para falar. Sí, sí, usted. Eu isto remato moi fácil. No, sin Mire, duda, sin quere duda. que esta moción, quere que o control de todo isto o asuman as concelleiras, pero non quere que os da Xunta se lle toque. Vostede ten as cousas claras, non vai a rear, vai a salir así. Eu o que lle digo é, quere que esta moción pase, Señor Ferreira, inclúyalle esos puntos, non quere que non pase, pois non vai a pasar porque Señor Ferreira. porque non pasa. Señor, E me que o parece- sepan todos porque non pasa. Señor Ferreira, me parece fenomenal que usted exponga que no pasa, pero yo chantajes los justos. Le estoy diciendo, esta moción es el comedor. Usted tiene un convenio con la Consellería conforme. Lleva un dinero por los comensales y usted me está metiendo realmente las obras cuando no tienen nada que ver. Son cosas diferentes. Y La ya le digo, ayuda do comedor vai para quen come. Non ten nada que ver ca infraestructura, nos pomos outra parte. Es lo que le estoy diciendo, señor Ferreira, desde el primer momento. Y esto, no tiene nada que ver bueno, la infraestructura por con lo favor, que es el comedor en sí. Esto, a verdad que vai ter razón, ao final vamos a votar todos a favor por cansina, porque Pues sería un detalle, la verdad. Estou dicindo unha cousa moi sencilla. Sí. Estou dicindo que incluya da moción esa instar a Xunta de facer e de ampliar os comedores e tal. E se eso fai, Señor Ferreira, le estoy diciendo... acaba o debate. Perdón, non ten a palabra. Vamos a votar porque isto non dá para máis. Vostede teno claro, eu tamén, e que non vamos a quedar aquí ás 2 da mañán a todos mirando como eu e vostede levamos 10 minutos sin pornos de acordo. Vostede non quere incluir nada e eu e nós non vamos a votar esta moción. Vale, es que punto. yo no voy a- Así que, por lo tanto, votos en contra da moción.
Votos a favor da moción? Vale, non se aproba a moción. Fuera. Pasamos á seguinte moción. Ten a palabra a señora Rodríguez. Grazas. Esta moción ten a ver tamén cos comedores escolares, pero, bueno, vai noutra dirección. E di así. Moción pola mellora da xestión dos comedores escolares e as aulas matinais nos colexios e institutos do Concello. Exposición de motivos. Todo modelo social que procure unha maior redistribución da riqueza e da igualdade social ten de garantir uns servicios públicos universais e gratuitos, pois só así é posible construir unha sociedade máis xusta, solidaria e igualitaria. Os servicios públicos son os alicerces que toda sociedade democrática necesita, uns servicios públicos fortes, de calidade, universais, gratuitos e con recursos necesarios e o persoal suficiente para garantir os dereitos das persoas. Neste contexto, debe ser prioritario para a administración pública facilitar os servicios complementarios gratuitos como o comedor ou as aulas matinais no ensino público, por seren tamén educativos e de saúde, ademais de seren tamén elementos primordiais para a conciliación das vidas familiares e laborais. Para iso, deberase asumir paulatinamente a súa xestión pública e directa desde a Administración galega para garantir o dereito a acceso a este servicio complementario e, sobre todo, a unha alimentación de calidade e proximidade. O alumnado escolarizado no ensino público de Galiza debería ter dereito de facer uso do servicio de comedor escolar e, desde logo, o alumnado que ten que facer uso do transporte escolar para a súa escolarización debería ter acceso gratuito ao comedor escolar, establecendo os prezos módicos para o resto do alumnado, co obxectivo de conseguir o acceso gratuito para todo o alumnado do ensino básico e infantil. O Partido Popular privatizou e externalizou este servicio con nefastas consecuencias para o alumnado. O modelo de xestión que Xunta e Concello comparten é un modelo que ofrece comida de baixa calidade e cociñada en produción industrial, lonxe dos lugares onde se come e con moitas horas de antelación ao momento do xantar. A Vincios, por exemplo, a comida chega ás 10:30 da mañá. O concurso para adxudicar o contrato do servizo contempla un prezo por menú que non garante a calidade e que só beneficia as empresas que buscan a rendabilidade do negocio rabuñando o que poden a cada menú e a cada salario dos e das súas traballadoras. Isto ten provocado últimamente problemas co estado da comida que chega aos comedores escolares, ademais doutras incidencias detectadas polas persoas que atenden o xantar nos colexios e que veñen denunciando as AMPAs do Concello. Tamén hai deficiencias nos espazos para comedor do que dispoñen algúns centros. Así, no colexio Souto Donas, nun comedor con espazo para 25 persoas, vense obrigadas a comer en 2 quendas, porque non caben, co conseguinte agobio dos primeiros para que non coman frío os segundos, que non consiguen. En Vicios tamén hai problemas de espazo, algo moi negativo tendo en conta que o espazo, o tempo e o ambiente no que comen as e os escolares incide de xeito considerable na súa relación coa comida e co feito de se alimentar. As familias, a través das AMPAs, están a solicitar un modelo diferente, apostando por unha elaboración de proximidade baseada na calidade dos produtos e o confort das nenas e nenos que dé a seguridade ás familias. Por todo antedito, o BNG solicita do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Instar o Goberno local a facilitar no inmediato a solicitude das AMPAs co investimento e instalación dunha cociña nun centro do Concello que dea servizo a todos os centros educativos de Gondomar, incluídas as aulas do CRA Antía-Cal de todas as parroquias e os centros de secundaria, para que a empresa que presta o servicio elabore os menús na proximidade dos centros e con produtos de calidade. Instar o Goberno da Xunta a retomar a xestión pública dos comedores para garantir o dereito de acceso a este servicio complementario que é tamén educativo e, sobre todo, a unha alimentación de calidade e de proximidade. Isto é o texto e antes, cando o señor alcalde estaba facendo unha intervención, viña a decir que poñer a cociña significa poñer personal. Non, estamos dicindo que coa propia empresa, que xa se está facendo, por exemplo, algo similar en Nigrán, que xa conseguiron a cociña para Humberto Juanes, por exemplo, e o que están facendo é
que a empresa adxudicataria do servizo despraza persoal a esa zona de máis proximidade para facer as comidas dunha zona determinada. No caso de Nigrán vai ser, creo, para todos os colexios do Concello de Nigrán e para o comedor do Terra de Turonio, que está no Concello de Gondomar. Está contemplado así, eso incluiu a Xunta no acordo que previamente tiña. En todo caso, é para que de momento se sigan mantendo, aínda que sea coa xestión que se está facendo agora, no entanto non conseguimos que haxa un goberno neste país, ao frente da Xunta, que decida novamente volver a donde tiña que estar ese servizo, que ten que ser un servizo público prestado pola administración pública de calidade, universal e gratuito. Pero en todo caso, no entanto, que se faga desa forma. E unha cousa que non incluín e que podía estar incluído dentro dos servicios que pudera dar esa cociña sería incluso un servizo de sentar na casa para mesmo as persoas que son usuarias do servicio de axuda no fogar e que non poden facer a comida para eles mesmos. Bueno, quero dicir que o Concello incluso podería por aí tamén aumentar outro servicio social importante. Co cal, bueno, pues eu creo que a argumentación é esta e por exemplo, logo, en canto as obras a quen as fai, quen ten que facelas, eu lembro que cando foi o problema que tuvo o Colexio Sosenera Vilas en Peiteiros, que tiña problemas de espazo moi grandes no comedor, a través, por exemplo, a través do BNG, os orzamentos da Xunta sempre se lle propuña, pois, entre outras cousas, esa, por exemplo, e nunca aceptaban, e ao final creo recordar, xa non sei se foi con vostede como alcalde ou se foi no goberno anterior, ese comedor ampliouse con cargo a fondos da Deputación. Entón, cando as AMPAs piden esa cociña e eu o BNG a incluímos nunha moción nosa, é que creemos que hai lugares de onde pedir donde poñer un proxecto que cesa esa cociña, por exemplo, pois con cargo a ese diñeiro do Plan Concellos da Deputación. E se vostede me di, vostede non me ten que decir a min onde poño o que fago os orzamentos ou co que se chama coas aportacións esas do Plan Concellos, tampouco pode vostede dicirnos a nós que podemos ou non podemos poñer nas mocións. Eu creo que a moción é bastante coloca o foco onde vostede quería colocalo antes, que é onde ten que estar, que quen ten que ter esa cobertura, que é a administración galega, pero no entanto é certo que os concellos teñen ese cometido de sacar a concurso o que é o servicio dos comedores da comida, pois tamén terá a responsabilidade de facer o que teña que facer para que ese servicio se preste o mellor posible, e tampouco creo que sea excesivo pedir que se faga seguimento da empresa nos controles para que non volvan a ocurrir estes feitos. Non me parece descabellado e por eso, pola nosa parte, apoiamos a moción de antes. Grazas. Sí, me parece moi ben. A mí, sinceramente, me tristece moito que o BNG non apoie máis a iniciativa de que os concellos se liberen das competencias impropias que lle asume a Xunta. Non me gusta. No, voy a decir por qué. No, voy a decir por qué, mire. Porque, por por un exemplo, Neira Vilas, cando se fixo a Diputación a través do Concello, sí que puxo cartos, pero isto cambiou. A Diputación ora é un POS, e o POS non deixa invertir nada do que non sexa titularidade municipal. Por lo tanto, xa non podemos ir por esa vía. Inda que puidéramos ir por esa vía, nós o que temos que pedirlle á Xunta que faga o investimento que ten que facer dos colexios. Non darlle nosos cartos, porque nós temos moito onde gastar. Que quero dicirlle con eso? Da Galiña Azul, por exemplo, se ampliou o comedor tamén. Eu fixo a Xunta a través do consorcio. Non só pagamos o proxecto e 4 cousas máis. Aquí vostede dice instar ao goberno local a facilitar no inmediato as AMPAs un investimento para facer o que dice esa cociña e demais. En Nigrán non fixo falta eso, porque onde se instalou a cociña é do colexio de Panxón. Bueno, en Palexo é onde están funcionando agora, que é da Xunta todo eso. Por lo tanto, teñen a sorte que teñen. Agora, eu creo que é un atraso pensar e que vostede apoie isto de que instar ao goberno local
a instalación dunha cociña dun centro do Concello que dé servicio pero que este dentro do propio de un colexio, por exemplo. É que nós non podemos facer obras dentro dun cole, non podemos facer obra nova, iso ten que facer a Xunta. Nós non podemos chegar ao Chano Piñeiro, tirar 2 paredes e facer unha cociña por moito de que iramos, nin ampliálo, porque non é noso. Entonces habrá que instar ao goberno da Xunta a que faga unha cociña, se considera, en un cole, todo isto que me pide a min, pero eu estou de acordo, pero si me pon instar a Xunta de Galicia, non o goberno local, porque a ver que lle di vostede a interventora cando eu quera facer unha cociña aí. Si malamente podemos tirar un tabique, como é o caso de algúns sitios, como para facelo. E despois, é certo, instar o goberno da Xunta a retomar a xestión pública, sí, pero, mentras tanto, e se non o vai a facer, eu diríalle a vostede o mesmo que lle dixen antes a Paula Bouzós, que incluía a ampliación dos comedores de donas e de vincios, porque non hai espacio, que o amplíen agora, que é unha obra posiblemente menor, pero que se busquen a maneira de ampliar eso. E, entonces, volvo a reiterarlle, esta moción, se a min do primeiro parágrafo di instar a Xunta de Galiza a facilitar do inmediato as AMPAs ao Concello, non sei que, de pôr unha cociña me parece moi ben. E despois do punto 2, que me parece moi ben recuperar a xestión como antiguamente fixeron, tamén, pero volver ao de antes, de que amplíen os comedores de donas e de vincios que non collen os nenos. Sí. Está claro que non está expresado en palabras, se pode poñer e non teñen ningún inconveniente, porque cando se dice instar a goberno da Xunta a retomar a xestión pública aos comedores vai todo o paquete, decir que os fagan como suficientes e demais, bueno, pero se pode incluir eso. Pero sabe que non o van a facer a corto Bueno, plazo. vale, pero en todo caso, vostede me dice que o poña, a mí non me importa poñelo, o papel, como vostede dice, se vostede quere aguanta todo. En todo caso, eu o que non quero é deixar de facer constar que se inte ao goberno local a que faga todo posible por facilitar as cousas e os temas que están pedindo as AMPAs, e se desde o Concello se pode facer algo, que non vostede me conta todo eso, vale, e eu non teño por que sabelo porque non estou no goberno e non sei, como vostede cree que sai moitas cousas, pois non as sei. Entón, bueno, algunhas cousas me estou enterando aquí durante o debate da moción. En todo caso, é certo que hai unha cociña nese centro, pero que se está, e o mellor é que aínda nin siquiera é público, non sei, pero sei que se está, vaise facer unha cociña nova noutro colexio de Nigrán, con colaboración da Xunta e do Concello. Entón, bueno, sei non porque sei, pero en todo caso que é un investimento do Concello, creo, pero bueno, vostede me dice que non e seguramente non podrá ser. Eso, de feito, a Mancomunidade está traballando niso. En todo caso, se pode modificar para que se aprobe, porque eu creo que se debe aprobar, se pode modificar, instar ao goberno local a facilitar no inmediato as solicitudes das AMPAs. Mire, eu aí, se me permite, claro, non lle vou a pedir que quite nada do goberno local, pero por instar ao goberno local e a Xunta de Galiza. Vale, pois veña, perfecto, xa está. No inmediato a tal, porque parece que... Claro, porque de algún xeito, a ver, eu cando digo instar a que facilite, non se ha pechado a que teña que facelo o Concello, o mellor o que ten que facer o Concello é unha xestión, pero eso se administra o goberno que para eso está. Non teño ningún inconveniente en poñer eso, e do parágrafo final e engadirño dos comedores para que quede explícito. Mentas tanto, estudar o non sei como a ampliación do colexio. Non, se pon instar ao goberno da Xunta a retomar conseguir que todos os comedores teñan prazas suficientes na actualidade no que é do Concello de Gondomar e a retomar a xestión pública, tal, se engade aí unha politiña. Como vostede diga, instar ao goberno da Xunta. Eu comento agora si quero ao secretario. Sí, que yo concretemos, digo secretario. Instar a Xunta de Goberno a retomar... Non, instar ao goberno da Xunta, non a Xunta do Goberno. A goberno da Xunta... e podía ser 2 puntos, sí? Dentro de instar ao goberno da Xunta 2 puntos e poñer este que está
ampliar ou conseguir que todos os comedores dos colexios do Concello de Gondomar teñan as prazas necesarias para atender a demanda que existe, sí? Creo que así está máis ou menos ben, non? Sí. E noutra línea, como pusemos 2 puntos, unha primeira petición e a seguinte petición, retomar a xestión pública dos comedores tal como está aí. Sí? Ben. Vale. E arriba era instar ao goberno Local e ao goberno da Xunta. e a Xunta a facilitar novidade, tal. Claro, que ás veces creo que por parte do goberno, neste caso por parte do alcalde, quen sempre toma a palabra, se trata como de criminalizar ou de ver que nós estamos sempre falando en contra. Cando eu digo instar ao goberno local, digo que faga o que teña que facer. Si eso que ten que facer é instar a Xunta, fágao, señor alcalde. Pero eso xa administra vostede. É que eu non teño por que saberlo todo. Pero non é o mismo que eu instar eu a Xunta como alcalde a instalo desde a plena corporación, vale, con pues un acordo unánime ou o que sexa. Bueno, a ver, por unánime estaría ben. Por eso as mocións. Bueno. Non? Está, secretario, Vale, pues queda así entonces. Sometemos a votación esta última derradeira por este... perdón, ten a palabra señora Bouzós. Sí. Puntualicemos. La ampliación de Peiteiros fue una obra que hizo la Xunta y que dejé yo, que es más, en cuanto entraron ellos en gobierno, estaba ya para inaugurar. Por eso que si se hace gestión y se colabora un poco, las cosas salen adelante. Después, sobre lo de la cocina que pide Nigrán, la diferencia de nuestro alcalde a Nigrán es de que el Concello de Nigrán planea construir una cocina de 490 metros cuadrados en un colegio, en el colegio Humberto Juanes, que dé servicio a todos los centros educativos públicos del municipio y contribuirá a fomentar una alimentación más saludable. El gobierno local, que estima su coste de ejecución en 373.000 euros y 6 meses de obra, ha trasladado esta semana el proyecto técnico a la Consellería de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria para que éste asuma el compromiso oficial de que la infraestructura resultante va a ser empleada en lugar del actual sistema de catering. La cuestión está que yo lo que veo que aquí el señor alcalde lo que se aprovecha un poco es del trabajo de la oposición en las mociones y pretende hacer un poco un remente. Vamos a ver, señor Ferreira, estoy hablando yo estoy plasmando lo que veo. Como la mía no convenció para que yo modifique, pues ha convencido a Manuela para que modifique. Usted ahí a la Xunta no le ha plasmado absolutamente nada, se está aprovechando del trabajo de la oposición para plasmar. Le estoy diciendo, señor Ferreira, las ampliaciones de los comedores son factibles. La cuestión es que hay que colaborar un poco. Y educación tiene prioridades, igual que las tiene usted. Usted muchas veces, sin ir más lejos, aquí cosas que hemos traído, tiene que marcar prioridades. Las prioridades se marcan consensuadas con los consejos escolares en todo momento. ¿Que hay necesidad? Efectivamente. Que la consellera, por mi parte, César Ares, jefe territorial, por mi parte, tiene notificación para poder ampliar el comedor de Serra Vincios y del Souto Donas, sí lo tiene. ¿Que voy a seguir luchando para que esos comedores se amplíen? Efectivamente, con la Xunta. Efectivamente, pero siempre que el gobierno municipal aporte algo y solamente está poniendo trabas, señor Ferreira. Lo único que se está haciendo usted, lo único que ¿Qué trabas? Señor Ferreira, no, dígame, ¿qué trabas está poniendo este gobierno para ampliación de comedores? Verdaderamente, vamos a ver. ¿Cales? No, bueno, vale. No, de que dígame que trabas. Ya está. ¿Sabe o que fixo Nigrán? Facerlle unha memoria valorada e darlle a Xunta para que invirta 400.000 euros aí do seu colexio. Esa é unha iniciativa
estupenda. Quere a memoria valorada? Pagolla eu tamén. Vamos a ver, señor Ferreira, yo lo único que estoy diciendo... Mañana encargo yo unha memoria valorada. Yo lo único que le estoy diciendo... Lo único que le estoy diciendo es de qué gestiones hizo usted, qué proyectos hizo usted, qué valoraciones hizo usted para llevarle a la Xunta. Es muy fácil venderle a las madres, venderle a las AMPAs, vender humo, señor Ferreira. Pero venda hechos, señor Ferreira, nada más. Pero que gestión? No venda nada. Quen xestionou o pabellón, o tellado e todo eso? Gestionou vostede? Entende? Verdaderamente es increíble. Es increíble. 4 años que estuvo usted gobernando en minoría, ahí con otro compañero, con el señor Araujo, al parecer hizo usted virguerías, lo que no hemos hecho, nosotros en 30 años, señor Ferreira. Es increíble, verdaderamente. El resto no hemos hecho nada. Ahora mismo llevan ustedes 6 meses y vamos, ya terminó de hacer. En serio, ¿quiere que yo diga que fixemos dos coles? ¿Quiere que yo diga? No, pero digo, yo quiere. No quiere oírlo, ¿verdad? No tengo nada. No quiero oírlo, claro, no quiero oír. En educación, verdaderamente, en la parte que estuve yo como consellera, no creo que nadie tenga quejas de las gestiones que hice para conseguir las mejoras de los colegios. ¿Quiere que yo diga que fixemos nos en 4 anos? ¿Quiere que yo diga? Si quiere menciono, sin tocarse aos CRAP, que son municipales. Pero digo yo, sin problema, É que se quere comparamos o que fixo vostede en 4 anos e o que fixemos nós. Pero cando queira, ese reto cando queira. Hasta lle regalo 4 anos máis. Pode coller 8. Si quere. Bueno, pois feitas esas enmendas e aceptadas por a desto a que acabamos de facer, pois sometemos a votación. Xa votamos ou non? Xa estou eu que sometemos a votación este punto, esta moción. Votos a prol da moción? En contra da moción? Abstención? Ben, acabamos as mocións, pasamos aos rogos e as preguntas, que conste que, como había dito, os plenos van a rematar ás 12 da noite, o que pasa que debido a que non hubo pleno de novembro, non me miro eu con forza moral para acabar ás 12, pero de todas formas para vindeiras ocasións ás 12 remataremos por respeto a todos, ¿no? Sobre todo ao secretario que estaba de vacacións e que non lle quedou ganas porque pensou que marchaba ás 10 para casa. Sí, esto... ¿Quién pide a palabra? Señor Fernández. Vou preguntar, hai uns meses uns país que collen un autobús escolar aí xunto a Serbiancar presentaron un escrito que foi asinado por 58 países denunciando as condicións dunha parada onde collían os rapaces o autobús e solicitaban unha marquesiña para abrigarse cando chove, sobre todo debido a que son moitos rapaces que collen autobús nese sitio. Esta mesma semana pasada, e xa casi rematando as clases pola parada do Nadal, o Concello colocou unha marquesiña un pouco máis adiante do que os pais consideran insuficiente, pequena, nun sitio de risco e que pouco abriga cando chove. A pregunta é se vai cambiar a ubicación desa marquesiña, que os pais consideran que non cumple o cometido, e se ten previsto facer unha marquesiña máis grande que solucione as demandas dos pais. A seguinte pregunta é sobre o Parque da Feira, que no anterior pleno aprobouse unha moción presentada por nós onde pedíamos que se valara a zona da zona infantil, que vostede dixo que ibas no día seguinte ou a semana seguinte xa a meter unha pala, romper todo e quitar todo dali porque estaba realmente malo, e o recoñeceu no ese pleno, e a día de hoxe sigue aínda o perigo ali vixente, non? E sigue igual os mismos xogos rotos, a mesma falta de madeiras e quizáis agora aínda máis perigo porque cada vez vai deteriorando máis. Se ten pensado facer algo aí nese parque infantil, o que si lle rogo é que polo menos o vale para que ningún rapaz poida mancarse aí, non? Depois teño outras preguntas que son referentes á obra da reforma interior na Casa Consistorial, na que a semana pasada ainda estaban traballando algúns operarios. Quería saber quen era o concelleiro ou concelleira encargado do seguimento desta obra,
Desta obra tamén, igual que desta que de outras obras, solicitei a semana pasada unha serie de papéis, de documentos, os cales están aínda pendentes da súa firma na resolución para a entrega dos mesmos, e quería saber se ten previsto asenar esa resolución ahora nestes días para que se me entregue a documentación que solicitei. E como ben sabe, esta obra foi certificada, facturada e pagada despois de que vostede mesmo aprobase a certificación de obra, levantase o reparo de intervención e ordenase o pago da mesma. É feito todo no mesmo día. No mesmo día se presentou a factura, se fixo o informe de intervención, se levantou o reparo, se ordenou o pago e se fixo efectivo o pago. Entonces, quería saber se foi vostede quen lle pediu ao arquitecto municipal que emitise a certificación da obra, ou se foi por iniciativa propia, sabiendas de que a obra estaba sin rematar, se a aceptación da factura por parte do arquitecto, donde o arquitecto manifesta que a prestación foi conforme, a sabiendas de que estaba sin facer, foi tamén feita polo alcalde, foi vostede quen lle solicitou, e se a aceptación tamén da factura do proxecto técnico, dirección de obra e máis de coordinación de seguridade e saúde, aceptada pola concelleira Iria Lamas, tamén foi firmada por ela mesma, ou foi solicitada por vostede a súa firma, sendo consciente de que a obra estaba sin rematar. A seguinte obra tamén é sobre a organización da contorna da Praza de Abastos, que o pasado 18 de decembro estaban aínda co seu asfaltado, máis facendo o pintado da mesma, é dicir, estaba sin rematar, e foi certificada, pagada e todo o demais, o 29 de novembro. Entón, as miñas preguntas son as mesmas. Se o arquitecto da obra, o director da obra, fixa a certificación da obra a petición súa ou se foi a voluntad propia, se a aceptación da factura da obra co conforme do arquitecto municipal tamén foi solicitado por vostede a él, ou se foi a él consciente de que estaba sin facer e afirmou, igual a aceptación da factura do proxecto técnico, dirección de obra e coordinación de seguridade e saúde por parte da concelleira Iria Lamas, que deulle o visto bo a factura do director de obra. Algunha pregunta máis? Yo sí, tengo un ruego y después una pregunta. Ruego de que hay revisión, bueno, ya se hizo la revisión del catastro y como la gente le está llegando los recibos ahora, a finales de, o sea, en el mes de diciembre, el ruego que hago es de que se informe desde el concello, se facilite un poco los pagos. Estuve hablando con catastro y tal, y me dicen de que hay plazos para poder fraccionar de 600 a 2.400 6 meses, de 2.400 unos 6 meses. Coñezos, señora Bouzós. Bueno, pues es un poco de que ante todo que informen a la gente y que les den un poco de facilidades para poder hacer esos pagos, porque hay mucha gente que en estas fechas les está costando un poco el poder asumir estos pagos, ¿no? Ante todo eso, informar en una nota de prensa o en la página web del concello para que esté ahí plasmado. Después sí quería también hacer referente sobre la obra de la pasarela peonil de la Plaza de Abastos, expediente 573-2017-2, que en estos momentos nos está rematando. ¿Quién es el concejero a cargo del seguimiento de la obra? Como ven, sabe, esta obra foi certificada, facturada e pagada despois de que o señor alcalde aprobase a certificación de obra, levantase o reparo de intervención, ordenando o pago da mesma, todo no mesmo día. O certificado da obra... Perdón, señora Bouzós, esas preguntas acaba de facelas unha persona do grupo, dámoslas por separado ou... Bueno, pues viene siendo las mismas preguntas que le ha hecho mi compañero, solamente sobre la plaza de la pasarela. A bien si, porque a día de hoy está sin rematar esa obra. Máis preguntas? Máis preguntas? Señora Araúxo.
Eu non vou... É unha media... É unha media da mañán, non é momento para debatir cousas, non? Eu tiña varias preguntas para facerlles, algunhas vonlles facer por escrito, algunhas son sobre efectivamente unha serie de facturas reparadas pola intervención municipal que a nos preocupan, unha serie, non, 125 facturas reparadas en concreto, e, bueno, preguntaremos sobre ese tema. Simplemente lle vou a facer un rogo, e é que, dous rogos, perdón, bueno, unha que pensaba decir que se fagan os plenos no día que lle tocan, por favor, e outro que se arranxe un camiño da Raposeira, o 278, que arranxouse a mitade, perfecto, e que se arranxe o resto que queda por arreglar. Nada máis. Son dous rogos. As preguntas farellas por escrito. O 278 é un que... O de Segueiros? No, é na Raposeira e nas Rasas. Non sei. A ver, sí, exacto. Na Ponte Rei. Exactamente. Arreglouse unha parte, que escombrouse, botouse zaorre, etc. Pero unha parte, entón, que se acabe, que se remate o resto. E as preguntas fareillas por escrito. Ben, señora Rodríguez. Eu tamén as preguntas as deixaré para facer por escrito. Dous rogos. Gustaríame, a ser posible, que o Facebook do Concello, o que é oficial o Facebook do Concello, deixara de ser case exclusivamente unha entrada do que é o Facebook de Paco Ferrer alcalde. Que vaya, que sea un pouco máis serio, o sea, que quero dicir, que teña contidos do propio Concello, que non se só republicar as cousas que publica o alcalde no seu propio. Sobre todo porque como o señor alcalde Paco Ferreira alcalde fai todo en español, ao final acaba sendo o Facebook do Concello tamén estando todo en español, e entendo que o mínimo minimísimo é que aquelas ferramentas que son oficiais do Concello pois estean na lingua propia deste país. Todo en español non é? Bueno, pois prácticamente todo, pero en todo caso, eso que tampouco unha esa, pero sobre todo que deixe de ser o reflexo, o sea, simplemente non se dice retuiteo, ¿no? Pero a réplica do que escribe vostede noutro, que terá que haber temas propios do Concello e que non se sa solo o que vostede publica no seu propio, senón publique o no propio do Concello e non se sa o seu. E logo, tamén pediría que se respete a normativa lingüística e que a lingua galega non estea desaparecida da cartelería que está na biblioteca. Ademais, un espazo no que, ademais, estamos falando das letras, da lingua, tamén debería ser un espazo de respeto á nosa propia lingua, pois case toda a cartelería que hai de non se pode subir para non sei onde, ou nosos móviles, todo ese tipo de cartelería está en español. Seguramente a persoa que o fixo, con boa vontade, fixo como lle pareceu, pero en todo caso eu rogaría que, por favor, que se proceda a cambiala. E logo a terceiro rogo que xa fixen no pleno pasado, creo recordar, e é o da Marquesina que xa sei que me vai a contestar que está previo en obras de non sei que, non sei cuánto, pero es que de momento a Marquesina que está na subida Chaín, por donde antes subía o Melitur cando iba a facer o percorrido circular, debe estar agora na rúa que entra na estrada que entra para Peitieiros, porque o subir non dá volta para atrás, ahora sube por Peitieiros e volve polo outro lado. Eso eu expliquei no pleno pasado. Miso que tomaba a nota, que a Marquesina sigue estando no lado da riba, por donde non pasa agora o autobús, e entón a xente que ten que esperar o autobús abaixo, pois se molla. Eso está que o faga a Diputación. Bueno, pois non sei, pero inste vostede entón a Deputación. Eu xa pedín a Deputación, por exemplo, directamente a parte do Concello, predín no seu momento o balado ese, o quitamedos en Peiteiros. Por certo, que me dixeron que estaba, aparte de estar o meu escrito, estaba o propio vixiante que vira, pero que non había notificación do Concello. Cando presentei o escrito, tamén o presentei no Concello, pedíndolles que instaran a Deputación a poñer o quitamedos, e non chegou esa comunicación. Tamén rogaría que cando aquí se faga
cando aquí se presentan cousas no Concello a través do rexistro, como temos que facer nos grupos políticos, pois si se pide que se eleve unha petición a outra instancia, porque ten máis, como vostede antes decía por outro lado, pois tamén ten máis forza se o fai desde o propio Concello que se o fai a unha simple concellera ONG ou unha simple veciña de Peitieiros. Entón, bueno, que cando se fai petición ou cando as mocións dicen se traslade, se inste, que se faga. Nada máis. Vale, Gracias. Algúnha pregunta máis? Ben, bueno, pois contestaremos as preguntas por escrito. Levantamos a sesión. Boas noites, felices festas.